quero que se saiban.
Ben, moi bo día, imos dar inicio á sesión plenaria de hoxe e, infelizmente, como é habitual, imos comezar agardando un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero. Ben, a continuación, antes de dar inicio propiamente á orde do día, temos dúas intervencións de distintos representantes veciñais que solicitaron falar ao abeiro de mocións que logo se van a debater máis tarde no pleno. Como saben, se queren, por suposto, como sempre, poden ficar a esperar a que se debatan, ou poden despois facer o seguimento por streaming, porque non son inmediatamente despois, senón que serán un pouquiño máis avanzado o pleno cando se debatan estas dúas cuestións. Ten a palabra en primeiro lugar pola Asociación Veciñal A Xunlla de Laraño, Julio Fernández Balado. Ten 5 minutos, cando queira. Buenos días, señora alcaldesa, buenos días, señores concejales y señoras concejalas presentes. Muchas gracias al Partido Popular por presentar esta moción sobre o acondicionamento e mellora dos pavimentos do núcleo de Pardiñas, Laraño, del POS 2021. Obras financiadas en gran parte con fondos de la Diputación, unos 300.000 euros, y con aportación de fondos propios del Concello de unos 139.000 euros, para hacer un total aproximado de 460.000 euros. Unas obras que a la directiva de la Asociación de Vecinos y a los vecinos de Pardiñas en su tiempo nos presentaron como un proyecto que iba a ser referencia para la parroquia de Laraño y al final no deja de ser una decepción. Nos ofrecieron un producto encargado en el Corte Inglés y nos vendieron finalmente uno de AliExpress, donde parte de ese proyecto, las obras sin ejecutar, quedaron en la aduana y se perdieron, y otras realizadas dejando mucho que desear. Para más desgracia, en el gobierno del señor Bugallo hubo un cambio de concejal de medio rural durante el año 2023 y casi a finales de la legislatura la inexistencia de la concejala de medio rural. Esto hizo que nuestra disconformidad con lo que se estaba haciendo no tuviera recepción y nuestras protestas o quejas sobre la ejecución de la obra quedaran en el limbo. Con el nuevo gobierno municipal, formado después de las elecciones municipales, la Asociación de Vecinos le trasladó a la concejala de Medio Rural, la señora Pilar Lueiro, nuestro malestar de cómo habían quedado las obras de Pardiñas. El día 18 de septiembre de 2023 se personó a la señora concejala, doña Pilar Lueiro, y la señora Saleta a Pardiñas, a ver las obras ejecutadas, enseñándose las irregularidades que vemos en dicha obra, hablando incluso con el vecino señor Guillermo Prieto, arquitecto técnico de profesión, que había enviado al Concello el día 19 de julio de 2023 un informe personal que hiciera y leo literal como afectado de las deficientes obras ejecutadas en el entorno de su vivienda y la de los otros vecinos del núcleo. Este es el informe. Un informe hecho en base a su experiencia profesional y cotejando el ofertado en su proyecto, que sirvió de base para la contratación de las obras y pavimentación del núcleo de Pardiñas, a lo que realmente se ejecutó. Un proyecto que consistía fundamentalmente en la mejora de los viales existentes junto con la sustitución de parte de las redes existentes. Un proyecto que describía las actuaciones a realizar según el tipo de firme que se iba a aplicar por zonas de Pardiñas, diferenciando los firmes de aglomerado, los de doble tratamiento y de hormigón. También se proyectaba la colocación de una serie de nuevas tuberías de abastecimiento y saneamiento y reposición, en algún caso, de las redes existentes en los planos apuntados por la concesionaria municipal del servicio a la empresa Viacua. Y ahí es cuando nuestro vecino, después de analizar el proyecto y la obra hecha, observa obras no ejecutadas y describe en su informe. A falta de valorar las operaciones de las partidas deficientes ejecutadas y aquellas que se deberían rehacer, la cantidad de presupuesto no ejecutado, según lo analizado en el importe, ascendería a un total de 73.000 euros.
y en su informe no entra a valorar ni la ejecución adecuada de saneamiento de aguas pluviales, solventando la diferencia de solución ejecutada en zonas en las que el proyecto prevía soluciones idénticas. La zona no ejecutada, deficientemente ejecutada de la cuneta tradicional, las operaciones necesarias para ejecutar adecuadamente el pavimento de doble tratamiento y la reposición del pase a la finca demolido y no repuesto. Nuestro vecino, señor Guillermo Prieto, les presenta un informe de 20 páginas, repito, este informe, con aportación de fotografías y señalando las obras no ejecutadas y la deficiente ejecución. A ese informe y a petición del Concello, concretamente de la Consellería de Medio Rural, y para dar respuesta a nuestro vecino, el director de obra, el señor Gilberto Rodríguez, hace un informe técnico, este informe, donde se justifica, desde la fecha de realización del proyecto, el año 2019, y hasta la ejecución del comienzo de la obra pasan 3 años, con una variación del estado de viales y de precios, donde dice que se le da prioridad a unas actuaciones sobre otras, donde se tuvieron que afrontar nuevos imprevistos, y donde se atendieron varias solicitudes de los vecinos como, primero, la colocación de rejas y sumideros para evitar inundaciones que pudieran ocasionar daños en las viviendas en los días de intensas precipitaciones, como es lo que le está pasando a nuestra vecina, la señora Consuelo Rodríguez, con domicilio en Pardiñas número 3, que le entra agua por la cocina y que la concejala, la señora Pilar Rueiro, creo que tiene conocimiento desde hace tiempo y hasta ahora no ha hecho nada para solucionar un problema que antes no lo tenía. Y que la asociación ya lo evidenció en su dossier, concretamente el punto 2 del capítulo de Pardiñas, que se entregó el día 18 del 2024 en la reunión en el Concello con la señora alcaldesa, la concejala señora Pilar Rueiro y el concejal Sanduro. 2. La pavimentación de un vial que da acceso a una vivienda que no estaba en su proyecto. 3. Acondicionamiento de un muro de piedra para reforzar su estabilidad. 4. ETC. Sí, ETC. Así consta en mi informe. ETC. A saber la cuantía y clase de esa obra hecha y que ampara el ETC. Asimismo, comenta más cosas y más justificaciones que no compete a la asociación discutir. Una asociación de vecinos que solo expresa su malestar por el resultado final de una inversión pública importante en la parroquia, unos 460.000 euros. Un consejo: quizá no sea bueno realizar proyectos anticuados, por el tiempo pasado desde su confección, no actualizados y después no se puedan desarrollar en su totalidad. ¿No lo creen? Por último, desde la asociación de vecinos queremos comentar actuaciones de la obra y que fue motivo de queja de los vecinos. 1. Se hizo una senda peonil de pavimento de hormigón que comunica un núcleo de Pardiñas con la marquesina de Bus, con tramos con unos niveles de pendientes temerarios y peligrosos para los vecinos que la utilizan. ¿O está planeada para un circuito de skate? Nos preguntamos. Hemos consultado y no cumplen los parámetros legales de accesibilidad. Una senda o acera con zonas de anchuras que van desde los 2,80 metros a zonas de 1,80 metros. Una senda o acera donde hubo un relleno de hormigón con más de medio metro de altura, ocultando parte de sierras de piedra de vecinos afectados. Una senda peonil que muchos vecinos lo hubieran preferido en la vía principal, desde la marquesina de Bus hacia la Fuente de Pardiñas, y más con el tráfico que ha aumentado por las obras de humanización de Milladoiro o cuando hay accidentes en la autovía de Noia y se desvía todo el tráfico por Laraño. Esto será tema para tratar otro día. ¿Laraño? Sí. Un minuto más, por favor. 2. No se sustituye la tubería de saneamiento en la Ruego de Cegro, como se prevía en el proyecto, no dando el servicio permitido, aceptado y ya pagado de enganche a la red de saneamiento de la vecina María Rial Castro del número 23, presente hoy en este pleno, amparándose en una justificación de posible redumbre. 3. El empleo de diferente material de firme según zonas, incluso compartido nivel de construcción, creando un malestar entre vecinos. Comentar que el día 18 de septiembre, a petición de la asociación de vecinos, cuando vino la concejala la señora Pilar Rueiro a visitar Pardiñas y le enseñamos las obras realizadas, la propia concejala mencionó que iba a solicitar un informe de asesoría jurídica del Concello sobre las obras de Pardiñas de las que estamos hablando, que la asociación de vecinos tramitó por registro el día 6 de mayo de 2024, con traslado a todos los partidos políticos de la corporación, la solicitud de ese informe de la asesoría jurídica, dado que ya había transcurrido casi 7 meses desde la visita de la concejala la señora Pilar Rueiro. Que el informe nunca se realizó, nunca más se supo, o quizás ya no proceda. Quizás con el tiempo se olvide de esa obra, los vecinos se aburran y no protesten, pero tengan presente todos que el que acepta esa obra, tal como quedó, es cómplice de una champonada de obra. Solo espero y deseo que atiendan la moción presentada y se elabore un proyecto complementario que solucione las obras mal ejecutadas y se realicen las obras pendientes del proyecto. Un saludo a todos y muy buenos días. Muchas gracias, alcaldesa, por darme ese tiempo, por favor.
Grazas, señor Fernández Valado. Pasamos á seguinte intervención, unha intervención da Asociación de Veciños do Barrio de Vidán. Ten a palabra tamén por 5 minutos Celia Pinaque, cando queira. Hola, bo días a todos. É a primeira intervención miña como nova presidenta da Asociación de Veciños de Vidán e quero aproveitar isto para saludar e que me coñezades. Antes de nada, quero dar as gracias e agradecer tanto a alcaldía como os dous grupos da oposición, que é o PP e o PSOE, que se teñan preocupado por Vidán. Foi a primeira alcaldía que nos recibeu e a continuación recibimos a visita no centro social do PP, primeiro por parte de Ramón de la Fuente e de Adrián, e despois do PSDG por Gonzalo e por Mercedes Rosón. Estou aquí porque se me comunicou que o Gonzalo Muñoz vai presentar unha moción hoxe sobre temas urxentes de Vidán e entón creo que como presidenta e despois de 10 anos sin representación do barrio de Vidán era moi importante que se nos escoitara. Bueno, supoño que todo o mundo coñece Vidán, pero Vidán é moito máis do que a carretera. Somos 10 núcleos, os Chouchiños, Cantaleta, Pontevella de arriba de abaixo, Rocha Nova, a urbanización de Brandía, o que se coñece como Vidán, que é a Rúa de Vidán, o Souto e a Rúa dos Carabeis, a Ponte Nova, a Rúa Codeseira e a Avenida da Maestra Vitoria Míguez. Temos dous ríos, o Sar e o Sarela, somos o único barrio. Temos a entrada ao Hospital Clínico, é o acceso natural pola zona sur de moitísimos vehículos todos os días que veñen tanto ao campus como ao clínico. Temos un periférico, unha papeleira, un hotel xató, é un futuro hotel spa, pero sobre todo temos, según nos dixo o Concello, 1.278 veciños no catastro. Iso é o máis importante para min. E eu, como representante da asociación, teño que decir que a día de hoxe, despois de un traballo de porta a porta, porque partimos de cero, sin nada, sin lista de veciños, e de porta a porta, falando cos veciños na igrexa, no día, na farmacia, nos bares, na rúa, nos autobuses. A día de hoxe temos 258 socios, dos cales teñen pagado a súa cota a meirande parte. E seguimos crecendo. E según me comentaron onte na reunión que tivemos na asociación, na Casa das Asociacións, somos, quizás a día de hoxe, a asociación máis forte, para a nosa sorpresa. Entón, eu veño a reivindicar que é un barrio con vivendas unifamiliares e, según o noso alcance, estamos ahora mesmo atendendo sobre 800 persoas en Vidán que estarían directamente asociadas, co cual eu me sinto moi apoiada. É unha asociación que está potente, con unhas ganas moi grandes, con unha xunta directiva da que forma parte, formada por 9 persoas, que está traballando dunha forma brutal. Hai cousas que xa se fixeron desde que me reunín ca alcaldía. Se colocaron canastas de baloncesto, se arreixou a beira a rúa da entrada da igrexa, se colocaron algunhas tapas de alcantarilla, se mellorou bastante a limpeza, sobre todo os contenedores das rúas que non son principais. Se vai inaugurar mañán unha illa de compostaxe, se colocaron contenedores marróns, se aprobou, que non sabía, a licitación para un centro de transformación por valor de 57.000 euros na urbanización de Pontevella. Iso está moi ben, pero, sobre todo, eso polo que estou aquí e polo que verá despois a moción que vai presentar Gonzalo, solicitamos pola vía de urxencia porque é urxente, non podemos agardar os trámites normais do arranxo do centro social. O noso centro social, despois de 10 anos, está totalmente destrozado. Non só nas paredes, o teito, todos os grupos que viñeron ali, o concellal Xesús Domínguez, que tamén estivo, o pudo atopar, temos buratos no tellado, e logo ten un perigo de derrumbe da primeira planta. E iso non se pode agardar pola vía normal. Sabemos que se está traballando nun proxecto, pero iso ten que sair xa, porque a xente de Vidán necesita ser como todos os demais cidadáns de Santiago, ter as mesmas, non digo máis, as mesmas oportunidades. Se temos un centro social que en setembro nos queremos empezar a utilizar, porque nos están demandando poder facer cursos, charlas, centro de encontro. Vidán non ten ningún centro, é dicir, non temos centro de día, non temos escolas, non temos escola infantil, non temos ningún tipo de dotación, nin centro de saúde, nunca o tivemos. E entón,
considero que é imprescindible que as cousas que viño a defender se fagan e se fagan o máis urxentemente. O centro social, a apertura, o arranxo da Rúa dos Carabeis. Levamos máis dun ano con esa rúa que somente ten un acceso e ten que arranxarse xa, porque en calquera momento se abre, como está empezando a ocurrir, a zona do lavadeiro e queda incomunicada unha gran parte. Despois de estar ca alcaldía, empezamos a ter problemas de inundacións, que xa o Concelleiro de Obras coñece. Hai unha zona puntual na Rúa do Pereiro na que hai que cambiar as tubaxes porque non dan feito, e hai unha casa en concreto que dá a Rúa de Vidán número 12 e tamén a Rúa do Pereiro, e outra que está ao lado, que é a da Alicia, que xa levan 3 inundacións como tobombas e que non ten arranxo mentras non se solucione eso. Hai outra na entrada da Ponte Nova, que a Avenida Maestra Vitoria Míguez, na que un sumidoiro do Chus verte toda a súa porquería e merda, porque é merda, porque hai gasas, porque se ven, o sea, non son pluviais. E logo temos outra que ten un problema de que se está moi preto ao río, na Avenida Maestra Vitoria Míguez, ca Rúa dos Carabeis, que xa sei que se van a poñer un sumideiro arriba, pero necesitamos que Augas de Galicia aprobe, que está solicitado desde 2014, un muro de contención. Temos puntos de luz? Non hai puntos de luz e necesitamos que se coloquen xa na baixada da Rotonda Sur o Centro Sociocultural, na nosa maravillosa fonte da Pontevella, que necesitamos unha rehabilitación integral, a fonte de Santo Domingo, que ten unha auga excepcional, pero non ten luz, e os accesos son moi perigosos hacia a Pontevella de arriba. Necesitamos arranxar as canchas de deportes que hai. Pídele tamén que vaya rematando. Vou arranxar, que son moi rápida. E solicito, porque en Vidán hai tiro de chave, pedín a cuberta, empezan agora no mes de abril, necesitamos que esa cuberta se arranxe xa. As zonas deportivas, porque temos unha urbanización nova na Pontevella e temos nenos, estamos crecendo moitísimos e estamos pendentes dun SUN que se aprobe pronto, que suporá unha envivenda moito para Santiago. Pido tamén que se arranxe o muro que hai en Brandía na zona deportiva. Eso serían as nosas urxencias inmediatas. Despois hai cousas moitísimas máis, porque despois de 10 anos, pero isto é o que máis importante para nós. Tamén pido mellorar a comunicación, porque, por exemplo, eu me enterei que se aprobou a licitación para ese centro de transformación da nova urbanización que hai na Pontevella. Me hubiera gustado que me comunicaran a min e non que me enterara a través dos medios de comunicación. E hai, por exemplo, mañán hai unha reunión no Cersia para a taxa turística. Eu me enterei onte na reunión, pero a mí non se me comunicou nada, a pesar de que están convocadas as asociacións de veciños. Volvo a repetir o meu agradecemento a toda a Corporación Municipal. A alcaldesa sigue pendiente esa visita. Agradezo aos dous grupos municipais da oposición, tanto o PP como o PSDG, a súa implicación. Agradezo, Gonzalo, mil gracias por presentar hoxe esa moción e quero rematar con un consello de miña avoa. As palabras son palabras e os feitos son feitos. Eu agradezo as palabras. Quero unanimidade, quero que se aprobe toda unanimidade, pero quero feitos. Vidán despertou, Vidán veu para quedarse e Vidán avanza. Moitísimas gracias a todos. Moitas grazas. Como lles dixen antes, estas mocións, as dúas, eu creo que antes de arredor da unha non van ser debatidas. Temos antes primeiro os asuntos directamente de goberno e as proposicións, rogos e preguntas, unha interpelación, e logo virá o apartado das mocións, sin ninguna dúbida, na última parte da mañá. En todo caso, como queiran, como xa dixen, poden quedar aquí a asistir ao pleno ou despois velo por streaming. Pasamos daquela ao resto dos puntos da orde do día. O punto primeiro é a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria do día 27 de febreiro de 2025. Se non hai ningunha cuestión, pois dámola por aprobada. O segundo punto é dar conta da declaración conxunta dos grupos políticos municipais para reiterar a necesidade de dotar a Santiago de Compostela dun xulgado exclusivo da violencia contra as mulleres.
tamén queda dada conta desa declaración conxunta. E o punto terceiro é a aprobación provisional da modificación puntual do PEXON para a fixación de aliñacións no núcleo de Codesedas. Este punto, despois de debatelo na Xunta de Portavoces, acordouse que fose sometido xa a consideración da corporación sen debate previo, por tanto, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Aprobación provisional da modificación puntual do PEXON para a fixación de aliñacións no núcleo de Codesedas. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos daquela ao punto número 4, a aprobación do convenio marco polo que se establecen as bases de cooperación entre a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de Ames, Brión, Santiago de Compostela, Teo e Val do Dubra para regular o proxecto Compostela Rupestre. Igualmente, como no punto anterior, segundo as deliberacións da Xunta de Portavoces, este punto vai ficar sen debate, neste caso, vai ser sometido directamente á aprobación da Corporación Municipal. Señor secretario. Aprobación do convenio marco polo que se establecen as bases de cooperación entre a Diputación Provincial da Coruña e os concellos de Ames, Brión, Santiago de Compostela, Teo e Val do Dubra para regular o proxecto Compostela Rupestre. Votos a favor. Unanimidade tamén. Pasamos agora a un punto que sí será de debate, o punto número 5, que é o acordo de non aplicación do artigo 76 da Lei 5/2024 do 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas, cambio de uso de locais a vivenda en determinadas zonas do termo municipal de Santiago de Compostela. Ten a palabra para a defensa do punto o señor Lestegas, cando queira. Bon día a todos e a todas. O comercio de proximidade é esencial para a calidade de vida e para que as cidades funcionen adecuadamente. Os barrios teñen que ter usos diversos e ten que haber espazos disponibles a prezos razoables para as persoas que queiran emprender un negocio. Non é necesario, nun país con tantas vivendas infrautilizadas, sacrificar locais comerciais para ampliar a oferta residencial, nin se abordan así as causas estruturais da proliferación de baixos pechados en certos lugares. Ademais, non podemos ignorar que a expectativa de converter locais en vivendas pode provocar un incremento do seu prezo, ameazando aínda máis o futuro do pequeno comercio. A decisión do Partido Popular, a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos, de permitir que calquera local comercial poida transformarse en vivenda, non se aplica só aos que levan tempo baleiros. Aplícase a calquera local, tamén aos que están actualmente en uso. Tampouco podemos ignorar que as plantas baixas, especialmente nun clima como o noso, non adoitan ser os millores lugares para vivir e a relaxación da normativa autonómica da habitabilidade non vai contribuir a que o señan. O Concello de Santiago, o noso Concello xa ten unha regulación de usos baseada en estudos e análises moi recentes que define en que ámbitos da cidade é necesario manter o carácter terciario das plantas baixas para garantir a diversidade de usos e para preservar a vitalidade urbana, e non tería sentido desbotala agora. Queremos seguir utilizando o planeamento urbanístico e as competencias municipais para ordenar os usos na cidade, para garantir que os barrios teñan usos diversos, para protexer o comercio de proximidade que nos proporciona bens e servizos esenciais para o noso día a día. Para todo isto existe o planeamento urbanístico e temos que utilizalo e non barrelo a través dunha lei de acompañamento dos orzamentos. Por iso propoñemos a adopción por parte do Pleno dun acordo de non aplicación do artigo 76 da Lei 5/2024 de medidas fiscais administrativas en determinados ámbitos e supostos. No ámbito das ordenanzas 1, 2, 3, 4, 7 e 9A do Plan Xeral de Ordenación Municipal, cando a normativa urbanística non permita o uso de vivenda no local. Na cidade histórica, cando a normativa do Plan Especial non permita o uso de vivenda no local ou cando o cambio de uso terciario ao uso de vivenda esteña afectado por algunha medida de suspensión, como é o caso na actualidade de certos ámbitos da cidade histórica. No resto dos casos, incluídos os polígonos desenvolvidos nos anos 90 e nos 2000, aplicarase íntegramente o previsto no artigo 76. En Santiago hai moitos baixos que poden transformarse en vivendas, pero en determinadas zonas hai que manter o carácter terciario das plantas baixas para que a cidade funcione. Non se pode facer tábula rasa e ignorar as particularidades de cada rúa e de cada barrio. Está claro que hai dous enfoques diferentes: a planificación, que promovemos nós, e a desregulación que promove o Partido Popular.
e inda que se disfrace de flexibilización, a desregulación produce caos. Vivendas utilizadas como hotéis, locais comerciais utilizados como vivendas, polígonos industriais utilizados como comercios. O problema da vivenda non se resolve con improvisación e a urxencia non pode ser excusa para tomar decisións precipitadas que comprometan a habitabilidade e a funcionalidade dos nosos barrios no futuro. Esta carreira por eliminar requisitos, reducir controis, pode resultar moi atractiva, sobre todo nun momento en que as administracións están desbordadas, pero é moi perigosa porque implica eliminar tamén garantías. E quero rematar cunha breve reflexión que me parece necesaria, porque a crise do pequeno comercio e a proliferación de baixos pechados en certas zonas das cidades, en plural, non comezaron coa digitalización, non comezaron coa popularización da venda online. E, de feito, moitos pequenos comercios, moito comercio de proximidade, vende tamén unha parte dos seus produtos por internet. Son as malas políticas urbanísticas as que destruen o pequeno comercio dende hai décadas. Cando Amazon chega, con todas as súas nefastas consecuencias, o comercio de proximidade xa levaba décadas padecendo os efectos de malas políticas urbanísticas que permitiron a implantación de grandes superficies comerciais nas periferias das cidades e que favoreceron que en moitos polígonos industriais haxa hoxe de todo menos industria. Grazas. Grazas polo Grupo Municipal Socialista, señora Rosón, cando queira. Bueno, moi bo día a todas e a todos, a todas as persoas que nos siguen por streaming, e en especial tamén quero saudar a Julio Fernández Balado, presidente da Asociación San Martín de Laraño, e a Celia Pinaque, presidenta da Asociación de Veciños de Vidán. Estamos ante o penúltimo intento da Xunta de Galicia de pasar por riba das competencias urbanísticas dos concellos, baixo a excusa, esta vez, da vivenda. E digo ben, a vivenda é para a Xunta, pois son unha excusa, e así o demostran os 15 anos de sucesivos gobernos do Partido Popular nos que non se fixo vivenda pública, non se executou o orzamento en vivenda, en materia de vivenda, nin houbo preocupación algunha por impulsar axudas á rehabilitación ou regular o enorme parque de vivenda baleira que existe en toda Galicia. Con este paupérrimo balance entenderán que a Xunta do Partido Popular non está en condicións de falar do dereito á vivenda, porque para o PP a vivenda nunca foi un dereito, senón só un negocio. Agora, a Xunta pretende precisamente suprimir posibles negocios, cambiar masivamente os baixos comerciais de servizos polo uso residencial, e pretende facelo baixo a esa excusa da vivenda. Pero resulta que as persoas non só temos dereito a unha vivenda, temos dereito a unha vivenda digna. O famoso artigo 76 da Lei de Acompañamento dos orzamentos que habilita o cambio de locais a vivenda, o que fai é reducir de maneira drástica os requisitos de habitabilidade exixibles para que eses baixos se convirtan en vivenda. É dicir, xera vivendas de segunda. A norma do Goberno do Partido Popular reduce os requisitos en materia de altura do teito, formula menos exixencias en materia de ventilación, substitúe a extracción de fumes por sistemas de filtración internos e as vivendas resultantes dese cambio de uso estarían exentas do cumprimento de reservas de prazas de aparcadoiros. Como digo, o obxectivo desta norma é crear vivendas de segunda e, en último caso, segregar a sociedade. Incluso, se pensamos mal, igual este cambio que busca é, de novo, facer negocio. Porque na nova lei non hai ningunha soa palabra que garanta que este cambio de uso o sexa para vivenda, para que vivan veciños e veciñas dos que fan cidade. Nada garante nesa lei que este cambio de uso non se destine a vivendas de uso turístico, as BUTs, que, como saben, en Compostela estarían permitidas en baixos. Queren garantir o acceso á vivenda ou queren promover novas vivendas de alugueiro vacacional? Atraer residentes ou turistas, dar solución ao problema de vivenda ou xerar novas opcións de pernota para quen visita a cidade. A Xunta debería ter optado por construir vivenda pública a prezo tasado. Podería impulsar o desenvolvemento dos ocos baleiros que quedaron no desenvolvemento das grandes cidades para completar
as tramas urbanas. Podería definir por lei o que é a vivenda baleira para poder intervir nese parque de vivenda que en Compostela todos sabemos que supera as 5.000 vivendas. Podería incluso retirar do seu rexistro autonómico as vivendas turísticas que seguen operando irregularmente neste concello e que poderían estar destinadas ao alugueiro convencional. Pero non o que quere é que se fagan vivendas de segunda nos baixos que son susceptibles de convertirse en vivendas de uso turístico. Pois en Compostela, creo que vai a ser que non. Reitero o que dixen moitas veces. A Xunta é a administración competente en Galicia para dar cumprimento ao artigo 47 da Constitución española, que é garantir que as galegas e galegos teñan acceso a unha vivenda asequible, todos. Tamén as persoas mozas e as que non herden unha vivenda dos seus pais. E isto é así porque o que ten as competencias e os recursos económicos para facelo. Polo tanto, o que cabe reclamarlle son políticas reais de vivenda, que importe as mellores políticas, non as peores. Alfonso Rueda, o que fai é copiar as políticas de Baleares e Andalucía, que obviamente non teñen a mesma circunstancia que Galicia. Non fai parques públicos de vivenda asequible, non xestiona o solo e non controla as vivendas turísticas. O señor Rueda podería importar políticas de vivenda como as que fan Euskadi, Navarra ou Cataluña, onde o goberno autonómico fai de intermediario para poñer en uso, entre outras moitas cousas, as vivendas existentes e darlle seguridade xurídica. Importa as vivendas de segunda en baixo. Por lo tanto, nada, moitas gracias neste primeiro. Polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Gracias, presidenta. Volvemos a ter hoxe en pleno un debate importante, un debate interesante, un debate sobre dous modelos de entender a nosa cidade. O modelo de Compostela Aberta, Partido Socialista e BNG, que xa leva 10 anos ensaiándose en Santiago, e o noso, que aínda non tivo a súa oportunidade. Dous modelos lexítimos, dous modelos respetables, e que ademais estou convencido, sin compartilo, que as vosas propostas son de boa fe porque credes que son as mellores para Santiago. Como tamén estou convencido que vostedes, sen compartir as nosas, as respetades, porque sabedes que nos creemos que as nosas propostas son tamén as mellores para Santiago. Xa dixen en máis dunha ocasión que isto é sano. Isto é sano. Isto, democráticamente falando, é moi bo que haxa dous modelos completamente diferenciados de entender a cidade, profundamente diferentes. Insisto, o voso, que leva moitos anos á vista de todos, e o noso, que espera unha oportunidade e nos traballamos, lóxicamente, para poder tela. Ideas diferentes en como protexer e reactivar o casco histórico, completamente diferentes. Ideas diferentes en como protexer, defender, coidar e promocionar o fenómeno xacobeo, que para nós é unha inmensa riqueza cultural. Modelos completamente diferentes. Como entender a xestión pública diaria? Modelos diferentes. E como imaginamos o futuro de Compostela? Dúas cidades completamente diferentes. Insisto, isto é bo, isto é sano, democráticamente falando. En este asunto, tamén temos visións diferentes, lexítimas e respetables as dúas. Nos queremos permitir a reconversión de baixos en vivendas porque entendemos que é a mellor política de rexeración urbana ali onde hai zonas degradadas. No noso programa de goberno, nas eleccións, levábamos unha proposta que é clara e transparente. Queríamos que no barrio de Conxo, na Choupana, se permitise esta reconversión. Por qué? Porque tiñamos detectados máis de 200 baixos baleiros abandonados nunha triste imaxe de feísmo, insalubridade e inseguridade, un auténtico deserto comercial, e que levaba así xa máis de 20 anos, non? E, por lo tanto, entendíamos que xa tivera tempo suficiente para ter consolidado os usos terciarios e residenciais. Naquel momento, se tiveramos conseguido a maioría absoluta,
tiñamos que ter modificado o planeamento. Con esta normativa autonómica, esta posibilidade sería inmediata. Por tanto, pois, como é lóxico, trasladamos que acabamos de perder unha gran oportunidade. Perdemos outra oportunidade que deixamos escapar. Dous modelos diferentes. Nos permitiríamos a reconversión de baixos en vivendas en Conxo e a Choupana, falo de memoria, creo que necesitaríamos naquel momento modificar a Ordenanza 7, creo que era a que permitiría cambiar ese eixo comercial, pero, lóxicamente, non o permitiríamos naquelas zonas que teñen músculo comercial. Non o permitiríamos no ensanche, en moitas rúas do ensanche, que teñen moito dinamismo e que, evidentemente, non ten sentido permitir vivendas en baixo. Cando ali, ademais, está perfectamente consolidado, a vista de todos, a realidade da cidade diferenciou perfectamente os usos comerciais dos residenciais. Por lo tanto, remato xa, non podemos apoiar esta prohibición total ou que continúe esta prohibición total, porque nos queríamos abrir esa porta, queríamos comenzar co barrio de Conxo e a Choupana, eses eixos pois que a vista de todos están nunha situación de degradación, pero tamén, aproveitando esta normativa autonómica, por suposto, estudiar outras zonas da cidade que poderían incorporarse a este modelo de rexeración urbana, que, como dicía ao comezo, para nós é a mellor solución para a cidade. E, volvo a decir o mesmo, é lexítimo que para vostedes non, e por eso hai dous modelos diferenciados. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Tempo para unha segunda intervención, se quere usala o señor Lestegás. Sí, xa que a teño. Efectivamente, estou de acordo en que é un debate moi interesante, que é un debate necesario, que eu creo que son os debates que temos que ter neste salón, non? Quería facer unha serie de matizacións, non? Para que tamén conste que seña de público coñecimento que o artigo 76 non se vai poder en ningún caso para implantar pisos turísticos onde non o permita a normativa municipal. O artigo 76 permite o cambio de uso a uso residencial, o uso do hospedaxe, o alugueiro turístico de inmobles non ten a consideración urbanística de uso residencial, é un uso de hospedaxe. Por tanto, pódese implantar onde se permite o uso do hospedaxe. E, ademais, o artigo 76 non modifica a normativa urbanística, non modifica o planeamento urbanístico. Por tanto, os pisos turísticos seguirán autorizados exclusivamente onde a normativa urbanística autoriza o uso do hospedaxe grupo 2. E quero que isto quede moi claro para que todo o mundo o saiba. Este artigo non vai servir para que a xente poida implantar pisos turísticos onde non están permitidos actualmente. Isto é importante. Falábase da Choupana. Pois na Choupana, por exemplo, en aplicación de planeamento urbanístico, en aplicación deste acordo, en caso de que se aprobe hoxe, si se podería transformar locais comerciais en vivendas no ámbito do sub 5 da Choupana, no ámbito do plan parcial da Choupana, que inclúe, por exemplo, a Avenida de Barcelona e todo o ámbito que está entre a Avenida de Mestre Mateo e a Rúa da Choupana, pero non na propia Rúa da Choupana, que é unha continuación, unha prolongación da Rúa de Rosalía de Castro e que, por tanto, é un eixo comercial que o planeamento, e nós estamos de acordo que hai que preservar como unha zona de uso maioritariamente terciario, de soporte a todos os ámbitos de plans parciais que se foron desenvolvendo posteriormente, porque ese eixo comercial de Rosalía de Castro e da Choupana presta un servizo ao ámbito do plan parcial de Santa Marta, que ten o seu propio comercio, pero que tamén utiliza o comercio que está en Rosalía de Castro e que está na Choupana, e a todo o ámbito do sub 5, que é unha zona que ten tamén moita vivenda unifamiliar, pero onde tamén están aparecendo outro tipo de edificacións. Entón, é importante preservar eses eixos que son un soporte fundamental para a función residencial da cidade. Falábase tamén de que con esta lei autonómica o cambio é inmediato.
É inmediato, pero é precario, porque, como dicía antes, esta lei autonómica non modifica o planeamento urbanístico. Por tanto, os concellos están obrigados a dar un título habilitante, a dar unha licenza para un uso de comercial e residencial, onde a súa propia normativa non o permite, pero ten que dar título habilitante. É dicir, que eu pregúntome, en que situación quedan esas vivendas ás que se les dá título habilitante? Que son incompatibles co planeamento, quedan nunha situación análoga a un fora de ordenación. E, ademais, isto é unha medida provisional ata o 29 de decembro de 2028. Que pasa despois? Claro, a mí preocúpame que pasa con esas vivendas ás que se les vai ter que dar título habilitante, pero que son incompatibles co planeamento. Non sei se a Xunta pensou nesta cuestión. Rematou o seu tempo, quen dá agora para a señora Rosón, cando queira. Sí, moi ben. Señor Berea, comparto con vostede e tamén con Iago que este é un debate moi importante, que efectivamente existen dous tipos de entender ou dous modelos que entenden as políticas de vivenda e que son totalmente lexítimos, pero eu quero recordar, en primeiro lugar, que en Compostela xa existen barrios como Fontiñas, como Vistalegre, como unha parte moi importante do Restoial e outros ámbitos da cidade onde xa se permite o uso residencial en baixos. Permítese, ademais, dende que existe o planeamento contemporáneo nesta cidade, que foi, ademais, ratificada esta decisión dende a aprobación definitiva do Plan Xeral do ano 2008 moi recentemente, cando se fixo a modificación do Plan Xeral en materia de usos, se fixo unha lectura de agora desa situación e, polo tanto, onde se pode é o recomendable, os baixos xa teñen opción para ser vivenda. Segundo, creo que non é sostible que barrios como Conxo convertan os seus baixos en vivenda. É un barrio que non é que este degradado, que está en plena transformación. Quédalle moito aínda para esa gran transformación. Estamos ante barrios en crecemento que incrementarán o número de residentes nos próximos anos e o temos aí na gran promoción de Romero Donallo e en todos eses outros ámbitos, tanto de Conxo como da Choupana. Por lo tanto, precisamos garantir que van a haber novos servicios para estes residentes e para iso é necesario que existan locais disponibles. E terceiro, nos defendemos un modelo de cidade activa onde o comercio serva como elemento de cohesión e vertebración da cidade. Compostela caracterízase precisamente por iso, polo que sería contraproducente pechar locais de zonas como Ensanche, San Pedro, por exemplo, para poñer vivendas de segunda. Dende logo, nos estamos de acordo en non sumarnos a este modelo que plantexa a Xunta ca lei de acompañamento dos orzamentos e, polo tanto, o noso voto vai a ser favorable a esta decisión. Moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Berea, cando queira. Gracias, presidenta. Bueno, por repetir, ¿no? Dous modelos claramente diferenciados, pero creo que hai que ser transparentes tamén, non? Nos, cando falamos de Conxo, pode haber matices puntuais. Estamos falando dos grandes, de Sánchez Freire, García Prieto, das grandes rúas, que aí non se van a poder permitir con este acordo vivendas. Creo que hai que ser claros. Nos queríamos modificar a ordenanza 7 para que neses grandes eixos onde hai baixos valeiros, pudera haber vivendas. Eso non se vai a poder permitir. Creo que quede claro, bueno, pues para a xente que nos está seguindo e tamén para os medios de comunicación, non? Nos queríamos empezar por Conxo e despois extendelo a outras zonas onde se detecte tamén que atopámonos ante baixos valeiros. Poño un exemplo, non? En estas dos rúas que acabo de falar, en pouco máis de 200 metros, de 110 baixos, 85 valeiros. Creo que non se pode falar que está en plena eclosión a esa zona. E non é que esteñan valeiros de fai 2 anos, é que levan valeiros, como ben decía o concelleiro de urbanismo, despois de décadas de malas políticas de planificación, que supoño que estará criticando ao seu partido, o Partido Socialista, que gobernaron esta cidade durante décadas, poñendo en marcha esas políticas de planificación e urbanísticas, non? Claro, a posibilidade que habilitou o Parlamento de Galicia, creo que non está ben decir que arrasar ou barrer a normativa
a normativa local, non? O planeamento. Por qué? Estamos debatendo isto xa aquí. Estamos debatendo isto xa aquí para que cada concello, dentro da súa autonomía, e hoxe legitimamente hai un modelo de cidade que ten maioría, que é o voso, de Compostela Aberta, Partido Socialista e BNG, decida. Se quixera barrer, pois barrería e non estaríamos hoxe debatendo isto aquí. O que fai é abrir unha porta para que legitimamente cada concello, dentro do modelo de cidade que ten maioría, poida decidir, non? Por tanto, creo que hai que tamén ter un pouco de, bueno, pois de contención a hora de adxetivar determinadas actuacións que, como digo, abren a porta para que os concellos, dun xeito máis áxil, sen ter que modificar todo o planeamento, poidan aplicar esas políticas. Díxeno na primeira intervención. Se nós, no 2023, acadáramos esa maioría absoluta e non existira esta normativa autonómica para modificar, creo que a ordenanza 7, para poñer en marcha este modelo en conxo, teríamos que modificar o planeamento e con esta porta que se abre, pois poderíamos facelo dun xeito moito máis áxil. En todo claro, dous modelos que se volven a visualizar claramente aquí no pleno en unha cuestión importante, trascendental, que é, bueno, pois como se vai a deseñar o futuro dos nosos barrios. Moitas gracias. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Acordo de non aplicación do artigo 76 da Lei 5/2024 do 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas, cambio de uso de locais a vivendas en determinadas zonas do termo municipal de Santiago de Compostela. Votos a favor, grupos municipais, Socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, é a proposta de creación dunha comisión de estudo para analizar a forma máis sustentável e eficiente de xestionar os aparcadoiros da Praza de Galicia e da Praza de Vigo. É un punto que tamén en xunta de portavoces acordamos que fose sen debate previo, por tanto pasamos á votación, señor secretario. Proposta de creación dunha comisión de estudo para analizar a forma máis sustentável e eficiente de xestionar os aparcadoiros da Praza de Galicia e Praza de Vigo. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. O seguinte punto é xa dentro do apartado de proposicións. A primeira proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o lamentable estado que presenta o casco histórico inundado de pegatinas, cartéis e outros anuncios adhesivos. Quen o defende, señor Villa, cando queira. Moi bo día, pois esta proposición lamentablemente non é nova, tampouco é novo quen son os culpables. Quixera indicar que xa o Partido Socialista, a compañeira Mila Castro, trouxo esta cuestión en varias ocasións, tamén o meu partido, o Partido Popular, e, de feito, hai 2 ou 3 plenos eu mesmo expuxen esta situación. Está claro que o BNG ten un problema de percepción entre o que é gobernar e o que é colonizar. Que vostedes gobernen non significa que a cidade sexa súa e poidan facer o que lles veña en gana. Non é de recibo que convertan o casco histórico nun taboleiro de anuncios do Bloque Nacionalista Galego. E si, son vostedes. Todos os cartéis, pintadas, pegatinas que hai en portais, escaparates, farolas, sinais, paredes, todos veñen do mesmo sitio, da imprenta do BNG e dos satélites e xuventudes do Bloque Nacionalista Galego. É así. Altrinón, 8M, Lingua Vital, etc., etc., etc. Sen dúbida, a súa política rancia de sempre. A do cartel, a pancarta, a pintada, o grito, os bulos, a desinformación e a mentira. O BNG melancólico de sempre. Vostedes entran neste concello, neste salón de plenos, con esa careta de moderados, dialogantes, de vítimas da oposición que lle fai o Partido Popular. Pero cando non hai cámara se toca falar e toca chegar a acordos con quen ten a maioría neste pleno, vostedes aí a careta xa a quitan e son os de sempre. Os radicais que non falan con nadie e que o único que fan é crispar, alborotar, mentir, enganar e facerse donos da verdade, a orde do que lle di o seu partido, o Bloque Nacionalista Galego.
Pois nós, ante todo isto, evidentemente, plantamos cara, ainda que non lles guste, porque é o que hai, e vamos a expoñer o que hai a xente. E respecto á proposición, gustaríame volver a recordarlles que son vostedes uns hipócritas. Chegaron ao goberno dicindo non ao turismo. Na súa factoría, na factoría do Bloque Nacionalista Galego, cociñaron a campaña máis lamentable desta cidade, que foi a da Compostela frágil, a de que non queremos turismo en Santiago porque molesta. E voulles dicir unha cousa, non son os turistas os que están a maltratar o noso patrimonio que é o casco histórico. Non son os turistas os que colgan cartéis, fan pintadas e poñen pegatinas en todas partes. Son vostedes os que o fan. Son vostedes os que maltratan o patrimonio. E non hai máis que sair a dar unha volta polo casco histórico, que é o que nos está a trasladar a veciñanza para ver o lamentable que é o que están a facer. E todo, repito, leva o seu logotipo, todo leva a estrelada por bandeira. Hipocresía máxima, non teñen vergoña. Para quen nos este escoitando, hoxe presentan vostedes unha enmenda a esta proposición. Desde o Partido Popular, o que pedimos é que o goberno local condene a colocación destes cartéis, adhesivos, pintadas, etc. Eso en primeiro lugar. En segundo, pedimos que se incremente a vigilancia policial e se sancione a quen coloca toda esta cartelería onde non corresponde. E o terceiro punto é que, por suposto, pois, o servizo de limpeza leve a cabo pois, o seu traballo, que é eliminar toda esta propaganda política do Bloque Nacionalista Galego. Eu repito que o primeiro punto pedimos que se condene isto, que é o que ten sentido neste caso, é sentido común. E vostedes o que hoxe nos propoñen é que a Corporación Municipal rexeite a colocación. Non, den a cara, condéneno. Hoxe aquí condenen o que fan os seus satélites e as súas xuventudes do Bloque Nacionalista Galego. Condenen que estén emporcando o casco histórico de Santiago. Gracias. Grazas, señor Villa, polo Grupo Municipal Socialista. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e bo día a todos e a todas. Tamén o meu saúdo para Julio Fernández e Celia Pinaque, que interviron ao inicio deste pleno. Ben, de novo falamos neste salón de plenos sobre a limpeza do casco histórico, e particularmente pois das fachadas que cada vez presentan pintadas, grafitis, pegadas de cartéis e outro tipo de elementos como as pegatinas das que falaba agora o señor Villa. E digo outra vez porque en abril do pasado ano preguntei neste mesmo salón de plenos polos plans do goberno local para recuperar aquel servizo de limpeza de pintadas e grafitis que puxemos en marcha no 2021 desde o goberno socialista e que, como xa dixen en máis dunha ocasión, tan bo resultado deu. Voume aforrar neste punto dicir, porque xa o señor Villa o dixo ao principio, pero tamén me gustaría dicir que unha vez máis seguen vostedes un pouco a axenda política deste grupo municipal. A verdade é que poderían deixar polo menos un pouquiño máis de espazo, porque ainda o mes pasado falamos de este tema. Pero xa dixen en outras ocasións que a min pareceme ben o que quera decir cada un e cada unha de nós e no tempo que o queran decir. De calquera xeito, dicirlles que na súa exposición de motivos falan dun casco histórico inundado de pegatinas. Permítame dicirlles que, este tipo de hipérboles ao mellor non son moi acaídas. E direilles que se cadra, tamén non son vostedes, señor Villa, os máis indicados para denunciar a pegada de cartéis e adhesivos de formacións políticas. E digo isto porque na súa moción quixeron forzar a denuncia do abandono do casco histórico, que efectivamente pode ser unha realidade que nós podemos compartir, pero, claro, forzaron ese discurso polo componente político, dicindo que hai pegatinas e cartéis de formacións políticas, nomeadamente do BNG, e sí, eso xa o dixen eu aquí hai un ano, pero recoñecerán que ese aspecto, sexa de quen sexa a pegatina, pois non deixa de ser anecdótico.
Cabe reclamar exemplaridade por parte dos grupos políticos que formamos parte desta corporación a hora de usar o espazo público que temos no noso Concello? Pois claro que sí, desde logo que sí. E nós instamos de novo o Goberno do BNG a que practique esta exemplaridade. Pero claro, eu teño que dicirlle ao señor Villa que hai que aplicarse o conto, porque tamén lembro que na campaña do 2023 a vostedes chegaronlle a decomisar tótems de propaganda electoral porque os colocaron na vía pública sen permiso de ocupación. E máis, vostedes chegaron a taladrar o chan. Sí, pero claro, había que andar as agochadas e as escapadas, co tótem, para arriba e para baixo. Bueno, e máis, vostedes chegaron a taladrar o chan para instalar eses panéis de propaganda electoral. Así que, non? Bueno, pois igual teño eu mala información, pero naquel momento dixérase que sí, que se taladrara o chan. En calquera caso, non tiñan permiso para ocupación e os tótems andaban remexendo por toda a cidade escapando das cousas que se lle podía facer. Así que eu creo que exemplaridade sí, empezando por un mesmo, por nós tamén, que seguramente temos algún tipo de pegatinas ou cartéis polo Concello. Entendo que en esta moción tamén se comprometen vostedes o Partido Popular a non facer mal uso dese espazo público. E sobre a situación do casco histórico, da falta de limpeza, bueno, nos creo que xa nos manifestamos de forma reiterada neste salón de plenos que efectivamente o que queremos é recuperar ese servizo de limpeza desas fachadas privadas que puxemos en marcha, insisto, durante o goberno socialista. E teño que volver a lembrar que con ese programa en 2023 nada máis e nada menos se actuou sobre 300 pintadas. Por lo tanto, nos imos a votar a favor desta moción, perdón, desta proposición, como non podría ser de outro xeito, pero sí que lle pediría, bueno, non sei se vai aceptar ou non a emenda que lle presenta o grupo de goberno, pero sí que lle pediría que o mellor é bon suprimir o final do primeiro punto e deixar eso de que o goberno local condene a colocación e pegada de cartéis e adhesivos nos escaparates de establecementos, portais e mobiliario público da cidade, pero a coletilla que ven despois, pois que a pudiéramos suprimir, porque non me gustaría criminalizar a uns e esculpar a outros. De todos os xeitos, e como vexo os ademáns que está facendo o señor Villa desde o seu asento, aínda que non nos retire, este grupo municipal vai votar a favor da súa proposición. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. Antes de nada, pois saudar as persoas que nos siguen aquí na sala e por streaming, e os representantes da veciñanza de Laraño e de Vidán. O Goberno municipal pois comparte a preocupación pola limpeza e o cuidado do espazo público, non podía ser de outro xeito, pero non coincidimos con esa visión que transmite o Partido Popular, sempre interesado en desacreditar esta cidade. Tampouco coincidimos pois coa súa visión dun modelo urbano centrado nas apariencias, estático, sen expresión, sen actividade social e cultural reais. Algo así, pois non sei, como un decorado do mundo de Truman ou do mundo de Barbie, algo así, non? Por iso levamos a cabo medidas para revitalizar o centro da cidade que teñen que ver co acceso á vivenda, como a rehabilitación de inmobles, coa preservación dos usos residenciais e comerciais, entre outras, non? Para camiñar de cara a termos unha cidade viva e habitada pola veciñanza, e non só para tirar fotos e amosala aos visitantes, con espazos ermos que acaban sendo usados como valos publicitarios. Que os edificios teñan vida é a mellor forma, precisamente, para evitar estas situacións. E está claro que este proxecto de cidade debe ir polo bo camiño, cando por primeira vez Compostela supera xa os 100.000 habitantes, cousa que non pasara. O goberno local ten un compromiso firme cunha cidade limpa e coidada, sin ningunha dúbida, mas é unha realidade que fan falta espazos de expresión, porque ese tamén é un dereito. Fan falta taboleiros acaídos e por agora non foi posible dotalos, é certo.
Comprometémonos a traballar niso porque as organizacións sociais de todo tipo, especialmente as que non poden mercar páxinas de xornais ou non teñen a chave para que a televisión pública as enxalce, pois necesitan fórmulas para transmitir as súas mensaxes, como non. O que non admitimos é esa atribución de que todo é BNG, quen nos dera, pero evidentemente o son do camiño cos seus logos, que non son nosos, non o son. Hipocresía a súa, hipocresía máxima, eso sí. Moléstañes, claro, que haxa cartéis de Altri, como non, eso sí que é un problema. Mais digo, clara e directamente, as paredes e os escaparates da cidade histórica e de ningunha outra zona non son lugares para pegar cartéis e elementos similares. No que atinxe directamente a... Compre recordar que o Servizo de Limpeza na cidade histórica aténdea como zona de nivel 1. E iso quere decir que hai barrido diario manual e mecánico en todas as rúas, que hai baldeo con auga a presión os 365 días do ano, con ciclos semanais rotativos, e que hai retirada de cartéis e adhesivos por parte do persoal formado en intervención sobre o patrimonio, reforzada en determinados eventos, entre outras moitas actuacións. A limpeza, pois, é unha prioridade, sabemos que algunhas prácticas habituais sen control poden ser un problema, por iso estamos traballando en dúas novas ordenanzas. En primeiro lugar, unha ordenanza de residuos para mellorar a xestión do lixo e a limpeza viaria, e, en segundo lugar, unha ordenanza de convivencia que incluirá a regulación sobre a pegada de cartéis en espazos públicos. Ademais, estamos estudando a colocación deses paneis específicos para cartéis en coordinación coa Comisión de Patrimonio para permitir esa expresión cultural sen afectar ao espazo urbano. E, por último, insisto en que sabemos que a colocación de cartéis non autorizados é un problema, como é calquera residuo que fica onde non debe, que é moi importante. Reforzaremos a vigilancia da Policía Local para identificar e sancionar as infraccións e tamén incidiremos na sensibilización da cidadanía e das organizacións. Este goberno non busca unha cidade decorado, procura unha cidade limpa, viva e habitable e faino con proxectos e non con eslogans baleiros. E recórdoñe, esa hipocresía máxima tamén atinxe ao Partido Popular cando é responsable de pegadas tamén na cidade histórica de cartéis do Son do Camiño. Como non? Sí, é cidade histórica. Pasamos ao tempo para réplicas, señor Villa, cando queira. Señora Castro, non aceptamos a emenda, por se non lle quedou claro, e tampouco vamos a eliminar a palabra do BNG, porque, repito, está inundado e si todos eles son do BNG ou das súas organizacións. É así. Non é algo anecdótico, é a realidade que calquera persoa que pasea polo noso casco histórico o pode comprobar. Os tótems, xa que os sacou vostede a coalición, que non estaban anclados ao chan porque eran elementos móviles, entón non movíanse de lugares, pero, mire, voulle lembrar unha cousiña, que parece que se esqueceu, quen regula a propaganda electoral nunha campaña é a Xunta Electoral. En cambio, estes tótems foron decomisados polo concelleiro Gonzalo Muiños do Partido Socialista, pola súa orden. E a Xunta Electoral deu a razón ao Partido Popular dicindo que el non tiña competencia para decomisar propaganda electoral. Por lo tanto, hai cousiñas que, en fin, vamos a deixar. Señor Domínguez, os cartéis do Son do Camiño non están no casco histórico, e se non amplía a foto, a ver que vemos ali, en que rúa están. Están colgados en paneis da cidade. Eu mesmo esta mañán os vin nun panel do Concello na rotonda inferior da rúa do Restollal. Non están no casco histórico. E vostedes, no momento que empezaron a retirar con ese servizo de limpeza, foi cando este concelleiro e este partido empezou a subir fotos de como tiñan vostedes inundado con cartéis do bloque o casco histórico. E aí empezaron a retirar, porque xa habían vir, claro. Sabían vir que isto iba a chegar a onde chegou, a hoxe. Pero o triste de todo isto, o triste e o surrealista, é que sexa
este Concello con cartos públicos que enteña que limpar a porcallada que coloca o seu partido por todo o casco histórico. Eso é o triste, porque o que tiñan que pagalo son vostedes, e o que os tiña que recoller son vostedes. E remato xa indicando, tamén para a señora Castro, que vostede pode apreciar que cada cartel no que se anuncia algún tipo de acto do Partido Popular leva un párrafo na súa parte inferior indicando que igual que se colocan, se retiran. E pódolle asegurar que se retiran todos os cartéis que se podan chegar a colocar por parte deste Partido Popular. Asegúrollo, porque son o primeiro que os retira ou que os manda a retirar e que está pendente diso. O asumo e asegúrollo hoxe aquí, sen ningunha dúbida. Señora Castro, cando queira. Cantas cousas, non dá tempo a decir tantas cousas, porque, mire, si o Grupo Municipal Socialista leva amosado as proposicións e as mocións que traemos aquí, que desde logo nós estamos a favor dunhas rúas limpas, de que este todo en orden na cidade, que a visión que teña a xente que vive aquí, que nos pode visitar, que sea estupenda, pero claro, nós vamos a estar sempre en contra de discursos que só buscan deslegitimar unhas causas moi xustas, con erros que cometen uns poucos e que tamén digo se cometen nas filas do Partido Popular. Eu, non lembraba que fora o compañeiro Gonzalo que decomisara esas historietas. Ben, eses tótems, o que está claro é que non tiñan permiso de ocupación de vía pública. Eu despois non sei o que dixo a Xunta Electoral ou o que deixou de decir. Eso non teño nin idea. Tamén lle digo unha cousa, señor Villa, co aprecio que lle teño, porque logo cando salimos daqui somos todos normais, falamos normal, con un tono normal, decímonos cousas. Eu non sei se a vostede o que lle preocupa é a conservación e limpeza do casco histórico ou se lle preocupa máis o demonizar, neste caso, o BNG e esas movilizacións ou manifestacións que a veces son, claro, en contra de desafortunadas decisións que toma a Xunta de Galicia en cuestión de lingua ou de medio ambiente. E entón non sei o que lle preocupa máis. Eu, de verdad, diríalle que é moitísimo máis efectivo se vostede rebaixase o tono de que o BNG fai o que fai, o PP fai o que fai e o PSOE facemos o que podemos tamén. Cando hai esas cousas. Polo tanto, eu insisto, creo que sería elegante pola súa parte retirar ese trociño que non é máis que acusar solamente o BNG, cando todos temos bastante que calar e temos cousas no armario que ás veces non sabe a xente que as temos. Moitas grazas, nada máis. Grazas, señora Castro. Señor Domínguez. Pois non sei, pero creo que os que están en contra dos peregrinos precisamente deben ser vostedes. Nesta outra imaxe, aí ao pé da Praza do Obradoiro, non hai unha sola pegatina que sexa de ningunha organización, nin nosa, nin vosa, nin do PSOE. Son todas dos peregrinos, que o teñen, pois, esos rituais que teñen por aí. Creo que ficou suficientemente clara pois a nosa posición e as medidas adoptadas para eliminar ou reducir as molestias que produce a distribución de cartéis e adhesivos polos paramentos da cidade. Non fai falta abondar en máis explicacións. Tampouco íbamos a contribuir a xerar ese discurso intereseiro que teñen, que non pretende nin serve para nada máis que xerar ruído. E lembro un libro de Humberto Eco, Apocalípticos e Integrados, donde vostedes claramente son os apocalípticos, os teorizadores da decadencia e que non propoñen nada novo. Hai que dar solucións, hai que promover, hai que realmente producir e emitir mensaxes en positivo.
e vostedes pois non o fai. Presentamos esa enmenda de sustitución dos acordos, literalmente, que quedaría: a Corporación Municipal rexeita a colocación de cartéis e adhesivos en espazos inadecuados, o Goberno local incrementará a vixilanza, especialmente na cidade histórica, para evitar e sancionar a colocación de cartéis e adhesivos, e o Goberno local incrementará a limpeza de rúas e mobiliario da cidade histórica. A la vos, si queren ter un mínimo de elegancia e velar polo interés da cidade ou non. Ben, pasamos á votación, señor secretario, entendendo que non se admite a emenda, non? Repito, non se acepta a emenda e agardo que o condenen. Señora Castro, teño conciencia moi tranquila. O que o ten que condenar é o que o coloca, que son os que están aquí sentados. Ben, pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PP sobre o lamentable estado que presenta o casco histórico inundado de pegatinas, cartéis e outros anuncios adhesivos. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular e Socialista. Votos en contra, Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstencións non hai. Apróbase a proposición. Ben, pasamos á seguinte proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que se coñeza o modelo de xestión da Praza de Abastos que quere o Goberno local e as medidas para revitalizar ese espazo. Señor Berea, espere que poña o tempo que aquí está posto con 3 aínda, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Dicíamos no punto anterior que hai visións, perspectivas diferentes. Bueno, pois aquí tamén vai a quedar reflectido pois dous xeitos de entender a cidade, neste caso, pois o mercado e a Plaza de Abastos. Temos a obriga, neste punto, de ser máis críticos, porque non nos poderán negar que máis alá de arranxos nas infraestructuras, por certo, financiados en gran parte por outras administracións, nestes últimos anos, pois nada se sabe de como queremos reactivar, e a iniciativa, lóxicamente, ten que ser de goberno, de como queredes reactivar a Praza de Abasto e cales son as transformacións de calado estructurais para revitalizar a Praza de Abastos. Nada se sabe. Nada se sabe, máis alá de estudos, máis alá de comisións, máis alá de titulares baleiros, pequenas campañas de promoción. Isto é moi grave, porque estamos a poucos meses de que remate o contrato, a concesión, o contrato de xestión. E, polo tanto, xa non por falar dos anos anteriores de Compostela Aberta e Partido Socialista, simplemente nestes 2 últimos anos de goberno, xa se coñecía que iba a rematar o contrato de concesión agora no verán, non? Por tanto, non se pode falar de, pois de que fora isto algo que xurdira de repente, non? Como é que a día de hoxe, despois de 2 anos de goberno e tendo esa data á vista de todo o mundo, como é que a día de hoxe non está resolto o novo modelo de xestión? Esa pregunta que hai que facerse neste pleno que lle facemos aos concelleiros de goberno. Insistimos que aquí non se pode falar de que isto collera a ninguén por sorpresa. Está aí, en Obrao, remata o contrato modelo a concesión de cestión. Por tanto, a conclusión que chegamos nós é o desleixo, ou vagancia, ou incompetencia. Repito, como é que a estas alturas do mandato e a poucos meses do fin do contrato de xestión non este perfectamente definido, perfectamente publicitado, perfectamente explicado o novo modelo de xestión da Plaza de Abastos? Quizá porque non o teñen, vagancia, quizá porque non o saben facer, incompetencia, quizá porque lles dá igual, desleixo. A Praza de Abastos non necesita parches, non estamos no momento dos parches, necesita que se tomen decisións de calado, ideas transformadoras, que lle faciliten as cousas aos praceiros e aos clientes, pero tamén é moi importante que resuciten un mercado que sobrevive con respiración asistida. Isto non se trata, que sí, e o facemos todos, non se trata de ir os sábados a comprar ali nun acto
sentimental e reivindicativo. Que pasa os martes? Que pasa os mércores? Que está completamente baleira. Nós creemos, aquí xa hai unha diferenciación entre o modelo que estades trasladando e o que nós implantaríamos se puidésemos gobernar, que o mercado de abastos, como digo, entendemos que é compatible potenciar, reforzar, insistir en que seña un espazo singular na oferta de produtos alimenticios de proximidade, pero tamén un centro de atracción gastronómica. Sí, tamén para os visitantes. Hai sitio, hai espazo, hai datas, hai horarios para todos. Por que non aproveitar as sinerxias, as enerxías complementarias destes dous ámbitos tan completamente diferentes como é o cliente habitual, o veciño, o cliente de proximidade e o visitante que busca algo auténtico? Entendemos que estas dúas enerxías, estas dúas inerxias ben dirixidas e xestionadas serían imbatibles no futuro do noso mercado de abastos. Por tanto, a súa falta de políticas, insisto, vagancia, incompetencia ou desleixo, o que está convertindo o mercado de abastos nun espazo museístico sen alma. E, por suposto, que se necesitan, e aquí estamos todos de acordo, pode haber, perspectivas, remato xa, quíteme uns segundos solucións de aparcamento, non? Aquí, novamente, non son necesarios parches, pero claro, hai nunha solución que coincidimos todos. O que non entendemos é porque despois de 2 anos nada se falou desa solución. O BNG, antes das eleccións, dicía que quería facer un aparcadoiro subterráneo no Parque de Belvís. Por que despois de 2 anos non hai unha soa declaración por parte do goberno, por parte da alcaldesa, por parte do BNG, por parte dos concelleiros de goberno para poñer en marcha este aparcadoiro subterráneo no Parque de Belvís cando levan 2 anos xestionando os orzamentos máis altos da historia desta cidade? Foi a propia alcaldesa que propoñía isto como unha solución. Aí estamos de acordo, porque tamén a propoñíamos nós, porque non fixo absolutamente nada. Espero tamén, por suposto, a resposta do BNG e da alcaldesa, aunque moito nos tememos que está nesa línea de o que dicíamos antes de gobernar é moi diferente ao que facemos gobernando. Moitas gracias. Grazas, descontarei un minuto despois, señor Duro, cando queira. Espere que poña o tempo, xa. Grazas, alcaldesa, bo días a todos e a todas. Señor Berea, agradezo a súa intervención porque tranquilizoume. Desleixo, ignorancia, creo que dixo, incompetencia. Tuvo unha primeira intervención neste pleno que transmite unha imaxe moderada, sensata, pero, bueno, xa recupera o seu verdadeiro ser, entón quedo máis tranquilo. Din na súa proposición que se facilita aos grupos de oposición e o conxunto de persoas que desenvolven a súa actividade profesional na Praza de Abastos a información sobre o modelo de xestión que se vai adoptar para a xestión deste espazo, incluindo nela a relación de medidas que van a tomar para a súa revitalización. Isto é o que o Partido Popular pide hoxe nesta proposición, días despois de termos celebrado unha nova xuntanza da Mesa de Traballo da Praza de Abastos, días despois de termos feito un acto público no que falamos abertamente do futuro do mercado, un acto ao que asistiu, e mesmo no que interveu, a concelleira Olalla Otero, que é a que asina esta proposta. E a que asistiron moitas das persoas traballadoras ou relacionadas ca Praza de Abastos, as que fai referencia na proposición, que tamén tomaron a palabra, como sabe a señora Otero, e que afirmaron sentirse escoitadas polo goberno por primeira vez en moitos anos. Porque temos claro, moi claro, que queremos construir o futuro da Praza de Abastos da man de todas as persoas e colectivos que nela están e que fan parte dela. E de aí a creación desa mesa de traballo da que fan parte praceiras, cooperativa, asociacións veciñais, colectivo hostaleiro, unións de consumidores, investigadores, técnicos municipais, un grupo amplo e heteroxéneo que logrou o consenso sobre o que debe ser a Praza de Abastos, o centro de venda alimentar de proximidade do noso municipio e da nosa comarca. E presentamos, nese evento, nese sentido, o informe elaborado polo CISPAC e explicamos públicamente que nese documento falase de obxectivos a longo prazo, pero tamén de medidas a curto prazo.
nas que estamos xa traballando. Medidas que teñen que ver co día a día da praza, co seu mantemento, ca mellora da sinalética, cuestións relacionadas ca carga e descarga, a posto en uso das casillas baleiras na actualidade, melloras para as propias paisanas. E estamos traballando tamén na posta en valor da praza. Por unha parte, co procedemento de obter o selo de Mercado Excelente da Xunta e pola outra coa celebración dos 80 anos da mesma, que se cumprirán o 10 do mes de outubro deste ano. E todo isto é sabido nun contexto marcado polo remate da actual concesión que temos moi presente e sobre o que tamén estamos traballando. Somos moi conscientes de que estamos nun punto de inflexión da Praza de Abastos. Un punto que definirá si realmente ten futuro ou se converte, como parece ser que apunta na súa intervención, pois un espacio hosteleiro máis da cidade que nos, é evidente, nin os propios praceiros queren. Por iso mesmo non compre nin as precipitacións nin as falsas polémicas, senón os debates sosegados e os acordos entre todas as partes, porque falamos dun espazo que evidentemente ten unha gran relevancia económica e que estamos convencidos de que pode ser maior, pero que tamén ten variables patrimoniais e mesmo emocionais que non son menores. E diso foi o que falamos nese acto que celebramos hai poucos días, no que tomaron a palabra representantes de todos os grupos da Corporación Municipal. E todos mostramos o noso acordo coa preservación da identidade do mercado e seguiremos, agardo, traballando xuntas neste camiño. Grazas. Grazas, señor Duro. Polo señora Castro, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, sempre é boa cousa estudar todas as situacións, motivar as decisións políticas que se toman a través de informes, de estudos, que permitan que esa decisión que se tome ao final sea a máis acertada. Iso é unha cousa. Logo hai outra cousa que é enredar pois con un informe, con outro, con un estudo, con outro, e deso, bueno, sabemos algo neste salón de plenos. Do que trascendeu do novo informe sobre a Praza de Abastos, porque xa o dixen, non nos olvidemos que había xa feito outro estudo feito por Mercasa. Ben, o que sabemos é que se intentará aupar o seu carácter agroecolóxico local, que se quere manter a súa idiosincrasia como mercado de proximidade, xestionado por pequenos produtores, e que se quere consolidar como centro de alimentación de proximidade. As medidas que se van a adoptar para conseguir isto son descoñecidas polo de agora. Ao igual que seguimos sen saber cal vai ser o modelo de xestión da Praza de Abastos. E xa o dixen tamén o mes pasado, non é a primeira vez que se fala desto. No pleno do mes anterior, preguntouse aquí por parte do Grupo Municipal Socialista que, cando remate a concesión, cal vai ser o modelo de xestión. O señor Duro daquela contestoume que era unha das cousas que lle rompía a cabeza. E eu sigo dicindo, agosto está aí, a volta da esquina. Non podemos demorar moito a situación. E tampouco sabemos que vai facer o goberno local logo de perder, e teño que volver a lembralo, aqueles 2 millóns de euros de fondos europeos para modernizar a Praza de Abastos, impulsando a venta online e mellorando as instalacións. Ao final, lendo esta proposición que presenta o Partido Popular, hoxe quedanme claras tres cousas. A primeira, que o Partido Popular de novo, volve a preguntar unha cousa que nos preguntamos no pleno do mes pasado. A segunda, que o BNG tampouco tiña tan claro que quería facer coa Praza de Abastos como con tantos outros temas aos que lles vían facilísima solución cando estaban sentados na oposición, e porque perden 2 millóns de fondos europeos, encargan informes reiterativos e seguen sin ofrecer ningunha solución. E a terceira, e con moitísima humildade, enténdanme ben o que vou decir, é que o Grupo Municipal sí que ten propostas e sí que ten un modelo para a Praza de Abastos. O noso modelo para a Praza de Abastos estaba ben claro nese proxecto co Market Santiago, co que se apostaba pola modernización das instalacións, a promoción da dieta atlántica, a creación de puntos de distribución refrixerados para facilitar o acceso, tamén a través dunha plataforma online de venta. O seu modelo, o modelo neste momento do Grupo de Goberno, descoñecémolo. Nos, desde logo, cremos na Praza de Abastos como un elemento dinamizador
imprescindible para favorecer o comercio de quilómetro cero, impulsar esa venda de produto local e ecolóxico e favorecer incluso a unha mellor alimentación con produto fresco e de calidade. E, ademais, para nós é un elemento fundamental para garantir os servizos na zona amurallada e en todo o ámbito do plan especial tan necesitados de eses servizos que faciliten a vida familiar en toda a zona, esa vida familiar que queremos que chegue á zona histórica. Polo tanto, como queremos estar do lado da solución sempre, votaremos a favor desta proposición que presenta o señor Berea, tamén desde a curiosidade por saber se existe un modelo e se existen propostas claras por parte do equipo de goberno. Está ben que o ben querido señor Duro estude as posibles solucións, e desde logo nos celebramos e parabenizamos ao señor Duro cando estableceu canles regulares de participación e diálogo coas praceiras, como fixo outro día con esa mesa de participación que el dice. Pero claro, de momento, e insisto, agosto está aí ás portas, non hai ningunha solución sobre a mesa. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Tempo para o señor Berea, cando queira. Sí, eu dirixome a presidenta deste órgano, a alcaldesa. Eu non sei se está contenta coa xestión do seu concelleiro en materia de Praza de Abastos, porque, coa acaba de dicir hoxe aquí, acaba de dicir que reuniu os grupos de traballo fai uns días, logo que fixo durante 2 anos. Remata agora o contrato de concesión e ven aquí a autoaplaudirse de que reuniu a xente fai uns días para decidir, presentar un informe. Está contenta? Confirma vostede que esta é a xestión que quere para o futuro da Praza de Abastos? 2 anos sen facer nada e xuntar uns grupos ali para presentar un informe. Que ademais creo que dixo vostede antes, para que quede, supoño que os coitaran todos os praceiros, que nunca tan contentos estiveron cun goberno. Supoño que cos seus primeiros 4 anos entonces estaban devastados, non? Chegaron ahora con vostede como un ave fénix e chegou aquí xa a resolver todos os problemas despois de 2 anos, reitero, de vagancia, como se acaba de comprobar. Remata o modelo de xestión nunhas semanas e non sabemos absolutamente nada. Eu vou ler unhas palabras da señora alcaldesa. Non se pode presumir de Praza, dicir que é o lugar máis visitado de Santiago, despois da Catedral, mentres, coa práctica, deixan vostedes, referíase ao Partido Socialista, deixan vostedes esmorecer pouco a pouco a súa actividade comercial. Que fixeron en 2 anos, señora alcaldesa? Esa é a primeira pregunta que me gustaría que respondera. E tamén a que fixen na primeira intervención. Vostede propoñía un aparcadoiro, están aquí as declaracións, as teño diante, propoñía un aparcadoiro subterráneo no Parque de Belvís, antes das eleccións. Gustaríanos saber por que, despois de 2 orzamentos, os máis altos da historia desta cidade, non houve unha soa declaración súa para poñer en marcha esta infraestructura. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Señor Duro, cando queira. Ben, eu creo que xa dixen reiteradamente o modelo. Señora Mila, témolo moi claro, pero tamén sabe vostede, porque ten experiencia de goberno, que moitas veces o traballo hai que desenvolvelo con discreción e non con anuncios que comenzan a ser valeiros. Pois ese traballo con discreción é o que estamos desenvolvendo cas distintas administracións, non son sós. Estamos traballando para garantir o futuro desta Praza de Abastos, con toda seriedade, fuxindo de demagoxias e de debates curtopracistas. Sabemos cales son as demandas dos praceiros e praceiras, dos usuarios e usuarios, e sabemos que o aparcamento é unha delas, como xa mencionou reiteradamente o señor Berea, pero apostamos por solucións realistas. E unha delas ten que ver, e está vinculado ao que aprobamos no inicio deste pleno, pois ca xestión directa do aparcamento da Praza Galicia, e creo que dimos un paso importante nese sentido. Pero tampouco queremos enganar en ninguén, e por eso descartamos esa bella promesa de construción dun aparcamento soterrado na Praza de Abastos. Sabemos que é inviable técnicamente e sabemos que unha obra desa envergadura suporía o peche do mercado xa non meses, senón probablemente anos. E creo que o Partido Popular, que a Praza de Abastos soportaría iso. Creo que os praceiros e praceiras o soportarían.
Escoitamos moitísimas veces ao Partido Popular dicindo que se podía afrontar esa obra, pero nunca chegaron a explicar como tantas cousas que van anunciando. E o mesmo que acontece pois co obras do túnel de Vicente da Cerca, que non sabemos se o voceiro do Partido Popular, se tuvera a oportunidade, faría antes, despois ou ao mesmo tempo co aparcamento, tampouco con quen recursos económicos. É fácil dicir o que sabemos que a xente quere escoitar, que faremos aparcamentos soterrados, que construiremos túneles para evitar atascos, que faremos tal, que faremos cual, que contrataremos centros de policías. O problema é que cando hai responsabilidade de xestionar, cambia moito o conto. Eu non quero que vostede chegue a ter capacidade de xestionar este concello, porque creo que non sería bo para este concello, pero se alguna vez pasa, sentaréme a observar esa gran e enorme capacidade de xestión que dis que ten. Grazas. Grazas, señor Duro. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Mire, señor Duro, a risco de ser reiterativa, é que había un proxecto que permitía ofrecer respostas a moitos dos retos da praza, e que nós sí que había esa solución realista, como dixo hai un momento, que a teñen. Eu o que lles pediría é que busquen eses 2 millóns de euros que se perderon dos Next Generations para executar o proxecto que nós tiñemos riba da mesa, o proxecto Comarca de Santiago. Insisto, era un proxecto ambicioso, no que traballamos desde o anterior goberno, que buscaba impulsar o mercado como punto de referencia de venta de produto fresco, modernizaba a súa actividade cunha plataforma de venta online e a instalación de taquillas refrixeradas en puntos estratégicos da cidade para o seu reparto. En fin, eu creo que era un proxecto bo, do que lamentablemente temos que prescindir porque, insisto, neses 2 millóns de euros. Polo tanto, as solucións, esas solucións das que fala que teñen que ser realistas, xa estaban en riba da mesa, polo menos para unha parte importante das cousas que se querían facer na Praza de Bastos, e xa digo, antes de este novo informe que se encargou. Entonces, hoxe eu, ademais de solicitar, como reclama o señor Berea, que se nos facilite información, porque xa o fixen no pleno do mes pasado, sobre o modelo de xestión que van a elexir para a Praza de Bastos despois do mes de agosto. O que lle reclamaría tamén é que de verdad que busquen financiamento e que acometan ese proxecto que nos deixamos riba da mesa e que creemos que é un proxecto importante e bo para a Praza de Bastos. Moitas grazas, máis nada. Grazas, señora Castro. Quere facer uso dun minuto? Sí, quería facer uso dun minuto para aclarar a proposta e a votación. Ben, espere, cando queira. En primeiro lugar, eu non falei do aparcadoiro subterráneo da Praza de Bastos, xa sei que para iso temos que ter maioría absoluta. Estou falando de outro aparcadoiro que é en Belvís, que é en Belvís. Estou fixando oposición porque propoño a señora alcaldesa unha emenda en boche, propoño aquí unha emenda en boche, para que se incluya expresamente o que ela dixo. Expresamente o que ela dixo. Entonces, pois, nos apoyaríamos esa proposta que é do BNG, non? Que é, apoiar a ordenación e recualificación da zona deportiva do campo de fútbol que cunha superficie de 5.000 metros cuadrados aloxará no subsolo a nova dotación de aparcadoiro sustitutoria da actual, en superficie mantendo 4.000 metros cuadrados de uso deportivo. Propoño esta emenda en boche, que son palabras textuais da señora alcaldesa, que tendo que non haberá problema en que apoie Partido Popular e BNG, que ademais temos maioría para incorporar en boche. Ben, en primeiro lugar, eu creo que todo o mundo somos conscientes de que a praza é un elemento fundamental para Santiago de Compostela e este goberno leva tempo traballando, conxuntamente. Aquí non hai políticas que faga e que unha concellería outra, por suposto como responsables directos sí, mas aquí hai planificación, diálogo, debate e o conxunto de goberno leva
todo este tempo traballando na Praza de Abastos. E cando falaba o concelleiro de que houve unhas xornadas en que eu estiven e en que é certo que foron moi ben valoradas polos praceiros, é que xa houberan moitas reunións antes. Non eran esas as únicas, senón que levamos tempo de reunións, de diálogo, de debate e de saber exactamente cales son os camiños polos que poden ir nun problema complexo, que non comezou agora e que leva tempo en riba da mesa. A respecto concretamente desas solucións e desas posibilidades, xa digo, conforme avancen todos eses debates e conclúan, non se preocupen que terán toda a información a ese respecto. Sobre o tema da posibilidade, unha posibilidade que o Plan Especial de Belvís abre, non é unha posibilidade que se ocorrese, se non houvese, había unha posibilidade que eu puxen en riba da mesa en diferentes ocasións para que se estudase como opción o de facer ese parking de Belvís. Mais é evidente que a situación a nivel xeral mudou bastante e hai unha reflexión que facer cando temos un parking da Praza de Galicia que vai ser, justamente, ademais hoxe, acabamos de aprobar outra proposta nesa liña que vai ser recuperado para o público. E imos ter tamén un parking na estación intermodal que se vai a comezar a construir de maneira xa prácticamente inmediata. Por tanto, entendemos que a solución non pasa nestes momentos porque haxa ese parking de Belvís, desde logo onde vostedes o dicían, o defenderon tamén, que era debaixo da Praza de Abastos, eso é absolutamente inviable, pero outro, entendemos que hoxe, co parking, entendemos que é inviable nese lugar. No espazo que hai hoxe en día, coa recuperación do parking da Praza de Galicia, nos entendemos que hai a oportunidade que ademais tamén trasladamos aos praceiros e praceiras e que entenderon, creo que ese é un espazo de oportunidade grande para a Praza de Abastos para os seus problemas relacionados co aparcamento. Así que, entendemos que non ten sentido a emenda, sobre todo cando, tendo en conta que o que propón nos acordos, nos estamos a favor, porque é algo que xa estamos facendo, que imos facer, e a nosa proposta era votar a favor, tal cal está a proposición. Procedemos á votación. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que se coñeza o modelo de xestión da Praza de Abastos que quere o Goberno local e as medidas para revitalizar ese espazo. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela ao apartado de toma de coñecemento do informe anual de queixas e suxestións correspondente ao ano 2024, tamén a toma de coñecemento de resolucións da Alcaldía, das Concellerías Delegadas e actas da Xunta de Goberno local e xa de maneira inmediata ao apartado de rogos. Temos un rogo presentado polo Grupo Municipal Socialista relativo ao pagamento das bolsas de comedor. Señora Álvarez, cando queira. Hola, bo día, moitas grazas, alcaldesa. Pois, ben, ingratamente sorprendidos, pois presentamos este rogo dende o Grupo Municipal Socialista acerca da non realización do pago do Concello, estando a mes de marzo, do pago de ninguna das mensualidades das bolsas comedoras AMPAs e centros escolares de Compostela dende que comenzou este curso escolar. En outras palabras, decir que o Concello ten unha débeda de 7 meses coas AMPAs e colexios, acumulando a totalidade das axudas do curso actual. A situación parecenos grave, sen precedentes e inaceptable. Por que? Pois porque afecta a entidades colaboradoras, as cales dependen destes ingresos para seguir prestando este servicio que é de gran importancia e que está a afectar a familias con vulnerabilidade. Non hai dúbida de que é unha situación non desexada por ninguna das persoas que compoñen este goberno local, pero que non pode seguir sucedendo que se desvía a atención dicindo que se trata de quistes de xestión ou situacións similares. Por todo isto, pois, si presentamos este rogo que non nos houvese gustado presentar solicitando que se tomen as medidas pois con premura de maneira inmediato para o pago das bolsas de comedor. O facemos sen ningún tipo de intención de crear conflicto, pero si queremos deixar claro de unha maneira firme que se esta situación persiste, pois si queremos exixir responsabilidades políticas. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Responde o señor César, cando queira. Bon día.
Bon, pois simplemente dicir que este rogo perde o seu sentido desde o momento que xa están pagados os primeiros meses destas bolsas e que nas próximas semanas pagaránse os seguintes. Pasamos ás preguntas. A primeira das preguntas presentada, a ver, por favor, pasamos ao capítulo de preguntas. Pregunta presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre as obras que se van realizar na rúa Amor Ruibal na Pontepedriña. Bueno, señor Villas, espere que poña o tempo, cando queira. É feo mentir en sede do pleno en referencia ao rogo anterior, pero bueno. Vostedes saberán que últimamente baten récord. Xa me dá medo facer esta pregunta, dame medo porque, claro, como agora traballan discretamente, igual non me entero das cousas, é unha falta aí de transparencia, igual non é a caída, pero bueno, vou non intentar. Anunciaron un proxecto para a humanización da rúa Amor Ruibal, na rúa de Pontepedriña, un proxecto no que dos 4 carriles que hai de circulación va a quedar en 2, un para cada sentido de circulación, o cal pois está a xerar grave preocupación polo previsible problema que pode existir en canto á mobilidade e ao tráfico, que xa é unha realidade a día de hoxe en Amor Ruibal e tamén na rúa Clara Campo Amor. Polo tanto, a pregunta que lles queremos trasladar hoxe é si estudaron o que vai a provocar esta humanización a nivel de tráfico e circulación, porque o que non queremos que se repita pois son erros do pasado e tampouco cuestións que vostedes non foron capaces de solventar, como o caso da Rúa do Pombal. Nese caso, desde este grupo, avisouse antes de que comezara a obra dos problemas que podería haber previsiblemente na circulación con esa reducción dos carriles. Vostedes empeñáronse en colocar ali un carril bici en sentido ascendente, que agora xa o concelleiro nos di que os autobuses xa non caben, pois o poden invadir. Bueno, non foron capaces de rectificar e, polo tanto, pois agora estamos a tempo, no caso de Amor Ruibal, para que lle den unha volta e pensen o que vai a provocar esa humanización. Grazas, señor Villar. Responde o señor Duro, cando queira. A ver, eu creo que todos e todas estaremos de acordo na importancia que ten humanizar os espazos das cidades e particularmente aqueles que son eminentemente residenciais, como é a Pontepedriña. Eu neste sentido apóiome no que decía o arquitecto e urbanista danés Jangel no seu libro A vida entre edificios, uso do espazo público. Aí afirmaba que as actividades en espazos abertos son des 3 tipos, necesarias, optativas e sociais, e que cando os espazos libres son de mala calidade, só se producen as necesarias. E un dos elementos, e coincidirán comigo, que máis deteriora a calidade dun espazo público son os vehículos a motor. Por iso, calquera actuación de humanización contempla irremediablemente a diminución da presencia do vehículo privado, e máis aínda, como neste caso, se é de paso e non finalista. E no caso concreto da Amor Ruibal, polo que se interesa, é evidente que 4 carrís de tráfico acollen un volumen motorizado que é preciso diminuir e calmar. Saben que nesta rúa está o Centro Sociocultural do Barrio, hai un instituto de enseñanza secundaria, e hai viais alternativos, como Clara Campo Amor, como Avenida Santiago Cuba, que poden acoller unha parte dese tráfico de paso. É fundamental que os tránsitos non finalistas empreguen as vías de alta capacidade cos que conta a cidade, eviten transitar por barrios e zonas residenciais. Iso é imprescindible se queremos manter e elevar a calidade de vida e que os espacios públicos non se empreguen só para as actividades necesarias, senón tamén para as optativas e as sociais. Grazas. Non sei se quere usar un minuto de... Espere un minuto. Cando queira. Hai que aproveitar. Señor Duro, a súa sentimentalidade coas humanizacións xa a coñecemos de hai lonxe. Acaba de poñerme un exemplo que xa me dá a risa e dime hai que calmar e hai outras alternativas, como a Rúa de Clara Campo Amor. A Rúa de Clara Campo Amor naceu con 4 carriles de circulación. E vostedes, no seu goberno, aquel do que ninguén quere acordarse, o que fixeron cando humanizaron esa rúa foi reducir de 4 a 2. E agora as colas, desde a rotonda inferior de Sar, chegan xa á rotonda do Restollal. Se a maiores vostede agora lle suprime un carril a Amor Ruibal,
pois xa chegaremos á rotonda da igrexa de Fátima, do Castiñeiriño. Polo tanto, humanizar, sí, por suposto, pero antes de humanizar, nunha entrada principal á cidade como a do Restollal, o que teñen que estudar é como van a canalizar o tráfico a esta cidade. Esa é a pregunta que lle facía eu hoxe. Señor Duro. Para ser o noso goberno anterior o que ninguén quere acordarse, vostede acórdase continuamente. Mira, voulle poñer outro exemplo. Voulle poñer outro exemplo apocalíptico da súa liña de traballo. Lémbrase cando estábamos planificando as obras do Pombal, que as alternativas de dar de alternativa de tráfico de paso, porque iso va a ser dramático, porque vai colapsar a cidade, porque non sei cantos plagas bíblicas ia caer. Vostede viu algún problema de tráfico? Sí. Circula perfectamente como circulaba antes. Non supuxo ningunha aceptación, excepto por os autobuses, porque se cortaba a rúa. Non supuxo, vostede ría, alégrome que ya... faime moito ilusión alegrar a vida, que seña unha persoa feliz, que siga sendo feliz na bancada do Partido Popular na oposición, durante moitos anos. Por favor, non interrompa, señor Villa. Atenda e mire o que acontece na cidade. Gracias. Pasamos á segunda pregunta, tamén do Partido Popular, sobre a programación de actividades e iniciativas co Concello de Santiago de Compostela durante o ano 2025, co gallo do Ano Internacional das Cooperativas. Defende a señora Otero cando queira. Bo día a todos e a todas. A Organización das Nacións Unidas declarou o ano 2025 como Ano Internacional das Cooperativas, baixo o lema "As cooperativas construen un mundo mellor", recoñecendo deste xeito o papel do cooperativismo na promoción do desenvolvemento socioeconómico. Segundo o IGE, no ano 2023 Galicia contaba con máis de 1.200 cooperativas. Por outra parte, se acudimos ao mapa de cooperativas de Galicia, en Santiago hai máis dun 100 de cooperativas registradas, de servizos, de vivendas, agrícolas e un largo etcétera. Representan unha forma de facer empresa moi vinculada ao territorio, dende un punto de vista social e participativo, que abranguen un amplo abano de sectores económicos, forman parte da economía social e desenvolven un papel fundamental na xeración de emprego e na dinamización da economía local. Son axentes, por tanto, activos do desenvolvemento económico e social da nosa cidade. Falamos dun asociacionismo participativo, social e económico, que cimenta unha estructura empresarial forte, sostible e con gran vinculación ao territorio no que está asentado, neste caso a capital de Galicia. Unha capital de Galicia que conta con exemplos moi relevantes en materia de economía social. Lembremos tamén que no ano 2022 Santiago foi a capital española da economía social, un ano moi intenso, con actividades moi amplas de promoción da economía social. Tamén é interesante o ditamen do Comité Económico Social Europeo de outubro de 2024, que resalta o potencial da contratación pública para fortalecer as entidades de economía social. Polo tanto, as cooperativas tamén, recoñecendo o seu papel no desenvolvemento sostible e a cohesión social nas comunidades locais. A economía social promove o emprendemento social, baseado no traballo colectivo, impulsa a xestión comunitaria e cooperativa de bens e servicios comuns. Neste senso, lembrar tamén que está en fase parlamentaria o proxecto de lei integral de impulso da economía social, que afectará a normativa reguladora das cooperativas, modernizando o seu funcionamento. Entón, consideramos que a declaración do ano 2025 como Ano Internacional das Cooperativas é unha oportunidade que o Concello de Santiago non debe deixar pasar para pôr en valor a achega que as cooperativas fan ao desenvolvemento económico e social do noso Concello, visibilizar estas experiencias, dinamizar e promover o emprendemento cooperativo, resaltar o papel socioeconómico deste modelo empresarial. En definitiva, chamar a atención sobre a idoneidade do modelo cooperativo para a creación de emprego e emprendemento. Entón, a pregunta que formulamos hoxe aquí: que programación de actividades e iniciativas ten deseñado o Concello de Santiago de Compostela para o 2025 con motivo do Ano Internacional das Cooperativas aos efectos de impulsar e poñer en valor o cooperativismo? Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Responde a señora Rozas. Pois, dende o Goberno Municipal compartimos a reflexión feita nesta pregunta sobre a importancia do cooperativismo e da economía social na nosa cidade, nunha cidade no que os datos demostran que temos
un nivel de entidades de economía social e un nivel de cooperativas moi por riba da media galega. Eu creo que Santiago foi capital de economía social con moito mérito para selo, e para este ano 2025 estamos traballando en diferentes iniciativas da man do sector, co convenio que temos en colaboración con Espazo COP para continuar promocionando a economía social e, sobre todo, para promocionar o cooperativismo e darlle visibilidade durante este 2025. Unha desas iniciativas que presentaremos ao longo deste ano e que xa iniciamos os traballos internos o ano pasado é o Plan de Acción de Economía Social, que teremos ocasión de poñer en común co sector, espero que en breve. Tamén teremos unha programación específica polo Ano Internacional do Cooperativismo. En total, durante este ano 2025, destinaremos do orzamento do Concello de Santiago, en concreto do orzamento da área de promoción económica, uns 200.000 euros para o obxectivo de promocionar as economías sociais e de promocionar o cooperativismo, porque eu digo sempre en todas as miñas intervencións, penso que temos que apostar por ese modelo económico, no que non só priman os beneficios, senón que o que se pon por riba son as persoas. Grazas, señora Rozas. Non sei se quere responder algo, señora Otero. Sí. Nada, simplemente que o ano 2025 tamén é o ano internacional da paz e da confianza. A paz é un atributo natural innato, a confianza gañase. Pois tanto, agardamos por esa programación. Moitas gracias e bo día a todos. Non sei se xa non hai máis intervención. Pasamos á seguinte pregunta. Pregunta do Partido Popular sobre o estado das instalacións do campo de fútbol da Mercé de Conxo. Señor de la Fuente, cando queira. Sí, hola, bos días a todos. Tivemos ocasión de visitar recentemente o campo de fútbol da Mercé de Conxo e podemos comprobar o malestar dos equipos e dos clubes que utilizan esas instalacións, que levan tempo denunciando a lamentable situación dese campo e moi especialmente dos vestiarios que usan os e as deportistas. En resumo, senten vergoña diante dos equipos de outras localidades que visitan o campo de fútbol da nosa cidade. As instalacións son insuficientes, inaccesibles, insalubres, en resume, son impropias dunha cidade como Santiago. Os xogadores e as xogadoras, os deportistas que utilizan eses vestiarios, teñen que ducharse habitualmente en agua fría. O sistema de agua quente é antigo e insuficiente para atender a actual demanda. Non hai vestiarios que permitan establecer vestiarios femeninos. Os platos de ducha, os urinarios e os inodoros están nun estado impropio do século en que vivimos e dunha cidade como Santiago, e creemos que é intolerable que a estas alturas os nosos deportistas teñan que utilizar eses vestiarios e esas duchas. Hai varias semanas, teño, se a tecnoloxía mo permite, lle enseñaba, é capaz de pasarme. Hai varias semanas se caeu unha parte do teito dos vestuarios, por sorte ou por puro azar, sin causar daños personais, e a día de hoxe non está reparado. A día de onte, millor, xa me temo que me van a dicir que esta madrugada foron a intervir ali e arreglaro. Día sí, día tamén, as tuberías se atascan e devolven cara arriba o que por elas debería sair. Creo que xa me entenden, non quero resultar escatolóxico sendo demasiado gráfico. Nin a instalación, nin o campo de fútbol, nin ningunha das súas dependencias garanten o acceso a persoas con mobilidade reducida. Resulta imposible moverse pola instalación en cadeira de rodas. As luminarias, por exemplo, que recorren o acceso ao campo, están literalmente atornilladas ás árbores. E os cables eléctricos que as alimentan saltan de árbore en árbore anudados en ramas sen ningún tipo de seguridade. O obxecto da pregunta non é saber se teñen pensado intervir nas instalacións dese campo de fútbol porque dámolo por feito. Creemos que é necesario, creemos que é ineludible, creemos que é inexcusable intervir xa. O que lles preguntamos é cando teñen previsto intervir nesas instalacións para correxir as múltiples deficiencias que acabo de enumerar e algunha máis que hai por ali,
que garantan aos deportistas uns vestuarios dignos e adecuados ás necesidades de salubridade que merecen. Grazas, señor de la Fuente. Responde a señora Lueiro, cando queira. Ben, moi bo día a todos e a todas. Teñanos aquí o Partido Popular moi acostumados a presentar un texto e defender outro. Pero, bueno, voulle contestar a todo o que pregunta. O 7 de marzo fíxose unha visita á instalación con persoal técnico do Departamento de Obras e concluíuse que era preciso realizar unha memoria técnica xunto cunha valoración para a súa reparación. Entón, en canto estea preparada, se xa posible, procederase ao seu arranxo. Por certo, se en algo se caracteriza o Departamento de Deportes é por velar pola seguridade dos e das usuarias das instalacións deportivas. É por iso que todas son salubres, de non ser así estarían pechadas. Outra cuestión a que lle quero contestar. Di vostede que non hai vestiarios femininos. Hai vestiarios, o de femininos e masculinos, cada un que lle poña etiqueta que queira. E cada un que utilice segundo queira. Vestiarios hai. Por que primamos o masculino ou non feminino? O feminino. Ben, e logo, señor de la Fuente, os vestiarios do IES Lamas de Abade están en perfectas condicións, porque non existen. Nada máis. Tempo para a réplica, se quere, señor de la Fuente. Non acabo de entender esa última referencia aos vestuarios dunha instalación que non mencionamos nesta pregunta. O certo é que sexa porque non queren ou porque non poden, o certo é que non acaban de tomarse en serio os problemas de falta de instalacións e de infraestructuras que ten a cidade. O único que fixeron hasta ahora foi continuar con proxectos que xa tiña presentado, avanzado ou mesmo pergeñado o anterior goberno socialista. Presumen de Vite Santa Isabel e de momento o único que fixeron foi continuar co traballo que habían feito os seus compañeiros de legislatura. A falta de proxecto sobre o deporte na cidade é evidente. Ao principio da legislatura anunciou a concelleira a inminente presentación dun plan de instalacións deportivas e dese plan, casi 2 anos despois, nada sabemos. Ou polo menos na web do Concello non consta ningún plan ao respecto. Grazas, señor de la Fuente. Se remato a grave carencia de mantemento, e non me diga que isto está revisado e autorizado polos técnicos municipales. ¿Lle parece normal que se duchen aí os nosos rapaces? Pasamos a resposta, se quere, señora Lueiro. É que eu contestei que estáse facendo unha valoración a memoria técnica. Non estou dicindo que sexa nin o correcto nin o non correcto. Caeu o teito e imos arranxalo, por suposto, e melloraremos as instalacións. De todos os xeitos, abráiame a doble vara de medir que o Partido Popular ten, porque xa o tiño dito neste foro e vou non repetir hasta que me canse. Preocúpense polo estado no que están as instalacións deportivas propiedade da Xunta de Galiza, ou que é o mesmo. Por favor, non interrompan, por favor. Ou que é o mesmo dos centros de ensino secundaria, porque outras non existen. As únicas instalacións deportivas nesta cidade, propiedade da Xunta de Galiza, son as dos centros de ensino de secundaria. Preocúpense por elas, porque esas sí que son inseguras, están nun estado propio de mediados do século XX. Doble vara de medir. Pasamos á seguinte pregunta presentada polo Grupo Municipal Socialista sobre as presuntas irregularidades nun proceso selectivo do Concello. Señora Castro, espere que poña o tempo. Porque non vai... Ahora, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, quero pensar que todas e todos os que estamos aquí queremos que se resolva toda dúbida que puidera haber ao respecto das presuntas irregularidades que ocorreron en relación a un dos procesos selectivos deste Concello. Concretamente, estoume referindo ao proceso selectivo para 5 prazas de operario de servicios múltiples. Un proceso que, e iso é innegable, tivo erros. E queda saber se estes erros son por neglixencia ou por outro motivo. Tamén queda saber se alguén dentro do goberno local, ou nomeadamente o concelleiro delegado, ten interese en que isto se investigue, ou se vai optar por unha fuxida cara adiante, que non o creo. Como imos debater esta cuestión máis adiante nunha moción, eu agora só quero preguntar, e que se me responda si se pode,
Sobre todo, que se me responda porque, a xulgar polas denuncias reiteradas que ten feito públicas un dos aspirantes que presentou varios recursos a este respecto, non houbo excesivo interese por parte do goberno local en esclarecer os feitos. E iso, permítanme dicirlle, convida un pouco a desconfianza. Resumindo, porque todas e todos sabemos do que estamos falando, o 17 de setembro do pasado ano realizouse unha proba de resposta técnica e a ese proceso selectivo unha proba que foi anulada e posteriormente repetida por unha fenda de seguridade. A fenda en realidade é que houbo 3 aspirantes que responderon de forma extraordinariamente semellante a 12 das 15 preguntas que tiña a proba. Responderon de forma semellante entre eles, pero claro, o máis grave é que esta forma era tamén semellante ás respostas tipo formuladas por parte do Concello aos membros do Tribunal Cualificador. É dicir, poderíamos sobreentender que a fenda de seguridade consiste en que se sospeitaba ou se sabía que alguén tivo acceso a esas respostas tipo e que en base a estas puido responder o exame. Algo que se mire por donde se mire é un pouco escandaloso. Ben, non sabemos nada máis que iso e desde logo non sabemos si o Concello fixo algo para depurar responsabilidades. Non depuralas porque iso sabemos que non se fixo, polo tanto, pregunto si ordenou a alcaldía a apertura dunha información reservada para esclarecer o ocorrido no proceso selectivo para estas prazas de operarios de servizos múltiples e, se así foi, que medidas adoptaron para garantir a transparencia e depurar responsabilidades. Máis nada, grazas. Grazas, señora Castro. Responde o señor César, cando queira. Obrigado, de novo. Ben, vou responder sendo fiel á verdade, ainda que hai algúns aquí que non lle gusta que sexa fiel á verdade, como se veu nunha intervención anterior, non? Respondendo á súa pergunta, señora Castro, temos que comezar dicindo que foi o propio tribunal que examinou as persoas aspirantes para 5 prazas de operarios de servizos múltiples o que o día 8 de outubro de 2024 observou a posibilidade de que se producise unha fenda de seguranza na realización do segundo exercicio deste proceso e, en consecuencia, decidiu deixarse en efecto de bandito exercicio obrigatorio e eliminatorio convocado para 17 de setembro de 2024. O Tribunal volveu convocar a todas as persoas interesadas e presentadas para a realización dun novo exercicio, tomando todas as precaucións de seguranza. Este segundo examen, en segunda convocatoria, foi fixado para 15 de outubro de 2024. O contido de todos os exames correspóndelle deseñalo aos tribunais, cumprindo coas bases das convocatorias e de acordo cos temarios publicados. Ninguén recorreu o contido da proba. O Tribunal indicou no seu informe que entendía que as preguntas realizadas para o segundo examen foron semellantes ás recollidas na primeira convocatoria. Todas as persoas convocadas tiveron que repetir o examen, sen excepcións, para garantir a igualdade de oportunidades. As alegacións contra o procedemento e os sucesivos recursos de alzada e de reposición presentados por unha persoa foron en todos os casos respondidos e resoltos achegando toda a información nunha clara mostra de transparencia. A 2 de decembro de 2024, esta persoa presentou por rexistro un escrito dirixido á alcaldía solicitando unha reunión que foi atendida como o propio interesado recoñece. A raíz das manifestacións solicitouse un informe interno para coñecer o caso e comprobar que o procedemento se desenvolvía con todas as garantías. Neste informe conclúese que fican acreditados os motivos da anulación da segunda proba, estando tamén xustificada a actuación do Tribunal co obxectivo de garantir e preservar os principios de igualdade, de mérito e de capacidade de todas as persoas aspirantes envolvidas no proceso selectivo. Non se vulneran os principios constitucionais de igualdade, de mérito e de capacidade, senón que, ao contrario, trátase de garantilos, repetindo a proba para todas as persoas aspirantes á vista de todos os motivos que o Tribunal apreciou ou estimar que puido producirse unha fenda de seguranza. Precisamente, o máis proporcional cando se aprecia esta fenda é repetir o examen a todas as persoas aspirantes en condicións de igualdade, de mérito e de capacidade. Moito obrigado.
Non sei se quere facer uso da segunda quenda. Sí. Non, a ver, moi brevemente, non vou facer uso tal como está, pero como vamos debatir novamente isto na moción presentada polo Partido Popular, simplemente dicir que a pregunta principal desta iniciativa é se fixeron algo para investigar non o proceso de filtración, senón as persoas responsables, e se non se fixo iso, non é posible que, aínda que haxa un novo proceso, sexa garantista, porque xa o primeiro se está invalidando sin saber o que pasou. Pero, bueno, falaremoslo despois. Grazas. Grazas. Non sei se quere comentar algo. No, na mesma liña, a pergunta acho que foi respondida, e como vamos ter tempo de debatela nesa moción presentada polo Partido Popular, pois podemos seguir falando do tema. Ben, a seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal Socialista, refírese á situación de convivencia e seguridade no barrio de Santa Marta. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día, alcaldesa, compañeiros de corporación. É si decir, non sei se de comise os totes, na casa non os teño, supoño que os retirarían, os digo. Imos co que leva esta pregunta. Pois, como ben sabemos, o barrio de Santa Marta, Choupana, leva tempo sufrindo unha situación máis que preocupante no que respecta a convivencia e seguridade, non? A presenza desas actividades ilícitas como a venda de droga e o aumento dos roubos na zona teñen xerado esa sensación de inseguridade entre os veciños, e ven como a súa calidade de vida se deteriora, sen que polo momento se teñan adoptado esas solucións efectivas. A gravidade da situación levou a movilización, como todos sabemos, da cidadanía, que reclama esas medidas urxentes para garantir a tranquilidade no barrio. No último pleno, levouse a cabo a aprobación dunha iniciativa do noso grupo para impulsar ese pacto local pola convivencia e seguridade. E o obxectivo, así o transmitíramos no pleno anterior, establecer unha estrategia coordinada entre as administracións, os corpos de seguridade, os asentes sociais, así como crear esa comisión permanente que permitise dar seguimento e aplicar medidas concretas de prevención. O compromiso adquirido por ese Concello era claro, actuar con contundencia para devolverlle a veciñanza e seguridade que merece. Non obstante, máis a lixeira melloría temporal, a situación veuse agravada dadas as novas denuncias por roubos altercados na zona, o que fai que consideremos o barrio de Santa Marta un punto onde urxe actuar con decisión. A percepción de inseguridade sigue presente, os veciños sigue esperando respostas, por iso preguntamos a este goberno municipal en que punto se atopa esa elaboración do pacto local pola convivencia e seguridade aprobado no último pleno, ou que medidas concretas se teñen posto en marcha para garantir que ese acordo se pague efectivo. Non podemos permitir que a inseguridade e a falta de convivencia degraden a calidade de vida deses barrios, e é responsabilidade desta corporación cumprir cos acordos aprobados e dar unha resposta clara e eficaz ás demandas da cidadanía. Queremos, ou non podemos permitir que a inacción deixe desprotexida a veciñanza, polo que agardamos unha resposta concreta por parte deste goberno municipal. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Pois hai un mes, no pleno ordinario de febreiro, debatíamos cada en súa proposta do PSOE máis do PP relacionadas coa seguridade, e nas miñas intervencións facía un chamamento á responsabilidade. Pedía non caer na demagoxia e reclamaba que deixáramos traballar as forzas de seguridade. Pois hoxe volvo a facelo. Dicía daquela e manteño que fraco favor se lle fai a veciñanza utilizando os seus temores para obxectivos que nada teñen que ver co seu benestar. E preguntáballe directamente ao señor Muiños, que foi concelleiro de Convivencia, se de verdade cría que unha comisión permanente sobre seguridade ou un pacto local pola convivencia ia mellorar a situación en Santa Marta. E aínda que hoxe insisten na petición, creo que a resposta a esas preguntas está implícita na propia pregunta que traen hoxe ao pleno. Na súa exposición de motivos, e acaba de facelo tamén de viva voz, recoñecen que a situación de Santa Marta está máis distendida e mesmo falan das últimas detencións por distintos roubos na cidade. Sei moi ben, e son moi consciente que isto non significa que a problemática estea solucionada, pero creo que é boa mostra de que se está traballando, de que as forzas de seguridade están actuando, e seguirán o facendo con ou seu comisión, con ou sen pacto,
a marxen de polémicas políticas. Asumimos, evidentemente, que o Pleno aprobou a súa proposta do mes pasado e non renunciamos a executar ese acordo. Agora ben, permítenos marcar os tempos. Deixen que todos e todas repousemos, porque non é este un debate que debamos afrontar desde a precipitación, senón desde o sosego. Se queremos un pacto local, debemos construílo desde a calma e reflexionando sobre o ben común, non desde as presas de colocar titulares e pensando máis, quizáis, en clave electoralista que en calquera outro. O primeiro para nós é mellorar a situación, que os veciños e veciñas se sintan seguros e seguras, e logralo precisa, sobre todo, dun traballo silencioso. E esta é a resposta á súa pregunta. Non desbotamos ese pacto pola convivencia. Desbotamos facelo en quente, e mentras exista o risco de que ese pacto sexa máis unha arma arroxadiza que un instrumento para mellorar de verdade a vida da xente. Moitas gracias. Grazas, señor Duro. Non sei se quere comentar algo, señor Muiños. Sí, moi breve, pois as respostas pois deixa que acabamos de escoitar pois deixa incógnitas no aire, non? A verdade é que nas últimas semanas volveron a incrementarse pois os roubos, non nesa zona, pero si noutras zonas pois da cidade, ademais pois a viva luz, non? Nós sempre nunca buscamos pois o alarmismo, nunca buscamos, sobre todo en estes temas de seguridade, sobre todo pola responsabilidade que tiven eu antes de goberno, de quererse aproveitar e facer esa demagoxia sobre todo en estes problemas de seguridade. Nos o que buscábamos única e exclusivamente con o que presentamos o pleno pasado e agora pois esta pregunta é igual que se fixeron pois outros pactos polo rural ou pactos dentro de todas as forzas públicas, dentro do foro cívico por certos compromisos da cidade, que se fixera o mismo pois ca seguridade, non? Coido que unha cidade para que todos os que vivimos nela pois nos sentamos pois orgullosos de vivir nela, que a cidade está limpa, que a cidade sexa segura, non? Polo que estamos a ver neste pleno, estamos vendo problemas de limpeza e tamén pois problemas de seguridade. Grazas. Non sei se quere contestar algo, señor Duro. Nada, que como pode imaginar, señor Muiños, eu manteño contacto continuo, tanto que evidentemente ca Policía Local, pero en este aspecto fundamentalmente ca Policía Nacional, e ainda onte estuven falando con eles, e sí que transmiten que se está traballando, sí que transmiten que baixou bastante o nivel de incidencia de delitos debido ás dúas últimas detencións, unha relacionado cos tiróns e outra relacionado cos asaltos oportunistas aos negocios por rotura de escaparates. Esas dúas persoas están en prisión provisional e esa ausencia pois marca de xeito moi claro ese descenso de delitos. Isto significa que este solucionado? Insisto, xa o dixen, evidentemente que non, pero que se está a facer un traballo que eu creo que hai que valorar e hai que respetar e deixar traballar a xente que sabe disto. E entón, nesa liña, seguiremos traballando. Gracias. Grazas, imos coa derradeira das preguntas do Grupo Municipal Socialista ao Pleno da Corporación para a súa contestación oral relativa á licitación da cafetería do Parque Eugenio Granel. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Son moitas as persoas que nos están preguntando dende hai semanas polo futuro do servizo de cafetería do Parque Eugenio Granel, un dos nosos parques máis emblemáticos. Advírtenos tamén de que o local estáse deteriorando polo desuso e a falta de mantemento destes últimos meses. De feito, xa ten pintadas. Pero, sobre todo, porque non poden usar un espazo dinamizador, un lugar de socialización e de reunión para as veciñas e veciños non só da zona e do barrio de Pontepedriña, senón do resto da cidade. Non tendo coñecemento por parte deste grupo municipal dese o procedemento de contratación para levar a cabo esta concesión está iniciado e tampouco se nas súas previsións está a posibilidade de que este en funcionamento para o seu uso e desfrute durante o verán, hoxe preguntamos neste pleno se o Goberno ten iniciado este procedimento de contratación da cafetería do Parque do Restollal e se isto é así, para cando está prevista a súa adxudicación. De non ser así, cales son os motivos polos que non se está facendo. Grazas. De acordo, grazas, señora Castro. Contesta o señor Domínguez. Bo día de novo. Pois para a prestación deste servicio están traballando precisamente no departamento para leválo a contratación de xeito inminente, coa previsión de que nos próximos meses, previos ao verán, se poida resolver a súa adxudicación.
Despois de 10 anos de servizo prestado pola antiga empresa, a adxudicataria, 8 máis 2 de prórroga, esta comunicounos a finais do 2024 a intención de non continuar coa actividade. Para licitar de novo este servizo, pois foi necesario realizar unha diagnose do estado actual das instalacións e definir as actuacións de mellora que se deben levar a cabo para a súa posta en funcionamento de novo. Unha vez definidas estas necesidades e orzamentadas as obras precisas, xa se incorporaron aos pregos de contratación para a tramitación do concurso público. Seguiremos traballando para que as persoas usuarias destes parques gocen desta prestación o máis pronto posible, que, como dixen antes, pois poida ser antes do verán. Non sei se quere facer uso do minuto, señora Nada, Castro. doume por satisfeita, si que é verdade que xa pode estar ben diagnosticado, porque tampouco é unha instalación demasiado grande, levamos 3 meses ca diagnose, pero eu collo a palabra ao concelleiro de que antes do verán pois isto estará funcionando. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Señor Domínguez, non sei se quere, non? Ben, pois, se lles parece, facemos agora un descanso e volvemos ao pleno ás 12:45, a 1:45, se san puntuais, por favor. Socialista sobre o modelo de xestión da plataforma logística para o reparto de mercadorías. Ten a palabra a señora Rosón. Por favor, pasen e cerren a porta ou queden fora como queiran. Cando queira, señora Rosón. Bueno, moi bo día de novo a todas e a todos. O proxecto para a creación dunha plataforma logística para o reparto de mercadorías de última milla é un proxecto fundamental que supón modernizar a distribución urbana de mercadorías facilitando o abastecemento do casco histórico, o tempo que reduce as conxestións de tráfico, evitando as molestias e tamén diminuindo o efecto que ten o paso de vehículos pesados no corazón da nosa cidade, patrimonio da humanidade. Estamos ante un proxecto que non só optimizará o transporte e distribución de mercadorías, senón que permitirá, ademais, reducir as emisións contaminantes, dar novos pasos na implantación real das zonas de baixas emisións, o tempo que pode atraer novas oportunidades de negocio. E, polo tanto, un proxecto estratégico. Desde setembro do 2021, data en a que desde o Goberno Socialista de Sánchez Bugallo presentamos a solicitude a unha subvención dos Next Generation, e desde febreiro do ano 22, data na que se nos concedeu esa subvención, deronse importantes avances para executar este proxecto en prazo. En marzo do 2022 encomendámoslle a xestión do proxecto a Uninova para que esta definira o modelo de emprego desta infraestructura. En decembro dese mesmo ano
aprobouse a implantación do casco histórico como zona de baixas emisións en liña co previsto ca convocatoria de axudas europeas. E o máis importante, en febreiro do ano 2023 asinamos o convenio con Mercasa que permitía executar as obras do centro logístico de provisión e distribución de mercadorías da cidade histórica. Un convenio polo que o consorcio se encargaría da redacción do proxecto, así como da execución das obras e a dotación do centro, recorrendo para iso o medio propio Traxa. Uninova encargaríase do Gabinete Técnico de Xestión Integral do proxecto, analizando datos de demanda e necesidades e pilotando o proceso de participación e sensibilización social. Mercasa, pola súa banda, realizaría o estudo e elaboración de documentos que debería sustentar a definición de modelo de xestión. En isto último, no estudo e demanda de necesidades e no modelo de xestión, queremos encadrar esta interpelación. Contando este goberno local co convenio entre Mercasa, Consorcio e Concello asinado antes de chegar á alcaldía, desde febreiro do ano 2023, que é o que fixeron nestes 2 anos para impulsar a plataforma de reparto de mercadorías no casco histórico. Con ese documento asinado, só había que aprobar o Plan Especial de Infraestructuras para a implantación da plataforma no polígono do Tambre e definir o modelo de xestión. Coordinarse entre as diferentes institucións para que as obras se finalicen en tempo e prazo, pero sobre todo para que teñamos ese modelo de xestión claro para cando iso ocurra. Claro, despois de varias datas fallidas de inicio das obras, efectivamente a construción da plataforma, como todos sabemos, está en marcha e o edificio DIN que estará listo a finais deste ano. Sobre todo porque ten que estalo para non ter que devolver a subvención de 4 millóns de euros dos fondos europeos conseguida no pasado mandato. Pero unha vez o edificio este rematado, que vai pasar con el? Activo no ano 2025, pero operativo, cando vai a estar operativo? Eu, con este proxecto da plataforma logística, vexo falta de planificación e pouco interese, pouco ou ningún interese por parte do goberno local. Miren, teño unha premonición e 7 preguntas. En función da resposta a esas preguntas, a miña premonición será certa ou non. Digo, a miña premonición é que a plataforma logística de reparto de mercadorías non vai a estar operativa neste mandato. O edificio estará rematado, pero non o porán en marcha e creo que non o van facer porque o desinterese neste proxecto nestes 2 anos que levan na alcaldía pois é grande, sobre todo porque ese discurso das políticas valentes se lle cae cando chega a hora da verdade e temen pois probablemente os efectos do cambio na distribución dos produtos que isto pode conlevar para as comerciantes e hosteleiros do casco histórico. Equivócome, señora alcaldesa. Se me equivoco, estou segura de que saberán responder a cada unha das 7 preguntas que lle fago. Cales son as previsións de finalización da obra para a construción da plataforma logística no polígono do Tambre? En que estado se atopa a análise de demanda e necesidades para a plataforma de reparto da última milla que comprometería o modelo de xestión da mesma? Con que liñas de traballo avanzan desde o goberno local consorcio da man de Uninova para determinar o modelo de xestión? Optarase por un modelo público no que a flota de automóviles sexa de titularidade pública, un sistema concesional ou un sistema privado no que as propias empresas distribuidoras adquirirán eses vehículos? Que prazos manexa o goberno local para tramitar e aprobar a regulación correspondente descontar da segunda intervención que permita a posta en marcha desa infraestructura, dando por certo que a estación de reparto estará pois operativa a finais deste ano, cando estará activa en funcionamento? Produciso algún avance nas conversacións con Mercasa ou Mercagalicia a hora de coordinar a posta en marcha da plataforma? Resumindo nunha soa pregunta, vai a entrar en funcionamento o novo sistema de reparto no casco histórico antes do ano 27? Moitas grazas. Grazas, descontarei un minuto da segunda intervención e como vou ser eu que lle vou contestar, vou poñer aquí o tempo para comezar.
Ben, pois, moi bo día. É certo que esta solicitude de interpelación e tamén agora na intervención da concelleira o que dá conta é dese xerme inicial do proxecto que se está executando nestes momentos, o Centro Logístico de Acopio e Distribución de Mercadorías, coñecido como Plataforma Logística, e que hai que recoñecerlle, non podía ser de outra maneira, o anterior goberno unha iniciativa dirixida a diminuir a presenza de vehículos para o transporte de mercadorías na cidade histórica e, por tanto, tamén as molestias e a polución que producen. Tamén hai que recoñecer o mérito a quen artellou ese complexo entramado de acordos en que se incardinaron o Consorcio, as empresas públicas Mercasa e Traxa e a Sociedade Municipal Uninova, ademais do propio Concello. Mais o certo é que da literalidade da interpelación e tamén aquí da exposición da concelleira podería parecer que en xuño de 2023, cando o Grupo Socialista perdeu as eleccións municipais, xa estaba todo feito e que o único que había que facer era executar os fondos conseguidos coas canles definidas e a operativa pautada no convenio. Bueno, compre aclarar nese sentido algunhas das imprecisións que eu creo que foron ditas. A primeira era que un cargo a Uninova non tiña por obxecto definir o modelo de xestión, senón funcionar como gabinete técnico do proxecto, compilar e analizar os datos sobre a demanda de necesidades e realizar un proceso de participación e sensibilización social. A segunda é que resultan algo chocantes as afirmacións de que só quedaba aprobar o Plan Especial de Infraestructuras para a implantación da plataforma ou que só cumpría executar os fondos. Para acreditar que eses só son algo excesivos, relato a seguir algúns dos fitos que se alcanzaron durante este mandato, que dan conta de que aínda había moito por facer. No ámbito urbanístico, elaborouse o proxecto de expropiación dos terreos, que se aprobou o 23 de outubro de 2023, unha vez verificada a aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, o 11 do mesmo mes, e que afectou 14 parcelas e 37.685 metros cadrados. En canto se accedeu aos terreos, realizáronse os estudos xeotécnicos imprescindíveis para completar o proxecto. Traxa presentou o proxecto en xuño de 2024, ficando en evidencia que era imprescindível abordar as obras de urbanización exterior e que eses custos non estaban previstos nin adxudicados no encargo a Traxa. En consecuencia, o Concello, como promotor da plataforma, encargou o proxecto técnico para realizar estas obras de urbanización e dotou os fondos necesarios para facer fronte a un orzamento base de 629.181,26 euros. O axuste do proxecto técnico determinou a necesidade de completar as expropiacións con algo máis de outros 1.000 metros, recollidos nun proxecto complementario que foi aprobado na Xunta de Goberno esta mesma semana. Un proxecto que se integra coa senda pionil que se vai executar como resposta á demanda veciñal da zona da Gracia. Nesta altura, as obras do centro de distribución estánse executando e deberán rematar neste ano o tempo que as de urbanización exterior. Mais o Concello non estivo distraído, nin está, como di agora vostede, desinteresado para nada no que toca aos aspectos económicos e ao modelo de financiamento. En relación co primeiro, non ficamos cunha visión reducida ou reducionista do proxecto que únicamente o cinguixe a dar servizo ao reparto de mercadorías da cidade histórica. Entendemos que a súa previsible e prevista integración en Mercagalicia, sumando sinerxías cun centro de distribución que o Concello xa ten e co coñecemento e a experiencia de Mercasa, fai totalmente verosímil un proxecto que sexa máis ambicioso e útil, non só para reducir as emisións na cidade histórica, senón de cara á dinamización económica do noso municipio, da nosa comarca e, por que non, dunha contorna máis ampla. Estou segura de que coñecen perfectamente os membros do Grupo Municipal Socialista as conversas mantidas con Mercasa, a súa boa disposición por apostar xunto co Concello por un nodo logístico que sirva a interrelación da produción agroalimentaria e doutro tipo de mercadorías co exterior e co interior da cidade. É evidente que neste camiño cumprían algunhas medidas nas empresas do noso sector público que as reforzasen e que lle desen pulo. Esa foi a razón, ademais, de incorporarmos un novo conselleiro delegado a Uninova ou unha directora xerente que despois do proceso selectivo resultou ser unha persoa con experiencia e coñecemento directo sobre o proxecto. E este impulso logrou que por fin se activasen os procesos de recollida de datos, de contacto cos sectores distribuidores e receptores de mercadorías para coñecer as súas necesidades, as súas capacidades e para deseñar de xeito dialogado o modelo de xestión xurídico-administrativa e o modelo de viabilidade económica. Esa é a fase en que estamos agora mesmo.
A análise inclúe, entre outras actuacións, inquéritos a máis de 1000 negocios, ten un prazo de entrega que remata a mediados de maio e a medida que se vayan tendo datos nas reunións de seguimento, iránse vendo de adiantar as tarefas, todo o que se poida. O estudo e elaboración de documentos que sustenten a definición do modelo de xestión está previsto desde aquel convenio inicial en colaboración con Mercasa, tendo en conta eses datos fornecidos polas análises que acabo de mencionar. Con esa entidade empresarial estatal mantemos un diálogo permanente. Houbo xuntanzas da Comisión de Seguimento do Convenio, reunións técnicas en Madrid, en Compostela, chamadas, reunións ca presidencia, conversas formais, informais, mensaxes, correos. Temos unha sociedade e confluímos no obxectivo de impulsar este proxecto e resolver todas as cuestións que implican, cunha vontade de colaboración mutua, selada, ratificada e reiterada. E, pola nosa parte, entendemos que é unha colaboración moi frutífera. Permite incorporar coñecemento, experiencia e recursos. Mais no centro da definición do modelo de xestión está o propio Concello, con todo o apoio externo, a participación e a información que cumpra, dirixida polos servizos xurídico-administrativos, como corresponde a un servizo público municipal. En este sentido, existe unha folla de ruta ou cronograma, que se quere, vamos, non hai ningún problema, está aí a folla de ruta ou cronograma que inclúe unha consulta preliminar a operadoras do mercado, de xeito similar ás desenvolvidas para o despregamento da fibra óptica ou para o Smartiago, sobre a que se está a traballar neste momento. Podía explicar cales son todas as cuestións que se van sobre as que se están traballando de maneira máis detallada, pero certo que optamos por un modelo evidentemente que é transparente, con concorrencia, con colaboración participativa, que ten vantaxes, porque significa moita máis pluralidade e diversidade, mas significa tamén que sexa máis traballado e demorado. Unha das cuestións que se pretende analizar con esta consulta de mercado, á vista dos custos, dos retornos, das amortizacións, da vida útil, é precisamente a relativa aos vehículos de reparto, tendo en conta a viabilidade do proxecto e o máis conveniente para as partes usuarias e para os intereses xerais do Concello. Así que esa é a folla de ruta trazada, desenvolver o marco normativo que acompañe e regule este complexo proxecto para cumprir o obxectivo que se sinalou no seu día, reducir as emisións e optimizar o reparto e achegar tamén un impulso positivo ao noso tecido económico, incluir todo no mesmo paquete. En breve comenzaránse a redactar estas normas para compasalas co resto dos procesos e que estean aprobadas en vigor no momento de comezar a actividade da plataforma, que agardamos que suceda no primeiro semestre do próximo ano. Por tanto, espero que a súa profecía non se cumpra. Desde logo, por parte deste Goberno, traballaremos todo o que poidamos para que iso sexa así e para que esa actividade sexa unha realidade en canto sexa factible. Temos as dúas un minuto menos, así que pasamos agora a... eu tamén... Cando queira. Eu tamén aspiro a que a súa premonición se cumpra polo interese que ten este proxecto e que temos e as necesidades que temos na nosa cidade. Con respecto ás cousas que acaba de decir, eu creo que concorrencia ata agora cero. Cando fai un discurso das cousas que fixemos nós, pois, se se aproba a expropiación en outubro do 2023 non empezou en xullo dese ano o proceso de expropiación. Moitas máis cousas das que falou xa estaban en marcha, por suposto que a experiencia da cidade histórica estaba plantexada para que poidera servir para repartir e distribuir en todo o conxunto do termo municipal. E o diálogo con todos os axentes, os partners neste proceso inicial e os de fora, xa estaba totalmente en marcha e era altamente, como vostede di, pois armónico. Dende logo, os estudos e as reflexións, todos estamos de acordo que está moi ben, pero a estas alturas, coa plataforma logística en obras, pois non pode ser que aínda non exista ese modelo de xestión claro e determinado, non pode ser porque en función do sistema polo que se opte, pois haberá que aprobar unha regulación e iso implica moito tempo, como vostedes saben. O saben mellor agora que cando estaban na oposición, pero agora o saben moi ben. Se hai que licitar os servicios, se ten que poñer en marcha dende o Concello, en que prazos nos moveríamos. Aí temos o caso do transporte que aínda
onde están os pregos? O novo contrato, de novo, pois os prazos mediríanse en moito tempo. Despois destes 7 minutos de discurso da alcaldesa, teño pois máis claro que antes pois que esa premonición miña pois é difícil que se cumpra. Eu, sinceramente, repito que agardo que me sorprendan, pero non creo en milagres. Todas sabemos dos tempos da administración que cada día pois son máis complicados. Nada máis e moitas grazas. Ben. A ver, eu pensaba, e ademais na intervención así o fixen, non? Recoñecer o traballo feito polo goberno anterior, neste sentido, creo que é importante, un proxecto interesante, que agora pode ter unha panca e ser moito máis ambicioso, e non centrarme en algunhas cuestións que eu creo que tamén o goberno anterior é coñecedor, non sei. Pois o mellor tamén cabía reflexionar sobre se a sociedade de Uninova contaba con todo o que necesitaba para impulsar o que se lle comentou, o que se lle encomendou no seu momento, porque non foi tan fácil, e eu estou segura de que vostedes son conscientes, non, o goberno anterior diso, porque o encargo aprobouse en xuño de 2022, e un ano despois, non, como puidemos constatar, pois seguía no mesmo punto. Hai determinadas cuestións onde creo eu que había, neste caso, que impulsalo tamén reforzando, non, a sociedade, conseguindo reforzala, pero creo que o que nos temos que centrar é no interesante. Compostela ten unha localización privilexiada, é centro neurálxico, conectada por estrada, por ferrocarril, un moderno aeroporto, está situado, vamos, en un lugar excepcional. Consigamos a partir de aí apostar por este proxecto, desde logo este goberno está empeñado niso, e completalo con esa demandada estación de mercadorías, con esa política aeroportuaria de país, con desenvolvemento de solo industrial e completar ese proxecto dun nodo logístico que é estratégico para Santiago. Esa é a nosa aposta, niso estamos traballando, tecendo alianzas como a de Mercasa, de outros organismos estatais, teremos, non, compraceríanos a obter, pois tamén un certo compromiso a este respecto da Xunta de Galicia e que este fose un proxecto do conxunto da corporación, un proxecto que debe ter o impulso e o entusiasmo de todas as persoas que forman parte desta corporación e de todas as entidades implicadas. Eu xa digo, simplemente remato. Espero que, ademais das premonicións, non, que se cumpran, que todo o mundo rememos na mesma dirección. Rematada a interpelación, pasamos, se lles parece, ao apartado de mocións. A primeira da moción é a presentada polos grupos socialista de Compostela, Berta e do BNG, de apoio á movilización SOS Sanidade Pública. Aquí van facer intervención, como é lóxico, os 3 grupos que presentaron a moción, e comezamos aquela por a señora Rozas, cando queira. Espere que poña o tempo, que está mal posto. 3 máis 1, cando queira. Moi bo día a todas e a todos de novo. Volvemos a traer este pleno, non é a primeira vez, estou segura que lamentablemente tampouco será a última, unha moción coa que queremos mostrar o noso apoio á reivindicación da plataforma SOS Sanidade Pública, que son as reivindicacións de todos os galegos e de todas as galegas. Unha moción que ben podería levar por banda sonora esa canción, ese tema archicoñecido de Joaquín Sabina de Nos sobran los motivos. Porque por máis que o propio conselleiro de Sanidade se empeñe en negar a realidade e en dicir xusto o contrario, en dicir que non hai razóns para que saiamos á rúa o próximo 6 de abril para exixir unha mellor sanidade pública, isto non é así. O conselleiro tira do argumentario clásico do Partido Popular e resume todo dicindo que a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública é unha manifestación ideolóxica. Non sei se lle pediu o conselleiro o carné da afiliación a todas as persoas que trasladan as súas queixas sobre a situación que está a padecer a nosa sanidade pública. Non sei se lle pediu o conselleiro o carné de partido a Patricia Villasenín, unha muller, unha paciente oncolóxica que nestes días relataba nos medios de comunicación que ten 9 citas médicas pendentes de concretar. Algunha delas con atrasos de máis de 4 meses. Insisto, unha paciente oncolóxica.
coa importancia que teñen as revisións diante dun cancro, coa carga psicolóxica que supón para os doentes ese tempo de incertidume. E non o de Patricia, o de Milagros, o de Fernando, por citar algúns dos nomes que deron o paso de facer a denuncia pública, non son casos illados. Probablemente todas e todos os que esteamos aquí hoxe, todas e todos coñecemos pacientes oncolóxicos e probablemente todas e todos somos sabedoras dos atrasos que están sufrindo nas súas revisións. Eu pídolles que fagan a súa intervención todos os portavoces dos grupos municipais dende a honestidade e dende o recoñecemento dunha realidade. Porque por máis que a Xunta de Galicia quera agochalo coas chamadas as sendas dinámicas, unha maneira ben imaginativa de denominar ese buzón no que as doentes entran, pero non sabe cando van a sair, un eufemismo que a Consellería lle vale para falsear os datos das listas da Garda e as doentes, as usuarias, para desesperarse. A mesma desesperación de Luís Garea, que lle pon nome ás demoras máis alá do servizo de oncoloxía, porque non é algo excepcional ou específico de oncoloxía. Luís Garea, 540 días esperando por unha cita de traumatoloxía no Hospital Clínico de Santiago. Imagino tamén que a súa queixa será para o Conselleiro de Sanidade unha queixa ideolóxica. Como a de Carlos, que leva un ano esperando por unha operación de vesícula. Temos máis de 20.000 persoas en espera dunha proba diagnóstica na área sanitaria de Santiago, o 35% do total de pacientes en lista de espera en Galicia. E tampouco os problemas se reducen só á atención especializada, e o tempo que me pase restemo da segunda quenda, señora alcaldesa. Non se reducen só á atención especializada. Onte mesmo, mentras estaba preparando esta intervención, fixen o intento de solicitar unha cita médica, unha cita en pediatría no meu centro de saúde. 11 días de espera. Fixen tamén o intento de solicitar unha cita médica no meu médico de familia. 15 días de espera en atención primaria e un primeiro oco baleiro nunha única franxa horaria. De verdade cree o conselleiro que é ideolóxico queixarse porque a unha crianza non a poida ver a súa pediatra ata dentro de 11 días? De verdade o cree? Quen agarda por levar a pediatra o seu neno ou a súa nena 11 días? Ninguén. E así comeza outro dos problemas que temos na nosa sanidade pública, que é a saturación dos servizos de urxencias. Penso que non é necesario tampouco que relate cal é a situación, porque todas e todos, estou segura, o sufrimos nalgúnha ocasión. Todas e todos vimos as imaxes de doentes polos corredores agardando durante horas e horas. E por iso, insisto, como comecei, sobran os motivos. Sobran os motivos para que apoiemos a convocatoria da plataforma SOS Sanidade Pública, que recolle unhas reivindicacións que, insisto, son a de todas e todos nós. A sanidade pública, e remato, a sanidade pública é un piar fundamental do estado de benestar e con esta convocatoria o que exiximos é que o siga sendo. Moitísimas grazas a todos. Grazas, quedanlle 30 segundos para a seguinte intervención polo Grupo Municipal Socialista. Señora Álvarez, cando queira. Ben, bo día, moitas grazas, alcaldesa. Perdoante a miña torpeza, salgo de traballar ás 8 da mañán, empato con... teño medo a torpedear algo. Comenzo dicindo que non creo que se cuestione o orgullo que podemos sentir cada un de nós polo tema da sanidade pública. Sentímonos orgullosos. Tampouco gustaríame escoitarme que estas reivindicacións chegan tarde. Nunca se chega tarde cando hai ganas de mellorar en algo tan esencial como é a atención sanitaria de cada un de nós. Atopámonos con unha situación de envellecemento poblacional, isto quere decir pacientes pluripatolóxicos, que isto vai ir a máis porque é a carreira, a senda natural que está collendo a nosa población. Unha dispersión geográfica que caracteriza Galicia,
fai moito máis complexo a atención á chegada rápida. Recordemos que máis da mitade de entidades singulares de España se atopan en Galicia. E, ademais, atopámonos cunha xubilación moi pronta da maioría da plantilla de médicos, en concreto, en situación de médicos de familias, o 43% deles nos próximos anos van a xubilarse e hai que ter un relevo que non vai chegar. É un problema histórico que debía haberse desenvolvido unha estrategia dende hai tempo e que estamos arrastrando e vamos a padecer todavía máis. Recordemos que o médico de familia pois é a porta de entrada do sistema sanitario e quen coordina a actuación das diferentes especialidades. En cuanto a esta exposición de motivos, creo que sempre hai que apoiala. Creo que non é malo apoiala. Temos un bo sistema sanitario, pero temos que seguir peleando por el. En canto a esta exposición, quería concretar, pois, cando falan de máis atención primaria, están a falar de máis dotación nos centros de saúde e nos PACs. Recordemos que hai PACs consultorios que están sendo atendidos con persoal sanitario a media xornada, sin o material suficiente como para que sexamos rápidos, para que sexamos eficientes e non obstaculicemos a urxencia extrahospitalaria que podamos xa resolver desde o propio PAC. Fálase tamén da premura e da necesidade dunha resposta por parte dunha consulta, como decía María, en 24, 48 horas, tanto consulta presencial como telefónica. Si me gustaría aquí incidir que temas da digitalización, claro que axuda, a teleasistencia, claro que axuda, pero coidado, cando estamos a falar de xente maior que é moi resolutiva coas apps, hai xente que sí, pero hai outra xente que detrás desa xestión son os propios fillos, os propios coidadores. Non podemos presumir que todos son perfectamente solventes para poder facelo. É importante destacar tamén que a teleasistencia sempre ten que ser solicitada polo médico de maneira persoal, polo médico, polo sanitario, porque de maneira personal e individualizada ti ves que ese paciente pode resolverse a través de ese medio. É importante non generalizar. Si hai situacións que se están intentando solventar tanto desde a Consellería de Sanidade como é a reducción da burocracia. Hai meses para aquí, si se está a reducir pois o sistema burocrático para os médicos de familia que se atopan moi desbordados e que restan minutos para atender o paciente. Recordemos que a minutaxe para que o paciente se xa atendido polo seu médico de familia é tan só de 4 ou 5 minutos, entre que chega, se desviste, pode ser explorado, pois é tempo contra. Tamén se fala de máis atención hospitalaria, unha utilización plena. Ben é certo, descónteme, alcaldesa, ben é certo que xa se han comenzado a utilizar as instalacións hospitalarias que eran desérticas pola tarde e que agora xa hai maior dinamismo. Pois posiblemente haya que potenciarlo mucho máis co fin tamén de reducir as listas de garda reais. Como estamos contando, cando un paciente é aplazado a súa intervención cirúrxica que está posto de maneira ordinaria 3 veces. Como se conta esa reprogramación por paciente, por proceso, etc. Moi cuestionable desde o meu punto de vista. Máis sanidade pública, sobre todo querendo incidir en maior estabilidade laboral. Un profesional sanitario pode ter o ano 100, 150 contratos. Sae da noite, se lle corta o contrato, co cal ao saínte da garda non conta como xornada laboral. Unha estabilidade laboral permite a unha maior retención de talento, permite a formación continuada por parte do persoal sanitario que é tan necesaria como en outras profesións, por suposto, e que ademais esa estabilidade laboral pois dá lugar a que se favorezca asumir papéis para poder asumir o liderazgo e poder desta maneira organizar os teus propios equipos, co fin dunha maior planificación nos coidados sanitarios. Si me gustaría, non sei como voi de tempo, alcaldesa. Quedanlle 15 segundos para rematar todo o tempo. Ben, pois, nada,
maior esforzo por parte do goberno autonómico, maior esforzo por parte do goberno central, si decir que hai mentalidade desto desde o ano 2019 ao 2023 foron un 23% de incremento en plazas adxudicadas aos MIR, e que isto, por suposto, pois vai requerir de moito máis porque vai ser insuficiente. Ten que Xa rematar. está. Gracias. Sinto moito porque é difícil vir a un pleno despois de non dormir, de traballar a noite anterior, sinto, pero ten a palabra agora a señora Louzao cando queira. Moi bo día, si a verdade é que tes mérito, Marta, porque estar nun pleno toda a mañá despois de traballar toda a noite ten moito mérito, hai que recoñecelo. Pois moi bo día a todos e a todas, e presentamos esta moción, como xa lembraba, desde apoio á movilización convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública o próximo 6 de abril, aquí en Compostela, para denunciar unha vez máis a situación de emerxencia na que se atopa a sanidade pública galega, que despois de tantos anos de goberno do Partido Popular ten recursos minguados que non garanten unha atención digna e de calidade para a poboación galega e compostelá, tal e como repasaban agora pois estas dúas compañeiras. Vertebran esta moción 3 peticións que non lle son alleas á veciñanza do noso concello, que sofre en primeira persoa o recorte de servizos e recursos que empeoran o servizo público de saúde desde a atención primaria ata hospitalaria. No caso de Santiago, por exemplo, coñecemos as protestas das médicas do PAC polo novo plan funcional que lles implica máis carga de traballo e máis dificultades para conciliar. En atención primaria, sufrimos o recorte de nutricionistas que se no conxunto do país supón pasar de 95 a 45 profesionais. No noso concello deixanos unha polas tardes no Centro de Saúde Concepción Arenal e outra que rotará entre Fontiñas e Valga e que será a mesma profesional de referencia para os centros de saúde das Fontiñas, Vite, Galeras, Valdodubra, Negreira, A Baña, Valga e Pontecesures, por poñer algún exemplo. Ademais, contamos cun hospital de referencia para unha área sanitaria moi extensa na que non deixan de sucederse as denuncias de pacientes nos medios de comunicación que dan boa fe da situación que se está a vivir no Chus. 19 de marzo de 2025, Galicia Press, unha paciente de oncoloxía denuncia, como lembraba a compañeira María Rozas, que ten 9 revisións pendentes no Hospital de Santiago. 28 de febreiro de 2025, Xornal de Compostela, grave colapso nas urxencias do Chus que volve poñer en cuestión a atención sanitaria en Compostela. 13 de febreiro de 2025, el Correo Gallego, a Asociación de Pacientes denuncia un novo colapso nas urxencias do Hospital Clínico con ata 33 persoas enfermas nos corredores de acceso. Podería continuar poñendo exemplos actuais ou dos últimos anos porque a hemeroteca garda testemunha desta terrible situación a que se ve sometida a cidadanía galega e, en particular, no caso que nos atinxe a Compostelá e a do nosa área sanitaria. O Partido Popular, a fronte da Xunta de Galicia, leva máis de unha década cunha folla de ruta clara: reforzar a atención privada cunha man mentras desmantela o servizo público de saúde coa outra. E é que o seu interese é que funcione ben a sanidade privada, por acción ou por omisión, a base de que a pública funcione mal. Así de simple e así de duro. As longuísimas listas de agarda que padecemos, que empeoran semestre a semestre, expulsan as doentes do sistema público para recorrer a citas na sanidade privada. Todas as persoas deberíamos ter garantida a atención no sistema público, mais a enfermidade non agarda e en moitas ocasións vémonos obrigadas a recorrer a privada como resultado da inseguridade e incerteza que nos ocasionan estas listas de espera. O PP utiliza sempre o argumento da falta de profesionais ou bota balóns fora para responsabilizar o Goberno central da súa xestión, mas a realidade é que foron eles que durante anos non convocaron a totalidade das prazas MIR que tiña acreditadas polo Ministerio e que mantivo persoal en condicións precarísimas, facendo que moitas optasen por emigrar. Résteme da segunda quenda, se me paso o remato. Están legislando con medidas que son malos parches que non alcanzan o fondo da cuestión e é o momento de que hai que alcanzar ese fondo da cuestión para reverter esta situación. A proposta estrela de cubrir as prazas de difícil cobertura con concurso de méritos é unha medida que, ademais de non ser ben recibida polas profesionais, tampouco soluciona a situación das prazas de difícil cobertura, porque despois de anos e anos desta desastrosa xestión pode ser difícil cubrir prazas ata no Centro de Saúde Concepción Arenal, en pleno centro do noso concello. É preciso, por tanto, unha gran reforma estrutural do noso sistema de saúde e é hora de que se afronte esta situación na que está a nosa sanidade para reverter tantos anos de impacto de políticas dirixidas a recortar recursos e servizos e a privatizar a atención sanitaria.
Por tanto, sumámonos á convocatoria da plataforma SOS Sanidade Pública porque é urxente poñerlle freo a unha situación que pon en perigo a nosa saúde por responsabilidade coa veciñanza do noso Concello e co conxunto da sociedade galega. Moitas grazas. Grazas. Polo Partido Popular, señora Ferreiro, cando queira. Ola, bo día a todas e a todos. O noso grupo non pode apoiar esta moción porque a nós tamén nos sobran os motivos, e direilles por qué. O maior problema que ten actualmente a sanidade no conxunto de España é a falta de médicos, en concreto nas categorías de médicos de familia e de pediatría. A Consellería de Sanidade está a impulsar un plan de recursos humanos para programar as necesidades presentes e futuras. Con todo, a principal dificultade atópase no Ministerio de Sanidade do Goberno Central, que tras 6 ministros non foi quen de arranxar este problema. Desde Galicia reiteramos a necesidade, entre outras, de aumentar a acreditación das prazas MIR, de axilizar os trámites para homologar as titulacións dos títulos estranxeiros, de acelerar a implantación da especialidade de médico de urxencias. Para paliar este déficit, a Xunta adoptou medidas no eido das súas competencias. As convocatorias por concursos de méritos, maior puntuación para as persoas que traballen nos comarcais, duplicou a oferta de prazas formativas de Medicina de Familia en Galicia, aprobación dende o 2012 de ofertas públicas de emprego cun total de 13.710 prazas fixas, e en concreto 9 convocatorias nos últimos 5 anos. Pero ademais a Xunta fixo o que non fixo ningunha comunidade autónoma, comentado anteriormente pola compañeira Miriam Louzao, habilitar a posibilidade de facer máis atractivas as prazas de atención primaria máis difíciles de cubrir, ofertándoas en propiedade mediante concursos en oposición, o que permitiu cubrir prazas que levaban anos vacantes, que, por certo, non contou co apoio do BNG e do PSOE. A maiores destas medidas para afrontar os déficits de personal, tamén se melloraron as súas condicións laborais e retributivas. A Xunta está a facer os seus deberes. Lamentamos que o Goberno de España se manteña na inacción e non achegue solucións. Porque o Goberno galego está a facer no ano 2025 o maior investimento da historia para optimizar a sanidade e prestar a mellor asistencia aos pacientes. Máis de 5.331,75 millóns, que representa o 40% do total das contas autonómicas. O incremento vese reflectido na atención primaria con 1.668 millóns de euros e na atención hospitalaria con 3.478 millóns de euros. O orzamento do Sergas aumentou nun 45,8 en relación co que aprobou o bipartito PSOE-BNG no ano 2009. Así mesmo, nunca antes houbo tantos profesionais contratados, máis de 45.000, un 24,1% máis que en 2008. Máis de 8.700 profesionais traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. En relación ao ano 2009, os orzamentos en gastos de personal aumentaron nun 43%. Nos orzamentos da Xunta para o ano 2025 hai casi 200 millóns de euros máis co capítulo de persoal de atención primaria que os que tiña o orzamento do bipartito no ano 2009. Pero do que non cabe dúda é que nos últimos anos acadáronse grandes avances na saúde pública galega. Na actualidade, Galicia conta co calendario vacinal máis completo do mundo. Tamén se conseguiu estender nestes anos a toda Galicia o programa de cribado de cancro de cervix, cando a maioría das comunidades autónomas están aínda iniciando a súa implantación. Respecto ao cribado de cancro de mama, ampliouse desde os 69 aos 74 anos a cobertura do programa. Temos o cribado neonatal máis completo de España. Tamén se implementou o Plan Galego de Hospitalización a Domicilio para consolidar unha atención na casa que mellora a calidade de vida dos doentes, permitíndolle continuar o tratamento e evitándolle un ingreso prolongado no hospital. Galicia conta cun plan de saúde mental post-Covid-19 2020-24 dotado con 83 millóns de euros que supuxa a creación de 241 novas prazas de persoal de saúde mental. Aprobouse tamén un plan de infraestructuras de atención primaria. Nos últimos 15 anos, o Goberno galego realizou actuacións de construcción ou reforma en máis de 130 centros por valor de máis de 160 millóns de euros. Por todo isto, por máis vostedes entenderán que non vamos a apoiar esta moción. Grazas, señora Ferreiro. Ten 30 segundos. Quere usalos a señora Rozas. Ao chegar a 30 ten que parar. Sí. Vale, bueno, de forma moi rápida porque teño moi pouco tempo.
Eu, despois de escoitar a voceira do Partido Popular, sinceramente, non sei cales son eses motivos que lles levan a non apoiar o que pide esta moción, que vou resumir en 3 frases: máis atención primaria, máis atención hospitalitaria e máis sanidade pública. Vostede, na súa intervención, foi contradictoria e incoherente. Por un lado, decía, nos sobran os motivos, porque o estamos a facer moi ben dende a Xunta de Galicia, melloramos todos os indicadores, o cal os datos din unha cousa diferente. Ten que rematar. E por outra decía, non vamos a apoiala porque isto non depende da Xunta de Galicia, senón do Estado, ou unha cousa ou a outra. Gracias. Señora Louzao, cando queira. Nada, simplemente engadir que calquera persoa que tivera a mala sorte de ter que pasar unha temporada nun hospital ou por unha mala situación sanitaria, veo que o sistema mantense en moitísimas ocasións polo inmenso compromiso do persoal, a quen tamén quero desde aquí agradecerlle ese traballo, pero non polas decisións que o Partido Popular toma en materia sanitaria. Demos aquí xa varios exemplos, non hai tempo para moito máis, polo tanto, insistimos no apoio á plataforma, no apoio á convocatoria da plataforma e pedirlle á sociedade pois que saia á rúa a seguir defendendo o que é de xustiza, nada máis. Señora Ferreiro, quere intervir? Sí. Está claro que a pandemia supuxo un antes e despois na xestión das listas de espera para todos os sistemas sanitarios públicos de España, polo que a Consellería de Sanidade decidiu intensificar a actividade de tal maneira que o ano pasado alcanzamos cifras récord, tanto en consultas como en cirurxías. Concretamente, en cirurxías superamos por primeira vez as 200.000 operacións, incrementándose en un 5,6 dentro do ano anterior. Galicia, a pesar das críticas, conta cos tempos medios de espera dos máis baixos do Estado. As porcentaxes de pacientes que agardan máis de 6 meses para operarse e máis de 60 días para a consulta son en Galicia máis dun 20% inferiores á media nacional. Galicia é a terceira comunidade autónoma coas menores listas de espera cirúrxica, só por detrás de Madrid e o País Vasco, e a segunda, despois da Rioxa, que menos espera nas consultas co especialista. Estamos no camiño dunha reducción sostida. Aínda que está claro que hai moito que facer, a Xunta de Galicia traballa cada día por mellorar a asistencia e tamén a prevención das enfermidades, como xa expuxen anteriormente. Un bo exemplo da nosa sanidade é que a sanidade galega comeza a situarse na vanguarda no que se refire a tratamentos oncolóxicos gracias ao novo centro de produción de terapias avanzadas ou á próxima posta en marcha do primeiro centro de protonterapia de España ubicado en Santiago de Compostela, así como a construción do novo aparcamento do Chus, que porá a disposición da cidadanía alrededor de 1.200 prazas, proposta, como vostedes saben, do noso voceiro Borja Verea. Non quero rematar sen agradecer o labor de todo o personal que traballa na sanidade pública para mellorar cada día a atención dos pacientes. Sen eles, nada disto sería posible. Gracias, señora Ferreiro. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polos grupos Socialista, Compostela Aberta e BNG de apoio á movilización SOS Sanidade Pública. Votos a favor. Grupos municipais, Socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo do Partido Popular para implantar unha ordenanza de protección e xestión do arborado da cidade e realizar unha auditoría do estado destas árbores. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias, alcaldesa. Buenos días. El arbolado es un elemento esencial de la infraestructura verde urbana, estructura el espacio público y presta servicios prioritarios para la calidad ambiental urbana, la salud y, desde luego, el bienestar de las personas. Con el marco incomparable que nos brinda la Agenda Urbana aprobada por Naciones Unidas y, desde luego, el Pacto Verde Europeo, Santiago debe aspirar a ser una referencia nacional en la conservación de la biodiversidad y en la protección y la correcta gestión y protección del arbolado urbano. Por eso, esa conservación y el buen mantenimiento de parques y jardines, así como la renaturalización de zonas verdes en nuestra ciudad, debe convertirse en una necesidad imprescindible para tener, como digo, una sociedad mejor y más habitable. Santiago es una de las ciudades más verdes de Europa y dispone de un patrimonio arbóreo de gran riqueza y también tiene un gobierno que presume de conciencia y compromiso medioambiental. Quien no recuerda los alegatos de don Jesús para justificar la no realización de intervenciones de limpieza en los alcorques o en aquel momento en el que defendía el importante papel que juegan las ratas urbanas en el ecosistema urbano, o sobre la insensatez de realizar podas a las que en cierta ocasión definió alegremente como verdaderas escabechinas
o masacres. Sin embargo, lamentablemente, esta preocupación no la vemos reflejada en lo que a la protección y conservación de los árboles y arbolados urbanos de nuestra ciudad se refiere. Baste recordarles varios ejemplos. Nada sabemos del Plan Director de la Alameda, verdaderamente uno de los espacios más singulares de nuestra ciudad, pese a que en diversas ocasiones se lo hemos reclamado. Nada sabemos tampoco del estado de los árboles y parques de nuestra ciudad, singularmente de su estado o de su peligrosidad para los viandantes, algo especialmente preocupante, ya que vemos que cada vez que Santiago es asolada por una tormenta, bueno, pues nos despertamos con árboles de gran porte en la Alameda o en la Robleda histórica de San Lorenzo, pues con ejemplares caídos, como digo, ¿no? Y qué decir del margen fluvial de Sarela, cada vez en peor estado y con árboles que tardan meses en ser retirados tras caer dentro de propiedades de vecinos o de esos mismos vecinos que viven en una constante incertidumbre porque muchos árboles amenazan con correr la suerte de los anteriores y que, bueno, pues que a pesar de las constantes peticiones al Concello y singularmente a usted, don Xesús, bueno, pues encuentran ausencia de interés o malas excusas, ¿no? O por qué no citar también pues las palmeras de Juan Carlos I, ese entorno tan singular y desde luego con una estampa tan singular que afectadas por el picudo, en efecto, pues se han talado, pero ahí se han dejado los tocones pues a modo morboso de recordatorio, sin que ustedes digan nada. Bueno, pues qué van a hacer en ese espacio, si se pueden o no reponer con ejemplares nuevos. Tampoco me resisto a recordar aquí esa plantación tan singular de carballos de poco tamaño que han realizado recientemente pues en la Carballeira de San Lorenzo, ¿no? Una plantación que supongo que difícilmente resistirá las hordas del festival, salvo que, bueno, pues ustedes haciendo un ejemplo de compromiso ambiental, pues den quizás a los participantes un par de talleres el día anterior pues sobre cómo usar los contenedores de basura, que la basura se deposita, don Xesús, dentro del contenedor y no en el entorno del contenedor, bueno, o cómo respetar esas plantaciones y no asolarlas, que es lo que pasará, como digo, después del paso de esas hordas del festival. Bueno, sea como fuere, para cuidar adecuadamente de los árboles y parques de nuestra ciudad, pues sería óptimo poder contar con un plan director de infraestructuras verdes y biodiversidad, o bien una ordenanza de protección del arbolado, que serviría singularmente, le ruego me descuente de lo que me pase, por favor, que serviría para realizar un exhaustivo diagnóstico o auditoría de la situación real del patrimonio natural de la ciudad y su gestión, estableciendo objetivos estratégicos, líneas de actuación y acciones para conservar, mejorar y potenciar, como digo, ese patrimonio natural tan singular de nuestra ciudad. Ciudades como Alcalá de Henares, Vitoria-Gasteiz, Baracaldo, Zaragoza, pues ya cuentan con ordenanzas similares. El punto de partida de ese plan director u ordenanza, pues bien podría ser compartido por todos. Es necesario tomar medidas para la protección del arbolado urbano y para ello es aconsejable, bueno, pues poder contar con un marco normativo de referencia que fije criterios generales, pues singularmente con los siguientes objetivos: la conservación de la naturaleza, la mejora de la estética urbana, entendiendo el árbol como un elemento del diseño urbano, pero un árbol es un elemento del diseño urbano, pero vivo, que es sujeto, que nace, crece y es sujeto también de morir, y por tanto es muy sensible para su salud, digamos, entre comillas, pues la alteración de su entorno, o el establecimiento de unas normas generales de protección que sean capaces de definir pues el conjunto de circunstancias urbanísticas y ambientales necesarias para realizar pues una plantación en condiciones adecuadas o un mantenimiento, evitar árboles en calles estrechas, poco soleadas, en fin, usted de esto sabe mucho, don Xesús. Bueno, o también regular las intervenciones en la proximidad del arbolado para evitar daños innecesarios, ¿no? Desde luego, y termino ya, la protección específica de determinados ejemplares, que deben ser, como digo, inventariados y catalogados en atención a esa singularidad. Y bueno, estoy absolutamente convencido y persuadido de que su completo compromiso, don Xesús, y esa sensibilidad de la que usted hace gala siempre con la cultura medioambiental, pues les llevará a apoyar esta moción. Muchas gracias. Grazas. Quedarán 50 segundos para a segunda intervención polo Grupo Municipal Socialista, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Ben, recoñezo que tiven que ler bastantes veces, bueno, bastantes non, algunha vez esta moción, porque non cría posible que o Partido Popular presentase esta proposta hoxe, unha ordenanza de protección do arborado da cidade. Tendo claro, e xa o digo desde agora, desde o meu inicio da intervención, o noso voto vai ser favorable. Teño que dicir que parécenos moi sorprendente esta militancia absoluta que amosan agora cando falan do arborado como un elemento esencial da infraestructura verde, urbana, para a saúde, o benestar das persoas, etc., etc., etc. Resulta un pouco incoherente, parécenos un pouco incoherente que falen de protexer as árbores cando vostedes defenden a súa tala, por exemplo, para facer unha senda de recreo e asfaltar un bosque de especial protección ambiental como é o bosque do Banquete de Conxo.
Por outro lado, na exposición de motivos falan do Pacto Verde Europeo. Hai menos dunha semana, o presidente valenciano, o señor Mazón, cuestionaba ese mesmo Pacto Verde, falando dun ecoloxismo mal entendido e dunha axenda ambientalista en Europa mal concebida. Bueno, estaría ben, non estaría mal, que hoxe nos aclarasen en que beira do río están como parte do Partido Popular que son. Eu espero que estén na acertada a vista da moción que vostedes presentan hoxe. Sobre o fondo da moción, nós, desde logo, comulgamos coa necesidade de facer unha correcta xestión, protección e conservación da biodiversidade e do arborado de Compostela, como non. Temos dúbidas de que unha hipotética ordenanza, se xa estuvera en vigor neste momento, pois permitira a senda que a Xunta do Partido Popular está executando, asfaltando precisamente as beiras do Sar. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Moitas grazas, alcaldesa. Bueno, a vigilancia e mantemento do arborado é constante e continuo na cidade e non depende de min solamente. Evidentemente non me dedico en persoa a eso, non? Hai un contrato que rexa a prestación do servicio de mantemento de zonas verdes de Santiago, que inclúe tamén o inventariado e avaliación periódica de todas as especies do espazo público. Faise pois revisando o estado de cada exemplar, existe un protocolo de actuación en situacións de inseguridade ou mala saúde co obxectivo de manter as árbores nas mellores condicións e previr os riscos para as persoas. Estamos falando de medio millón de metros cadrados de parques, 1,5 millón de metros cadrados de parques xa de ámbito forestal, o sea, moitísima infraestructura. Ademais, quero poñer en valor que o Departamento de Parques e Xardíns do Concello pois conta desde hai anos coa certificación EMAS, que é un regulamento comunitario de ecoxestión e auditoría, unha ferramenta desenvolta pola Unión Europea que recoñece precisamente aquelas organizacións ou administracións que implantaron un sistema de xestión medioambiental e que adquiriron o compromiso de mellora continua verificado mediante auditoría independentes. De feito, a última destas auditorías foi realizada por AENOR, teñen a súa certificación aquí na páxina web, en xuño do ano 24. Tras recibir esta certificación e enviala á Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade pois notificou a renovación da adhesión a esta certificación EMAS ata o 30 de xullo do 2025. Xunta de Galiza tamén certificación. Poden consultalo, pois como decía, na páxina web. Por tanto, entendemos que o primeiro punto desta moción que presenta o concelleiro pois non ten cabida, posto que o Concello de Santiago xa ten os deberes feitos desde hai anos e a actuación de parques e xardíns sométese a auditorías constantes. Por outra banda, pois avanzamos mellorando a nosa infraestructura verde. En primeiro lugar, redactando no seo do proxecto entre Sar e Sarela a Estrategia de Infraestructura Verde e Adaptación ao Cambio Climático de Santiago de Compostela, que concreta as estrategias de infraestructuras verde estatal e a propia da Xunta de Galiza. O documento que aprobaremos próximamente será a primeira estrategia local de Galiza, que concreta as outras de rango superior, como decía, europea, estatal e galega. Concrétase, ademais, toda esta estrategia con 5 actuacións piloto para renaturalizar espazos urbanos e forestais do anel verde exterior de Compostela que se executarán neste 2025. A Sazón, o Barrio Verde de Pontepedriña, Lagoa do Auditorio, Monteviso, Xardín Botánico e Lagoa de Cornes. Esta estrategia non ten carácter normativo, polo que tamén traballamos na redacción dun regulamento para a súa implementación. Non cremos, por tanto, que sexa preciso aprobar unha ordenanza co obxectivo que propoñen e, de todas formas, estando este goberno comprometido co mantemento e fortalecemento do espazo verde urbano, pois estudaremos a posibilidade. En calqueira caso, os carballos hai que plantanos pequenos e esperar 20, 40, 100 anos pois para que vayan medrando. Non se trasplantan con 50 anos, se plantan pequeniños e van medrando e o xeito que teñen para enraizar mellor. Grazas, señor Domínguez. 50 segundos ten, señor Constenla. Cando chegue a 10 debía de parar. Canda.
Gracias de nuevo, gracias a la señora Castro por anunciar el voto de ella y sus compañeros de grupo. Yo quiero decir que me deja sorprendido, señora Castro, y no voy a profundizar más, que usted, en fin, nos ponga como ejemplo al señor Mazón. Habitualmente el Gobierno nos acusa de ser responsables de la acción política de la Xunta. Ya usted es original y también nos culpa de la acción política de la Generalitat Valenciana. Bueno, pues es muy original, la felicito por ello, ¿no? Señor Domínguez, no deja de sorprenderme porque, mire, que usted justifique su inacción, su falta de responsabilidad en que tiene una empresa concesionaria que se encarga de la gestión, es una verdadera barbaridad, porque, mire, es usted responsable también de la acción e inacción de las concesionarias que trabajan para su departamento. Por tanto, cuando usted presume que los deberes están hechos, los deberes no están hechos y sepa usted que su inacción pues tiene consecuencias en la ciudad. Acabo ya. Si la auditoría de la autoría de los parques del arbolado urbano de la ciudad estuviese hecho, pues no tendríamos que despertarnos, como digo, cada mañana después de una tormenta no especialmente agresiva con que se caen árboles de gran porte en la Alameda y en San Lorenzo. Termino ya, solo un segundo nada más. Me alegra que me cuente que los carballos tienen que pasar 20, 40 o 50 años porque desafortunadamente dudo que pasen más allá de 40 días, que como digo es el tiempo en el que sus compañeros de Horda pasarán a celebrar allí el 25 de julio dentro de muy poco tiempo. Gracias. Mire, por favor, les pido que se cinxan o tempo que teñen, porque xa lle dixen un pouco máis e colleu prácticamente toda a intervención que tiña, cando xa consumira na intervención inicial. Señor Domínguez, espera que poña o tempo. Perdón. Señora Castro, sí. Cando queira. A ver, moi rapidamente, recoñecendo e sabendo como responsable de Parques e Xardíns que fun no mandato anterior, o que dice o compañeiro Xesús Domínguez, que efectivamente eu son coñecedora que desde ese servizo se fan auditorías sobre o estado do arborado. Sí que é certo que precisamente pola extensión de todas as zonas verdes e de todas a cantidade de árbores que temos e que el detallou, pois hai algunhas zonas que o mellor non teñen esa auditoría nin tan ocorrente nin se fan. Entonces, quero explicar isto porque nos imos votar porque sí a esta moción. E bueno, o señor Constela non llevou a respostar, sí que quero decir que o que non se pode facer é soplar e sorber, non podemos defender pola mañá o asfaltado das beiras do Sar e pola tarde abandeirar a protección da biodiversidade. É incompatible, absolutamente, unha cousa con outra. E o que sí me gustaría recalcar e lembrar, que tamén o dixo o voceiro do Partido Popular, na liña do que se pide nesta moción, é que o goberno local segue sen aprobar o plan director da Alameda, que en repetidas ocasións vimos reclamando desde este grupo municipal, que entre outras moitas cuestións, este plan director contempla precisamente o cuidado e mantemento da riqueza natural que existe no Parque da Alameda, sin dúbida un dos pulmóns verdes máis importantes que ten a nosa cidade. E seguramente compre axilizar porque niso tamén van con retraso desde o Goberno. Nada máis, o noso voto, e insisto, vai ser favorable. Grazas. Grazas, agora sí, señor Domínguez, cando queira. Sí, grazas de novo. Bueno, creo que quixen ser conciso antes, decía que contamos con unha auditoría de AENOR, pero temos outra máis que é de Gallega de Gestión Ambiental, que temos esa certificación EMAS, que estamos coa redacción desa estrategia de infraestructura verde e adaptación ao cambio climático, que vai servir pois con carácter que non ten carácter normativo, pero sí que servirá de base de regulamento. A respecto do plan director da Alameda, pois estivemos pendentes dos traballos realizados desde o consorcio e unha vez que estén rematados, pois darase conta dese plan director. Das palmeras con picudo, pois nada que decir. Cando collen o picudo, é certo que a Xunta non fixo nada no seu momento por evitar esa plaga, todo hai que decilo, e a respecto do festival, pois decirlle que se pase por ali, verá como un éxito de xestión de residuos, donde non queda un papel. Vostedes confunden o festival cos botellóns que se producen na mesma noite, donde seguramente o ámbito non ten nada que ver, nin o espazo, nin o tempo, nin o tipo de xente, pero bueno. E por último, as plantacións que estamos facendo non só son en San Lourenzo, pois son en Belvís, na Alameda, no Castiñeiriño, en Lamas de Abade,
en San Lourenzo, como decía, en Carlomagno, o sea, estamos facendo moitas plantacións de árbores durante todo o tempo. Por que? Porque é necesario repoñer precisamente para consolidar esa estructura verde ao marxe de todos estes proxectos de renaturalización do proxecto entre Sar e Sarela. Grazas. Grazas, señor Domínguez. Pasamos á votación, señor secretario. No, por favor, xa está. Non hai... Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para implantar unha ordenanza de protección e xestión do arborado da cidade e realizar unha auditoría do estado dos mesmos. Votos a favor? Grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para realizar unha auditoría das obras de pavimentación levadas a cabo en Pardiñas, na parroquia de Laraño, e para elaborar un proxecto complementario. Señor Ben, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Bueno, dificilmente vou a explicar eu con máis precisión o que sucedeu nesta intervención en Laraño do que o fixo o presidente da Asociación de Veciños, Julio Fernández, por cual casi podemos suscribir todo o que dixo el, pero queremos facer evidentemente algún matiz. Bueno, como vostedes saben, o anterior goberno municipal aprobou no seu momento, a finais de 2019, un proxecto de acondicionamento dos pavimentos do núcleo de Pardiñas en Laraño, proxecto que atopou financiamento no marco do POS do 2020. Non sen tempo, o proxecto en cuestión acabaría sendo adxudicado en abril de 2022 e a súa execución remataría en xuño de 2023. Tampouco foi sen tempo, señor Muiños, esta circunstancia, pero bueno. Foi a partir de entón cando diversos veciños advertiron discrepancias entre o proxectado e o executado. Concretamente, advertiron de partidas non executadas e partidas aparentemente mal executadas. E, por certo, advertironlo por escrito e con bastante rigor e exhaustividade a través dun informe ao que tamén tiven acceso. Tales denuncias deron lugar a unha emisión de diversos excesivos informes técnicos de resposta ou suposta aclaración do sucedido, nos que esencial e finalmente se afirmaba, por unha banda, que non se constataban elementos que permitan establecer unha deficiente execución de obras por parte do contratista e, por outra banda, que as variacións na execución das obras están circunscritas únicamente a variacións nas medicións orixinais das unidades de obra do proxecto. Isto é, que se fixo máis do previsto en determinados aspectos e menos do previsto noutros aspectos, quedando compensada unha cousa coa outra en términos económicos por expresarse de algún xeito. E así, por ilustralo, prescindiuse, por exemplo, dunha cuneta prefabricada para dar acceso a unha vivenda non prevista no proxecto. Este foi un dos cambios. Pois ben, o Grupo Popular é consciente de que un proxecto de obras pode verse afectado por circunstancias ou exigencias sobrevidas, especialmente se o proxecto é de finais do ano 2019 e as obras, cun pavimento moito máis deteriorado, se comenzan en outubro de 2022. Agora ben, tales circunstancias non poden servir de excusa ou de causa de justificación para facer ou desfacer o antollo de non sabemos quen. Coa excusa de algunhas circunstancias sobrevidas, non se pode deixar de facer o que estaba previsto facer. Xa advertimos no texto desta iniciativa que cando a finais do ano 19 se presentou o proxecto, as veciñas e os veciños fixéronse unha idea respecto ao alcance e calidade das obras, de tal xeito que non cumprir co proxectado e anunciado no seu momento supón unha quebra do principio de confianza que os veciños teñan depositadas no Concello de Santiago. E nos mesmos informes recoñecen, por unha banda, que non se executaron partidas que se tiñan que ter executado, se nos informes, por outra banda, non semellan disipar todas as concretas e detalladas dúbidas e queixas dos veciños respecto da calidade da execución do realizado. As dúbidas respecto ao executado son tan razonables que a propia Concellera de Medio Rural tivo que advertir nun escrito de 15 de febreiro de 2024 que resulta necesario solicitar un informe claro e preciso sobre o executado, algo no que concordaban o coordinador xeral do Concello de Santiago de Compostela é un dos asesores do goberno da BNG. Si o precisan, paso os correos electrónicos que figuran no expediente ao rematar o pleno. O certo é que, dende o punto de vista dos veciños, o informe que se emitiu con posterioridade non resolve todas as dúbidas,
nin resolve todas as dúbidas dos veciños, nin resolve todas as dúbidas que nós temos no Grupo Popular. Nin dá resposta a todas as dúbidas de intervención municipal, intervención que, por certo, se pronunciou desfavorablemente respecto á comprobación do material do investimento. Rematou o tempo, desconteme. Desconteme. E por todo isto, e dada a persistencia do malestar das veciñas e dos veciños da contorna de Pardiñas, polo que solicitamos ao Goberno Municipal, por unha banda, que se contrate unha auditoría ou avaliación externa, preferentemente do Colexio Oficial de Enxeneiros de Camiños, relativa aos desaxustes na execución do proxecto, correspondentes cuantificacións económicas das variacións producidas, e, por outra banda, que se elabore un proxecto complementario que contemple as eivas constatadas na execución do entero proxecto e que priorice orzamentariamente as cantidades necesarias para a contratación das actuacións pendientes. Nós pensamos que os veciños de Araño teñen dereito ao proxecto inicial que lle foi presentado e que é tan necesario para eles. Por ahora, nada máis e gracias. Grazas, señor Ben. Por parte do Grupo Municipal Socialista, señor Muiños, cando queira. Sí, bons días de novo. Como ben se decía, as obras de acondicionamento e mellora dos pavimentos do núcleo de Pardiñas en Laraño foron incluídas nese pós-2020 da Deputación polo anterior goberno socialista, rematadas en xuño do 23. Nós temos solicitado acceso ao expediente de contratación, así como os informes preceptivos para a recepción destas obras, polo que descoñecemos o informe da intervención xeral, o que fai referencia o señor Ben na súa moción. Agora ben, este concelleiro que lles fala non ten por costume cuestionar os informes técnicos municipais, nin tampouco outorgar máis credibilidade a unha auditoría ou a variación externa respecto a calquera outra realizada internamente polos responsables dos servicios do Concello. Ademais, como vostede sabe, dispoñemos de medios propios para verificar a existencia de algunha presunta irregularidade e xa na súa moción indica que a propia concelleira de Medio Rural advertiu que compría solicitar un informe claro e preciso sobre o executado. Descoñecemos tamén se está redactado ese informe, así en tanto en canto non se nos dé acceso ao expediente e non dispoñamos desos informes en detalle que se a execución se realizou de acordo co proxecto aprobado, non nos parece oportuno votar favorablemente o acordo desta moción. Apoiar o segundo punto sería afirmar xa nas eivas da execución destas obras, feito que, como xa dixen antes, non podemos afirmar a día de hoxe, así por prudencia tampouco imos a apoiar, ímonos a abster ata que dispoñamos dese acceso a todo o expediente de contratación e a realizar polo miúdo os distintos informes, tanto de intervención como da concelleira, como dos técnicos municipais. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Alueiro, cando queira. Ben, bo día de novo, saudar ao representante veciñal e agradecer tamén a súa intervención, porque, como dio o señor Ben, foi unha exposición rigorosa e veraz. Dito isto, podería facer un histórico de correos de ida e volta, de petición de informes, de conversas, de visitas á zona, mas o propio texto da moción reflite parte da xestión realizada sobre este tema. Como ben dixo Julio Fernández, foi unha obra adxudicada en Xunta de Goberno en abril do 2022, rematada en xuño de 2023, coincidindo coa nosa chegada ao Goberno. A partir deste momento recibimos queixas da veciñanza por execución das obras e o 18 de setembro é ben certo que visitamos a zona acompañados pola Asociación de Veciños. Unha visita na que comprobamos case metro a metro o ali executado e a partir de aí solicitei toda a información necesaria para tomar decisións. Traballamos neste tema con total transparencia. En todos os informes solicitados por min e pola intervención municipal e mesmo pola Diputación, argumentase minuciosamente que as variacións de execución cumpren o establecido pola normativa, que non se constatan elementos que permitan establecer unha deficiente execución das obras por parte do contratista. É por iso que caben as seguintes conclusións. As supostas deficiencias na execución das obras manifestadas nos escritos veciñais foron avaliadas pola Dirección Facultativa e pola Supervisión Municipal. Non teríamos por que dubidar, mais ante as reticencias veciñais, solicitamos un informe extraordinario ao xefe do Servizo de Obras, servizo que foi alleo ao procedemento. Non imos poñer en cuestión o que queda acreditado no expediente por parte do funcionariado público.
Os desaxustes na execución do proxecto están xustificados pola dirección facultativa e responden a necesidades sobrevidas que completaban ou melloraban o obxecto principal das obras. No informe requerido pola Diputación, así se constata tamén, polo que se aprobou a última certificación ordinaria validando a recepción das obras. As variacións na execución das obras e as súas cuantificacións económicas están detalladas na medición xeral das obras de certificación final. En definitiva, no que respecta ao punto 1 da moción, todo o que se propón como contido dunha auditoría externa cuestiona a participación de todas as persoas técnicas que interveñen no expediente de execución e certificación das obras, funcionariado público, cualificado ou persoal facultativo e independente da propia execución das obras. Ademais, propónse que sexa un colexio profesional, que non é un ente público, quen supervisa a actuación das dúas administracións públicas e de funcionariado independente e habilitado. No que se refire ao punto 2, utilízanse a expresión eivas constatadas na execución do anterior proxecto, mas como quedou acreditado no expediente de execución, non se produciron deficiencias, senón variacións en determinadas unidades polo proxecto construtivo que non eran parte do seu obxecto principal. Dito isto, o resultado final pode gustar máis, menos ou nada. No entanto, esta moción ven poñer en dúbida os informes técnicos municipais e da Deputación. Dito isto, non teño... Ben, tería 1 minuto e 5 segundos agora Evaristo, cando queira. Gracias, alcaldesa. A verdade, señor Muiños e señora Alueiro, é que é sorprendente que no expediente se recoñeza negro sobre blanco que a non execución de determinadas partidas se debeu á necesidade de priorizar outras actuacións sobrevidas, sen crebar por elo o principio do equilibrio económico do contrato. É dicir, nós entendemos que igual tiveron que actuar noutras situacións que foron imprevistas, oiga, pero vostedes tiñen algunha fórmula de solucionar esta cuestión cunha aportación maior desde os fondos municipais. Isto non se fixose daquele xeito, e desde logo o que usted, señora Loeiro, ven a estar recoñecendo agora, porque no pos deste ano non o acordaron, habilitaron a partida para complementar o traballo que quedou sin facer, non o implementaron, non o aplicaron, nin está no orzamento para este ano que teñen aprobado recentemente, co cual o que están dicindo os veciños de Laraño que teñen que aguantarse e fastidiarse. Non hai ningún principio de decir, oiga, quedou algo sin facer, nós somos conscientes delo, vamos a habilitar as partidas, teñen o pos adicional da Diputación de Valladolid. Rematou o tempo, señor. Despois vou facer uso do meu minuto. Señor Muiños. Sí, nada, moi brevemente, reitero, nós solicitamos esta semana vos acceso ao expediente, queremos analizalos e máis que nada para ver todos os informes, tanto como o que viña reflexado na exposición de motivos da súa moción, de intervención, dos técnicos municipais e tamén da concelleira. Daí o motivo da nosa abstención. Grazas. Señora Lueiro, non quere, di que quere facer para aquelas cuestións que teñen que ver coa posición de voto e non para argumentación nova, cando queira. O primeiro que lle quero facer é recomendarlle que tiren do pos adicional que se vai a aprobar e que cumplan cos veciños, porque vostede, señora Loeiro, en febreiro de 2024 tiña dúbidas. Supoño que as dúbidas están completamente disipadas. Respecto ao expediente, nos pedímolo, tardamos 2 meses, casi 3 meses en recibir o expediente, sí, casi 3 meses desde que o solicitamos, e analizarlo leva o seu tempo porque é un tocho importante. Pero no expediente recóllese todo isto que estou a falar. É importante cumprir cos veciños a alcaldesa, é importante que polo menos den cumplimento ao punto 2 da moción, voten o que voten, sinceramente, non me importa nada o que voten, a súa expresión de voto non me importa, por min que vos votan en contra, pero que habiliten a partida para complementar o prometido aos veciños, que para eso estamos aquí na política. Nada máis e gracias. Grazas, señor Ben. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para realizar unha auditoría das obras de pavimentación levadas a cabo en Pardiñas, na parroquia de Laraño, e para elaborar un proxecto complementario. Votos a favor. Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra. Grupos municipais BNG e Compostela Aberta. Abstención. Grupo Municipal Socialista. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo do Partido Popular para a investigación dunha fenda de seguridade no proceso de selección de persoal para a contratación de operarios de servizos múltiples. Quen a defende, señora Otero, cando queira. Bos días.
A base sobre a que se desenvolve o acceso ao emprego público está conformada, tal e como recolle o Estatuto Básico do Empregado Público, polos principios de igualdade, mérito e capacidade. A relación entre os tres busca garantir que o acceso á función pública se leve a cabo en condicións de equidade e de transparencia. É obrigado que nos procesos selectivos das administracións públicas a igualdade de oportunidades sexa real e efectiva, evitando calquera tipo de arbitrariedade. Ademais destes tres principios que derivan da Constitución, o Estatuto Básico do Empregado Público, no seu artigo 55, inclúe tamén estoutros: a publicidade das convocatorias e as súas bases, a imparcialidade e profesionalidade dos membros dos órganos de selección, a independencia e discrecionalidade técnica na actuación dos órganos de selección, a adecuación no contido dos procesos selectivos e as funcións e tarefas a desenvolver, a axilidade nos procesos de selección, por suposto, sen prexuízo da obxectividade e a transparencia. A transparencia como principio esencial que debe rexer todo o procedimento. Os procesos de selección baseados nos principios nomeados deben constituir a ferramenta fundamental para garantir a equidade e a idoneidade das persoas traballadoras nas contratacións que se leven a cabo na administración pública e que teñen, ademais, un propósito fundamental: seleccionar de maneira xusta as persoas máis preparadas, o que redundará nunha administración máis eficaz e profesional. Non obstante o anterior, vimos de coñecer nos últimos días unha fenda de seguridade no proceso selectivo levado a cabo dentro do Concello para a contratación de 5 operarios de servizos múltiples. Detectada e advertida por parte do Tribunal da Proba dita fenda de seguridade, decidiuse anular o exame e realizar unha segunda convocatoria, permitindo a participación de todas as persoas candidatas na segunda data. Segundo a información que se ten coñecido, pese a detectarse esta falla de seguridade, non se ten realizado investigación algunha respecto da irregularidade ou irregularidades que puideran terse producido. Descoñécese que causou esa fenda de seguridade e, polo tanto, parece que non hai garantía de que este proceso de selección se teña levado a cabo de acordo aos principios e requerimentos legais mencionados. Nada se sabe tampouco sobre que medidas correctivas se levaron a cabo, se é que existiron, ou se se van a adoptar medidas adicionais para que algo así non volva a suceder. A igualdade de oportunidades no acceso ao emprego público e a transparencia dos procesos selectivos son unha exixencia e non unha opción. Polo exposto anteriormente, propoñemos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: instar ao Goberno local a levar a cabo unha investigación exhaustiva sobre a fenda de seguridade detectada no proceso de selección para a contratación de 5 operarios de servizos múltiples e de confirmarse a existencia de irregularidades, establecer as responsabilidades que correspondan aplicando as medidas correctivas pertinentes, incluindo, de ser o caso, a posibilidade de repetir o proceso de selección para garantir a imparcialidade e igualdade de oportunidades de todas as persoas participantes no proceso. Grazas, señora Otero. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e bo día de novo. Para non repetirme co xa dito antes, quero comezar confirmando que o noso voto vai ser favorable a esta moción. Dicía a alcaldesa hai algo menos de 2 anos que este ia ser un goberno de portas abertas, activando canles de participación e con transparencia. E iso dicíao na súa toma de posesión, pero a xulgar polo que está ocorrendo con este proceso, señora San Martín, creo que non. Creo que en este proceso, con esta cuestión, desde logo, non hai nin transparencia nin este un goberno de portas abertas. Transparencia, creemos nós, como Grupo Municipal, tería sido ordenar unha información reservada para coñecer os detalles desa fenda de seguridade. Non é posible que ante un feito desa gravidade a resposta desde a alcaldía sexa que non interveñen porque é un proceso administrativo do tribunal. E que iso tampouco sería certo, porque a xulgar polos documentos e información que nos ten facilitado un dos aspirantes a esta plaza, o certo é que a fenda de seguridade podería terse producido antes de chegar esa proba a todos os membros do tribunal. Explícome, houbo 3 aspirantes que responden de maneira excesivamente parecida a 12 das 15 preguntas, pero ese parecido, ademais de ser un parecido entre eles, tamén ten parecido coas respostas tipo que lles facilitaron o Tribunal Cualificador. Que se fixo para saber de onde ven esa fenda de seguridade?
Despois repiten o exame, certamente cun novo sistema que evitaría calquera filtración, pero repiten o exame cando existe un anterior que anula o tribunal sen saber que pasou exactamente. O novo examen foi realizado polo mesmo tribunal, cos mesmos opositores, incluídas as persoas que xa tiñan acceso ás respostas filtradas. Parece un pouco escuro e difuso este proceso. Aquí resulta que se protexe a identidade das 3 persoas que presuntamente terían sido beneficiadas por esa fenda de seguridade. Tampouco se investiga quen podería ter causado esa fenda e mentres repetimos outra vez a proba nunha fuxida cara adiante, como dixen na primeira intervención cando fixen a pregunta, sen depurar responsabilidades. Iso é o que se fixo e a nos parecenos que aquí non hai nin transparencia, nin rigor, nin portas abertas, porque, dígame, señora alcaldesa, é vostede coñecedora dun caso desta gravidade e non se reúne vostede mesma? E se é así, igual eu estou confundida. O momento coa persoa que lle quere explicar o ocorrido, non lle parecen graves unhas presuntas irregularidades nun proceso selectivo do Concello? Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor César, cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Teño que recoñecer que a miña originalidade non vai atinxir o seu nivel ao ter presentado esta moción, señora Otero. Acabo de responder unha pregunta sobre o mesmo asunto e a miña capacidade para non repetirme nesta intervención non está garantida. Convén sinalar que a natureza dos tribunais dos procesos selectivos no que se refire á actuación dos seus integrantes non están sometidos ao principio de xerarquía. Entre eles mesmos, nin tampouco fican sometidos a ningunha outra autoridade. Este goberno respecta na súa totalidade esta máxima. A autonomía funcional que a normativa garante aos organismos de selección implica que os seus integrantes non están sometidos a mandato imperativo de ningún tipo, nin responden a intereses de carácter sectorial, social, corporativo, administrativo ou político. A súa función cínguese exclusivamente a valorizar desde un punto de vista técnico a capacidade e preparación dun conxunto de aspirantes e a determinar cales de todos eles son os máis aptos e capacitados para acceder ás prazas convocadas, a xuízo do tribunal e con arranxo o principio obxectivo de discrecionalidade técnica que exclúe, por tanto, a arbitrariedade. Por isto, e co obxecto de cumprir con dito cometido, fica proscrita toda consideración de calquera circunstancia ou elemento que non estea referido expresamente aos principios de mérito e capacidade, tal e como estes aparecen configurados nas bases da convocatoria. Por todo isto, este goberno acredita no recollido no informe do propio tribunal, onde se conclúe que fican acreditados ao seu entender os motivos de anulación da segunda proba, ficando tamén xustificada a actuación do tribunal co obxectivo de garantir e preservar os principios de igualdade, mérito e capacidade de todas as persoas aspirantes implicadas no proceso selectivo. E por se non ficou claro, foi o propio tribunal o que apreciou a posibilidade de que existise unha fenda de seguranza á vista das respostas de varias persoas aspirantes, e en vez dos principios que rexen os procesos de selección decidiu anular o examen e convocar unha nova proba, sen intervención de ningún tipo por parte deste goberno, en contra do que a señora Otero afirma na súa moción. Non se vulneran os principios constitucionais de igualdade, mérito e capacidade, senón o contrario. Trátase de garantilos, repetindo a proba para que todas as persoas aspirantes á vista de todos os motivos que o tribunal apreciou para estimar que puido producirse unha fenda de seguranza. Precisamente o máis proporcional cando se aprecia esta fenda é repetir o examen a todas as persoas aspirantes en condicións de igualdade, de mérito e de capacidade. Non ten ningún sentido repetir o proceso de selección, como di vostede, para garantir a imparcialidade e a igualdade de oportunidades de todas as persoas participantes no mesmo, xa que este proceso garantiu esta imparcialidade e igualdade ao ter desenvolto todas as probas nestas condicións. Só me resta parabenizala por defender tamén estes principios de igualdade, mérito e capacidade. Non sempre dirixentes do seu partido defenderon estes principios. Moitas grazas.
Grazas, señor César. Ten a palabra a señora Otero cando queira. Sí, nin contestou unha pregunta da compañeira Mila Castro, nin nos contesta agora tampouco, señor César. O que lle estamos preguntando é se vostede coñece en que consistiu esa fenda de seguridade, se levaron a cabo algún tipo de investigación, porque pode ser ou que a vostede lle resulte indiferente, que lle dea igual que se teña producido este erro, e entonces non parecelle normal non afondar no que sucedeu, ou pode ser que vostede si o saiba, pero non o queira trasladar, non sei cal das dúas cousas me pode parecer máis preocupante, porque ademais, se vostede descoñece cal foi a falla, como é posible que nos diga que se corrixiu? Parece como incongruente, non? Unha cousa máis a outra. Calquera administración que detecte un erro como este, abriría inmediatamente un expediente de investigación para saber con certeza que sucede e dirimir as responsabilidades e levar a cabo as actuacións que correspondan. Sinceramente, se este é o nivel de transparencia co que vostedes levan a cabo a súa xestión, dificilmente os traballadores desta casa e os veciños e veciñas de Santiago poden estar tranquilos. Mais nada. Grazas, señora Otero. Señora Castro. Sí, a ver, moi brevemente, eu non sei porque o señor César se cingue só o tribunal deste proceso. Non teño nin idea, porque aquí pasa unha cousa que nos estimamos que é grave e non sei por que o reflicte todo no tribunal. Eu, de verdade, a min gustaríame que se fixera que se ordene unha información reservada, que se investigue o ocorrido, que se identifique a quen puidera ser responsable deste feito. Eu non estou facendo responsable o tribunal deste proceso, nin a ninguén, porque non sei por onde pudo salir o conto, claro. Estuden desde o goberno local a posibilidade de repetir esta proba, que se identifique quen accedeu ás respostas, que se abran as plicas e que se identifique a esas 3 persoas que, como se decía no colexio, copiaron, porque está claro que se detectou eso, pois é que copiaron. E facer outra cousa non tería sentido. Quero decir, falamos dunha información reservada. Se non o queren facer, sería recoñecer, pois eso, que non queren sabelo, que non queren saber o que pasou, e, bueno, eu espero e agardo que algún de vostedes teña ese interés e que isto se investigue. E xa digo, non estou focalizando, por suposto, no tribunal deste proceso. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señor César. A ver, como xa foi esclarecido na miña primeira intervención, este goberno... Eu non a interrumpín, é que... Continúe, señor César. Claro, é que vostedes están afeitos a interrumpir, a denigrar a xente, entón, bueno, pois continúen así, caso a... Non sei se apagar o micro, xa, porque... Non, continúe, señor César, interveña. Ben, como iba dicindo... como xa foi esclarecido na miña primeira intervención, este goberno confía na imparcialidade e profesionalidade dos tribunais que actúan nos diferentes procesos selectivos desenvolvidos nesta administración. Non sei se é o caso de todos os aquí presentes. Foron requeridos informes aclaratorios do acontecido neste proceso onde debeu ser repetida a segunda proba por motivos de seguranza, o ter detectado semellanza nas respostas de varias preguntas da mesma por parte de varias persoas participantes. Esta proba, volvo a repetir, foi realizada en igualdade de condicións para todas as persoas participantes. Non houbo ningún tipo de discriminación. A persoa que reclamou contra a realización desta segunda proba foi recibida por este goberno e foi explicado todo o procedemento seguido. De igual maneira, todos os recursos presentados foron respondidos argumentando as razóns que levaron ao tribunal ao proceder deste modo, como así se fixo. Polo tanto, non vemos necesidade, por suposto, de repetir a segunda proba deste proceso selectivo, xa que non existiu ningún tipo de discriminación no seu desenvolvemento. Obrigado. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para a investigación dunha fenda de seguridade no proceso de selección de persoal para a contratación de operarios de servizos múltiples. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstencións non hai. Apróbase a moción.
Pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal Socialista relativo á situación da xestión do Parque Deportivo de Sare e o Complexo Deportivo Municipal de Santa Isabel sobre a construción dun novo equipamento en Santa Marta. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo. Pois xa antes estábamos a falar de que a Plaza de Abastos remataba a súa concesión no mes de agosto. Aquí, aínda que parezca moito, por eso o solicitamos, non? Son menos de 14 meses para que remate a concesión da xestión do Parque Deportivo de Sar, complexo de Santa Isabel. É imprescindible que este goberno tome cartas no asunto e comeza a traballar xa no futuro destas instalacións. Mais se unha delas, como é o Complexo Deportivo de Santa Isabel, vaise pechar para que se faga as distintas modificacións. Falamos de espazos fundamentais para a práctica deportiva da veciñanza compostelá, máis de 8.000 usuarios e usuarias, máis de 8.000 socios ou abonados, e que actualmente son xestionados pola empresa mixta Xade e que ademais estamos a falar dun cadro de persoal de 109 traballadores e traballadoras, os cales nos están a amosar esa intranquilidade. Sen unha planificación clara, corremos o risco de chegar ao final da concesión sen ter decidido que modelo de xestión queremos. Non nos podemos permitir, aquí, improvisacións. Precisamos dun estudio serio e detallado que avalíe cal é a mellor opción para garantir a viabilidade e a calidade destes servicios deportivos. Falamos dunha realidade que coidamos que xa non pode esperar. Falamos de instalacións que precisan investimentos urxentes e equipamentos. Hai unha competencia privada clara, sobre todo ao lado do multiusos fontes do SAR, entón que está a crecer e que hai unha diminución, e así nos lo dirán nos vindeiros días, nese Consello de Administración, de número de usuarias e usuarios, sobre todo nas salas de máquinas. Entón, é importante que poñamos cartas no asunto. Levamos meses xa advertindo esta situación. En decembro preguntamos por este asunto, conseguimos incluir un acordo de orzamentos, por iso hoxe estamos a reiterar a nosa demanda. Queremos que o goberno local defina canto antes ese modelo de xestión que rexirá a partir de modelo do 26. Pero non só iso. Se queremos un modelo de xestión eficiente, temos que incluir nesta planificación o futuro complexo deportivo de Santa Marta, unha infraestructura estratégica cuso anteproxecto e estudio económico xa deixamos preparados e que debería xestionarse de xeito coordinado cos outros dous espacios deportivos da cidade. En agosto dixéronnos que se estaba actualizando o estudio económico, en xaneiro comprometeron a súa licitación, pero seguimos sen ver avance real. Por iso, e como recollemos na moción presentada, solicitamos dúas cousas moi concretas. Primeiro, que o goberno local inicie de inmediato o procedimento de estudio e valoración que determine ese modelo de xestión para SAR e para o Complexo Deportivo de Santa Isabel, que remata, que estará ata xuño de 2026, e segundo, que cumpra con ese acordo orzamentario e impulse o proxecto do novo Complexo Deportivo de Santa Marta, avanzando de maneira decidida na súa licitación. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Lueiro. Cando queiras. Ben, bo día de novo. A exposición de motivos desta moción reflite algúns datos que non son de todo exactos, mas no fondo da cuestión estamos de acordo. Compartimos a preocupación polo futuro destas instalacións porque é un asunto moi importante para o Concello. Segundo información da propia sociedade, estes recintos, Sar e Santa Isabel, teñen alrededor de 8.000 abonados, o que supón aproximadamente 11.000 usuarios e usuarias que participan das diferentes propostas e oferta deportiva que se está a dar no ámbito das instalacións adscritas á propia xestión.
O impacto da xestión destes recintos é incuestionable, sendo elementos fundamentais e imprescindibles no cumprimento dos obxectivos da promoción e fomento deportivo, competencias propias municipais. Dende o inicio do mandato estamos planificando o futuro de Xade e, como mostra, a pasada Xunta de Goberno aprobamos a prórroga do actual contrato da sociedade ata o 14 de xuño do 26, o tempo que de forma paralela se realizan xestións, estudos e os trámites administrativos necesarios para determinar a fórmula de futuro destes espazos que están prestando un servizo básico a nivel deportivo. O deporte consolidouse como unha actividade esencial para toda a cidadanía que precisa dunha atención e protección por parte dos poderes públicos. De aí que compre meditar e analizar as diferentes fórmulas de organización e cando se tomen as decisións que sexan as máis atinadas. Para iso, nos últimos meses, estamos consultando con expertos en xestión deportiva, examinando, entre outras posibilidades, modelos de administración de espazos deportivos noutras cidades. En definitiva, o modelo que queremos témolo claro. No entanto, a oferta en instalacións deportivas privadas mudou dende que iniciamos as xestións para definir o modelo máis acaído para Santiago. Polo que nas vindeiras semanas contrataremos un estudo de demanda cuxo obxectivo non só é achegarmos o máximo posible ás necesidades que temos, senón tamén garantir que a oferta pública que lanzamos nos complexos deportivos que xestionamos nestes momentos a través de Xade é ambiciosa e competitiva respecto do que se ofrece no mercado. Exposto o anterior e facendo referencia á proposta de resolución no que o punto 1 respecta, estamos de acordo, é evidente que o proceso foi iniciado hai tempo. Respecto do Complexo Deportivo de Santa Marta, este Goberno, e particularmente a Consellería de Deportes, está traballando no impulso do proxecto que confiamos verá a luz nos próximos meses. Como saben vostedes, polo acordo de orzamentos, ao que chegamos, e tamén por outras conversas que tivemos ao longo de todo este tempo, esta cuestión é unha prioridade para nós, e, aínda que non quero dar prazos concretos, confío en que saia no primeiro semestre deste ano. Mais nada. Grazas, señora Lueiro. Por parte do Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Bueno, efectivamente, faltan pouco máis de 14, 15 meses para a finalización deste contrato e nós creemos que xa vamos tarde na xestión do remate deste contrato. Temos pouco máis dun ano para artellar unha decisión sobre que tipo de xestión queremos para esa infraestructura e para iniciar, desenvolver os trámites e resolver os procedementos para facela efectiva. E a estas alturas xa coñecemos o modelo de xestión do BNG. Levamos casi 2 anos padecendo. Dados os tempos que se toma o Goberno para a xestión de outros contratos, incluso menos complexos que este, a nadie lle pode extrañar que alberguemos dúbidas sobre se o Goberno chegará a tempo a esa, desde hai xa 9 anos, coñecida finalización da última prórroga do contrato. Son varios os contratos para os que BNG tiña a solución cando estaba na oposición e agora non é quen de licitar. 8 anos tuvo a alcaldesa para meditar sobre que tipo de xestión quería para estes contratos e resulta que leva 2 anos demorando a toma dunha decisión. Por exemplo, o contrato da auga, ou o contrato de autobuses ou o contrato da rede de centros socioculturais cuya inminente licitación xa foi anunciada en novembro, en decembro, en xaneiro e en marzo. E hoxe mesmo o señor Domínguez lle anunciou a señora Castro a inminente licitación das cafeterías do Parque Granario. Ya sabe o que significa eso, que non ten ni idea de cando vai a iniciar esa licitación. Cando non saben que facer, crean unha comisión, convocan un concurso de ideas ou prorrogan o contrato. Rematado inicialmente no ano 16, baixo mandato de Compostela Aberta, foi prorrogado anual e sucesivamente ata chegar ao día de hoxe sin que ningún dos gobernos desde entón, Compostela Aberta, PSOE e BNG, fora quen de afrontar a que xa por aquel entón era unha necesidade e hoxe unha urxencia. Buscaron o fácil, prorrogar o contrato. Están preocupados agora pola situación e polo futuro desa instalación, pero non estuveron cando tuveron a oportunidade de gobernar. Puderon non exercer as prórrogas que acabaron aprobando, porque xa daquela sobraban razóns de interese público para dar por finalizado o contrato e afrontar unha nova xestión actualizada e adaptada ás necesidades actuais. Hai que lembrar que os cidadáns reciben hoxe un servicio configurado técnica e económicamente no ano 2000. E estamos no ano 2025. Aínda que xa era evidente no ano 16 a necesidade de actualizar as características, equipamentos, servicios e condicións desas infraestructuras, Compostela Aberta, PSOE e BNG optaron polo fácil. Non se molestaron en valorar se a realidade aconsellaba e razóns de interese público fundamentaban traballar nun novo modelo de xestión ou nunha nova licitación.
que recordar que a prórroga do contrato non é unha obriga para a Administración. Ao revés, se non se dan as circunstancias, o obrigado é non prorrogar e licitar de novo. Os tres, Compostela Aberta, PSOE e BNG, optaron por aferrarse á posibilidade das prórrogas para evitar tomar unha decisión. Por outro lado, a pesar do que se comenta na exposición de motivos, non é a oferta privada alternativa a que está a provocar, se iso é certo, a perda de usuarios, son a falta de inversións en equipamento, a falta de mantemento e a falta de reformas. Inversións e mantemento que non podían ser asumidas pola sociedade de xestión precisamente por culpa desas 10 prórrogas anuais sucesivas. Sin esas prórrogas, son esas prórrogas as que fixeron que se fora deteriorando a calidade do servicio, se iso é o que está ocurrindo, que reciben os veciños de Santiago. En definitiva, é a falta dunha idea clara do que se quere facer e a falta dunha decisión de Compostela Aberta, de PSOE e de BNG o que está provocando a perda de usuarios. A estas alturas é obvia a necesidade de comenzar xa o estudio que determine o modelo de xestión máis acaído ou apropiado para multiusos de SAR e Santa Isabel. Polo que respecta ao segundo... Descontolle do seguinte, Quende. Ao segundo punto da moción sobre a infraestructura de Santa Marta, xa saben a nosa postura porque xa a discutimos e a manifestamos neste mesmo pleno. O anteproxecto que defende creemos que non é o que necesita Santiago. En primeiro lugar, estamos de acordo en facer esa infraestructura na zona sur da cidade, en Santa Marta, pero creemos que a parcela no que proxectan esa infraestructura non é o lugar idóneo. En segundo lugar, porque non é a instalación que necesita a cidade e tampouco é ambiciosa. Non cubrirá a medio plazo as necesidades de clubs e cidadáns. Tanto é así que en xaneiro de 2020 acordouse neste mismo pleno a construción en Santa Marta dunha piscina de 50 metros, que non é o proxecto que defenden ustedes. Foi aprobado por unanimidade, polo tanto, co voto favorable de Compostela Aberta, PSOE e BNG, e, por suposto, tamén do Partido Popular. Neste aspecto somos os únicos que, polo que se ve, estamos mantendo coherencia. Deberían explicar vostedes por que cambian de criterio, por que votaron fai 5 anos facer unha piscina dunhas características e ora queren facela de outras. Especialmente o BNG e a propia alcaldesa, que non só votou a favor desa moción, sino que incluiu no seu programa de goberno, no seu programa electoral, a construción dunha piscina de 50 metros. Por lo tanto, pretenden incumplir un acordo plenario e o seu programa electoral. Seguir adiante con este proxecto non satisfará a curto plazo as necesidades do deporte da natación en Santiago e a largo plazo será un obstáculo para a construción da instalación de Santiago que Santiago necesita. Se non ten inconveniente o autor da moción, nos gustaría, dado que temos posturas distintas sobre ambos puntos, o voto separado do primeiro e do segundo punto. De acordo, rematou todo o tempo da intervención. Todo, 2 minutos. Aquí pode vir a miralo, aquí están os outros 2 minutos. Tempo para a réplica, para a segunda quenda, señor Muiños. Si, non hai convinte en que se vote por puntos, por sei en si o que quere facer o Partido Popular, e coido que non sería o proxecto axitado. Nos sabemos o proxecto que queríamos para Santa Marta, sería sobre todo o máis áxil. Voume centrar máis no contido desta moción. Quedan, como decíamos antes, esos 16 meses, non podemos agardar máis, non podemos permitir que Santiago quede atrás en oferta de instalacións deportivas. Van a empezar as obras en Santa Isabel en breve, o mellor eso supón distintos peches, aí vai haber un número tamén importante de usuarios, entonces non sabemos a día de hoxe o que vai a acontecer. E xa digo, o persoal está intranquilo, estamos falando de preto de 110 monitores, persoal de mantemento, servicio de cafetería, persoal de administración e servicios, están a día de hoxe preocupados, e sabemos como son todos os procesos nesta casa que levan un longo tempo, sobre todo un proceso onde vai rematar unha concesión de tanto tempo. De aí que pedimos esa xilidade e ese compromiso para canto antes se poña a traballar en eso e saber ese modelo de xestión que vai a quedar para os vindeiros anos. Grazas.
Grazas, señor Muiños. Señora Alueiro. Nada, eu simplemente vou a repetir algo que dixen antes que o señor de la Fuente non me escoitou. O modelo que queremos témolo claro. Non tanto a oferta de instalacións mudou. Simplemente, digo porque non me escoitou antes ben. Nada, o noso voto é a favor porque, por suposto, que estamos de acordo co que propoño. Pois pasamos daquela votación, facendo esa votación por puntos, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Socialista relativa á situación da xestión do Parque Deportivo de Sar e do Complexo Deportivo de Santa Isabel e sobre a construción dun novo equipamento en Santa Marta. Punto primeiro, votos a favor. Grupos unanimidade. Punto segundo, votos a favor. Grupos municipais, Socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbanse os 2 puntos. Pasamos daquela seguinte moción do Grupo Municipal Socialista sobre o estado do Centro Sociocultural de Vidán. Señora Rosón, cando queira. Sí, boas de novo. Hoxe traemos a este pleno unha moción que responde a unha demanda clara e urxente da veciñanza de Vidán. Como xa expuxemos recentemente, pois tivemos a oportunidade de reunirnos ca nova directiva da Asociación Veciñal Mestra Victoria Míguez, Celia Pinaque, a súa presidenta esta mañá, aquí mesmamente decía que lle gustaría que esta moción tivera a unanimidade de toda a corporación e que non queren boas palabras senón feitos. Podemos comprobar nesa visita de primeira man a situación preocupante na que se atopa o Centro Sociocultural de Vidán. Falamos dun espazo que seguro que todos coñecemos, que presenta graves deficiencias estruturais, é un espazo realmente magnífico, pero as filtracións de auga e a situación estrutural da primeira planta comprometen a seguridade de todo o edificio e a humidade e os danos nas vigas de madeira do teito fan que sexa imposible darlle o uso adecuado. A veciñanza de Vidán, que conseguiu revitalizar a súa asociación dunha maneira moi eficaz e moi rápida, con máis de varios centos de persoas asociadas, tal e como expuxo esta mañá Celia aquí nesta salón de plenos, pois precisa con urxencia deste espazo municipal e que estea en condicións para acoller as súas actividades culturais, sociais e recreativas. Esta non é unha petición illada, nin caprichosa. Os centros socioculturais todos sabemos que son fundamentais para a vida dos barrios e das parroquias porque son espazos de encontro, de relación, de participación cidadá e de dinamización comunitaria, pero para que cumpran esa función o Concello ten que garantir que estean nas condicións óptimas. Neste caso concreto estamos ante un problema que afecta directamente a seguridade das persoas usuarias e iso debería ser motivo suficiente para actuar de inmediato. Sabemos moi ben que as necesidades do mantemento da importante rede de centros socioculturais de noso Concello moi grande, pero tamén é certo que se incorporou un remanente importante para obras nestes equipamentos con creo que case 700.000 euros e que haberá neste suposto que facer un esforzo para conseguir recursos fundamentalmente para corrixir todos estes problemas de inseguridade. Pero a problemática de Vidán non se reduce únicamente ao centro sociocultural, como moi ben contou esta mañá a señora Piná, que a veciñanza leva tempo demandando solucións e outras cuestións que tamén afectan o seu día a día, como é o arranxo da Rúa dos Carabeis, que levan demasiado tempo pechada ao tráfico en sentido de baixada, causando molestias e dificultando a mobilidade na zona, como moi ben podemos comprobar aquel día. Tamén están a registrarse asolagamentos en vivendas e garaxes, mesmo en puntos afastados do leito do río, o que fai necesario que o Concello investigue as causas e valore se algunha da obra recente pode estar a modificar o curso da auga. E, ademais, hai problemas de iluminación, especialmente nas zonas como a da Fonte da Pontevella,
as canchas deportivas do Parque de Brandía ou o acceso ao propio centro sociocultural que quedan en penumbra e xeran certa sensación de inseguridade. Todas estas cuestións son razoables e perfectamente asumibles por parte do Concello sempre que haxa unha clara vontade política e unha planificación axeitada. O que pedimos hoxe aquí é que non se demore máis a intervención no centro sociocultural e que se adopten todas as medidas concretas para mellorar esa calidade de vida da súa veciña. Nada máis. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Tal e como decía a presidenta da Asociación de Vidán, Celia, somos conscientes das deficiencias do Centro Sociocultural de Vidán, que arrastra xa moitos anos de mal mantemento e probablemente incluso dunha mala definición, planificación e mesmo xestión das obras, de execución das obras que se fixeron por fases 2001, 2008, 2012, a última no 2012. Que non solucionaron as deficiencias que agora se agudizaron sobre a envolvente, por un lado, sobre a estrutura do edificio, e que provocan os problemas de habitabilidade dos que xa somos coñecedores. Aínda que xa implementamos solucións puntuais precisamente para impedir as filtracións de auga polo tellado, encargamos, ademais, unha diagnose integral das necesidades do centro, identificando todas as actuacións necesarias para convertelo nun espazo habitable e accesible, para alén de poñerlle parches aos problemas visibles, que xa, como decía, arrastran moitos anos, 3 mandatos. Compre sustituir a estrutura do forxado da planta primeira e a cuberta. Estamos valorando técnica e orzamentariamente as actuacións que compre executar e realizarémolas cando a disponibilidade orzamentaria o permita, porque precisan fondos importantes. A respecto do muro dos Carabeis, xa se explicou neste pleno en outra ocasión a situación da rúa, que estivo pechada ao tránsito nos dous sentidos o tempo necesario para estudar técnicamente a situación. Por tratarse dun muro de contención e ante problemas de desprendimentos, fíxose necesario realizar un estudo xeotécnico para coñecer a composición xeolóxica do solo, unha vez que contamos coa autorización da propiedade adyacente para ocupar os seus terreos. Seguindo os criterios técnico e atendendo as demandas da veciñanza, abriuse un só carril de tránsito en sentido de subida, como ben sabedes, co obxectivo de limitar a carga sobre a estrutura. Evidentemente, a seguridade na vía está garantida e estamos redactando o proxecto para executar as obras definitivas o antes posible. Ademais da reparación do muro, tamén se prevé a estabilización do outro noiro a continuación en que se produciron tamén desprendementos. A respecto dos asolagamentos, a problemática estáse a estudar e executaremos aquelas actuacións que permitan minimizar esta problemática, avanzando tamén na análise e nas prescripcións das solucións máis amplas e integrais de toda a zona, que resolvan os problemas estruturais do deseño e da tipoloxía da rede e que se executarán cando sexa posible. Tomaremos medidas puntuais para resolver as cuestións menores en calqueira caso. En canto aos puntos de luz demandados, demoslle traslado á empresa de servizos enerxéticos para que estableza as condicións técnicas e económicas para colocar os puntos de luz demandados e tamén valoraremos o resto de arranxos demandados. Por tanto, os problemas que nos traslada a veciñanza de Vidán, nos que estamos a avanzar coas mellores solucións e programando os investimentos necesarios, como decíamos, non son novos, seguimos avanzando nesas resolucións e solucións que precisan de análisis integrais e de investimentos que é necesario acompasar coa disponibilidade para alén de executar estas intervencións puntais as que facía mención anteriormente, executalas no seu conxunto. Grazas, señor Domínguez, polo Partido Popular. Señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. Bo día a presidenta tamén da Asociación de Veciños Celia. Dende que o Partido Popular gobernou, Vidán non existe para o resto dos partidos políticos. Así está, abandoado. O Partido Popular tamén tivo a oportunidade de reunirse coa Asociación de Veciños, de escoitalos e de anotar as súas demandas para darlle voz. Preocúpanos que o goberno local estea ao tanto de diversas problemáticas que está a sufrir Vidán, pero non lles debe parecer necesarias as actuacións. Pero tampouco é algo que me sorprenda, a verdade, porque moito falar, pero pouco actuar, ou máis ben, nada.
O centro sociocultural sí que sofre diversos desperfectos. Fai falta tomar medidas para que se poida usar este espazo como un lugar de encontro para os veciños e veciñas e que se poidan levar a cabo as actividades e disfrutar así do seu servicio. Por outra banda, o acceso da Rúa dos Carabeis, isto xa trouxo no seu día o meu compañeiro e concelleiro Adrián Villa, pero non fixeron nada. A vista está cun desprendemento do muro. As árbores están caendo e o muro precintado. A que agardan? A que agarda o concelleiro de obras para tomar medidas? Que lle está a decir aos veciños? Que non hai cartos? Como ben lle dixo os veciños da Rúa da Mira, señor Xesús, esta semana recordolle, ou máis ben avísolle de que por segunda vez romperonlle as tuberías, pero como por ali pasou unha vez, e como ben lle dixo os veciños, non vou a volver a pasar máis veces, aquí estou eu para notificarlo. Están sen auga continuamente, tomen en serio aos veciños, por favor. A que agarda o goberno local para actuar? Agardan a que aconteza algún accidente? Que máis queren? Tamén a seguridade e a limpeza é outra das problemáticas que están a sufrir os veciños e veciñas. As fincas e montes están sen limpar. Recordemos que Vidán tamén padeceu no seu momento graves consecuencias polos incendios. Chega a tempada e, como non, Santiago está a monte. Vidán está a monte. Despois, non nos sorprendamos. Pero pode causar graves danos pola proximidade das casas ao monte e da falta de limpeza. Tomen as medidas pertinentes. Como non, as follas, señor Domínguez, a época da caída das follas xa pasou e seguen sen limparse, taponando así as tuberías. Non se ría porque é certo, e atenda. E como non a seguridade, pero para o goberno local, Santiago é unha cidade segura. Un caso illado, como dixo un día Pilar Lueiro, eu xa me perdo entre tanta fochanca. E hoxe digo eu xa perdín a conta dos casos aillados. Tome medidas, porque falta seguridade na cidade. Agora xa son roubos nos que hai danos persoais. Tomen en serio isto, por favor. Outro dos perigos a destacar é a falta de visibilidade que hai na Rúa de Vidán coa rotonda por falta de limpeza e ubicación do espello. E son moitas máis as necesidades, pero empecen a facer algo. Basta xa de excusas de que non hai cartos, porque minten. Donde van esos cartos que están no banco, que están a facer un bo colchón? Basta xa de decir que están actuando, onde actúan. Basta de dicir xa que levan soamente X meses gobernando, porque xa vai alá a metade da legislatura e que fixeron? Que fixo este goberno? Nada. Si hasta de agora son esas as respostas que o goberno da capital galega dá aos veciños, é preocupante. Así como a que deu o señor Xan, que ás veces é mellor estar calado antes de mentir. Vostede sí que cobra a final de mes, verdade, señor Xan? E as persoas que están esperando por esas becas, por favor, mellor cale. Dona alcaldesa, deixe de escribir cartas e comece a gobernar a cidade. Por favor. Perdón. Veña, por favor, deixen rematar. Ben, me entendeu porque sabe a quen vai. E nada, dona alcaldesa, deixe de escribir cartas e comece a gobernar a cidade. O noso voto sí que vai a ser a favor e a ver se hai cartos para Vidán. Agardamos que sí, nada máis. Ten a quenda agora de palabras, señora Rosón, cando chega aos 15 minutos debe parar, vale? 15 minutos menos. Perdón, segundos. 15 segundos menos. Cando queira. Tranquilidade. Bueno, espero, señor Domínguez, que todo o que plantexou aquí esta mañá pois sexa así, que acompasen esas prioridades tan importantes que permitan facer o seu traballo a esta nova asociación veciñal que tanto impulso e tantas enerxías está poñendo por transformar o seu barrio. E dicirlle a señora Barcia que dixo que dende que gobernou o Partido Popular non se fixo nada, foi precisamente a obra do ano 2012 a que xenerou o grandísimo problema estrutural que ten o edificio e que afecta e que impide que se use a primeira planta e o baixo cuberta. E iso é así, non o digo eu, é que é estrictamente así. En todo caso, este non é un debate sobre preferencias ou sobre quen propón e quen fixo quen ou quen non o fixo. É unha cuestión de auténtica responsabilidade. A veciñanza de Vidán, como dixen antes, merece que o seu barrio conte
con infraestructuras dignas e seguras, e iso é algo que depende directamente deste Concello. Non únicamente utilizando fondos deste Concello, pero si buscando fórmulas que permitan, como xa se fixo no pasado, porque quero recordar que a segunda fase da que falaba antes Nerea se fixeron con cartos do Concello de Santiago, pero a última se fixo con recursos do Consorcio, co cual creo que para acometer esa gran obra que necesaria, pois hai que recurrir a outras administracións públicas para poder resolver. Nada máis, e moitas gracias. O tempo, señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Señora Barcia, creo que se lle foi un pouquiño a man. A Rúa da Mira non está en Vidán. Entre outras moitas cousas. Continúe, señor Para Domínguez. centrarnos no tema, non? Teremos en conta as demandas veciñais, pero puntualizar que o muro de Brandía pois é unha cuestión, é unha propiedade, é responsabilidade da comunidade de propietarios e privado, non pode actuar o goberno municipal aí. Estudaremos a viabilidade, pero os contratos de emerxencia non están para estes casos. Entonces, si aceptan, tal e como decía ao principio, quedará, buscaremos a fórmula, a disponibilidade orzamentaria, pero non se pode resolver esta actuación aí a través de un contrato de emerxencia, non? Estamos falando de unhas obras do 2012 mal executadas, pasaron máis de 12 anos, hai outras responsabilidades, había filtracións aí xa cando chegamos, outros gobernos puderon ter actuado de urxencia, non o fixeron, e nos encontramos con un centro que sufreu o transcurso do tempo e desa mala execución. Quen fixo esa obra, o mellor luceuse, non? En calqueira caso, si se acepta esa enmenda, en canto teñamos disponibilidade orzamentaria, porque evidentemente por un contrato de emerxencia non é posible. Estamos en disposición de facelo estas melloras o antes posible. Ben, entón habería que únicamente antes de proceder á votación decir se se acepta ese incluir en canto a... Ai, perdón, que xa estaba agora xa... Vamos alá. Señora Barcia, cando queira. Sei perfectamente onde está a Rúa da Mira porque fun máis veces das que vostede pasou por ali. Fala de actuar de urxencia, tamén lle digo que vostede ten agora a posibilidade de actuar de urxencia na Rúa da Mira e non está actuando. Ten a posibilidade de actuar de urxencia noutros puntos e non actúan. Falan de lucirse. Para lucirse están para falar vostedes, vamos, co que están facendo. Do 2012 si fixemos ese centro sociocultural, pero estamos no 2025. Nadas son excusas, ningunhas son excusas. Póñanse a traballar. Levan media metade da legislatura e non fixeron absolutamente nada. Non se esculpen, non fagan excusas e hai cartos, non mintan, por favor, xa basta. Nada máis que decir. Grazas, señora Barcia. A proposta é que se acrecente un apartado de cando haxa disponibilidade orzamentaria. Non aceptamos, porque quero explicar por qué, porque a través dun contrato de emerxencia se poden resolver algunhas das patoloxías do centro sociocultural. Grazas. Ben, pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Socialista sobre o Estado Centro Sociocultural de Virán. Votos a favor. Grupos municipais, Socialista e Partido Popular. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. E imos coa derradeira das mocións, moción do Partido Popular para solicitar maior atención sobre o cuidado do cartel de benvida a Santiago que figura no Camiño Francés en San Lázaro, para a instalación de nova sinalización de Santiago no resto dos camiños e mellora da sinalización dos principais monumentos da cidade. Señora Baleato, espere que poña o tempo. Bo día. Ben, queridos concelleiros, como todos vostedes saben, na entrada do Camiño Francés en San Lázaro, as peregrinas e peregrinos que chegan a Santiago poden atoparse coas letras de Santiago de Compostela e utilizan ese lugar para facer fotos e compartir nas redes ese momento.
Ás veces, o número de persoas que ao mesmo tempo se atopan nese lugar fai que non sexa de todo grato ese momento nin o recordo que lles acompaña. Pero é que, ademais diso, deixan tamén, se me permiten a redundancia, outro tipo de recordos, zapatillas colgadas, bandeiras e calquera outro tipo de símbolos que son testemunhas da súa peregrinación a Compostela que ateigan a sinalización. Xa en xullo de 2023, na Voz de Galicia, cuestionábanse que se estábamos diante dun ritual ou un basurero. Ritual ou colector do lixo? Pois depende, obviamente, de vostedes, que son quen goberna e quen pode tomar as decisións sobre a atención e limpeza do devandito elemento. Sería unha mágoa que o dito cartel quede convertido niso, nun colector de lixo, e que esa sexa a imaxe que se transmita a nivel nacional e internacional do noso Concello. Feísmo ou desleixo? Por outra banda, non debemos esquecer que hai outras rutas ademais do camiño francés, o camiño inglés, a Vía da Prata, o camiño portugués, nas que deberíamos replicar ese cartel ou instalar cartéis dese estilo nas entradas dos outros camiños. Non é o mesmo unha sinal de tráfico que marca o inicio do termo municipal que un elemento singular ou un cartel destinado a promover a nosa imaxe. Segundo os datos da Oficina do Peregrino do ano 2024, entraron polo camiño francés 236.381 peregrinos e polos portugueses un total de 170.250. Polo tanto, coloquemos un elemento singular ou un cartel identificativo alo menos na entrada do camiño portugués. E, en terceiro lugar, a nosa moción inclúe unha parte que nos preocupa e é a relativa á sinalización dos monumentos da nosa cidade. Xa foi un asunto que eu mesma defendí nunha moción no pleno do mes de novembro do ano 2023. Insisto, no mes de novembro do ese ano, tanto o señor Guinarte como a señora Louzao contestaronme que estaba moi avanzada unha licitación. Tal e que mo puiden comprobar na plataforma de contratos do Estado, a Xunta de Goberno Local adxudicou o 17 de abril de 2024 o contrato de servicios de implantación e posta en funcionamento do sistema de sinalética intelixente do Patrimonio Cultural da cidade de Santiago de Compostela a empresa Cineatec Cotesa Señalética Inteligente por importe de 459.800 euros e cun prazo de execución dun ano. Insisto, un prazo de execución dun ano a contar desde a asignatura do contrato, non prevéndose prórrogas para ese contrato. O contrato, vostedes saben o mellor que eu, asinouse o 24 de maio do 2024, así que xa só quedan, insisto, menos de 2 meses para o seu vencemento. O vencemento sería o 24 de maio do 2025. Agardamos, polo tanto, que estén ben atentos á súa execución, así como o cumprimento dos pregos. Se atendemos á oferta presentada polo licitador, prevíanse varias etapas de traballo. Unha primeira etapa para a elaboración de estudos previos, unha segunda para a elaboración do Plan Director de Sinalización do Patrimonio Cultural, unha terceira para a creación do contido digital interactivo, unha cuarta para o desenvolvemento e posta en marcha dos sistemas de información turística e unha quinta, que imagino que é na que estaremos, de suministración, implantación, instalación e posta en marcha da sinalización. Tendo en conta, como lles dicía, que xa só quedan menos de 2 meses para o vencemento do devandito contrato, entendo que deberíamos estar nesta etapa, así que agardo que pronto comecemos a ver esa nova sinalización que tanto desexamos e que satisfaga as necesidades que xa por varias veces lle trasladamos, porque calquera cidade importante ten unha sinalización peonil á altura. París, Roma, Madrid, Granada e Huelva, estas dúas últimas cidades, teñen unha sinalización que lles colocou esta empresa adxudicataria que é aquí no noso Concello. Polo tanto, creemos que é moi importante que estean ben atentos á execución deste contrato. Agardamos que con esa nova sinalización, ademais, acaden o obxectivo que perseguen de diversificar os fluxos, porque un visitante que chega a Santiago en tren, alcaldesa, se me permite continuar, en tren a Santiago, non sabe como chegar nin a Colexiata do Sar, nin a Conxo, pero que o que é máis grave non sabería chegar nin sequera á catedral. Se me permite tamén a señora Louzao, en aquel pleno me facía unha broma e eu vou a compartir novamente que agardo que a estrela Sirius, seguindo a Vía Láctea que guiaba os peregrinos, agardo tamén que lles guía a vostedes na execución deste contrato. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Baleato. Ten a palabra o señor Duro. Señora Louzao, perdón. Estamos no final, xa nos faltan as neuronas. Vamos a ver. Perdón, entonces paso o PSOE primeiro porque pensaba que era o señor Duro. Tiña aquí agora señora Castro, entón. Veña, cando queira. Perdón.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Que importante é mellorar a estampa urbana da nosa cidade, humanizar o espazo público e proxectar un modelo de cidade máis habitable e sostible. Eu creo que estes son os principios que rexen hoxe esta proposta da compañeira María Baleato e que eu teño que decir que comparto completamente. De feito, ese era o espírito co que presentábamos nós, recordarán, en novembro do ano pasado, unha iniciativa precisamente que quería facer isto, humanizar o espazo público, facelo máis habitable para instalar aqueles parques comerciais da nosa cidade. E que ocorreu naquel pleno, compañeira María Baleato? Pois que o Partido Popular astívose. Nos eso hoxe non o vamos facer. Porque aquela proposta, e cito textualmente, non tocaba e parecíalles unha falta de respeto. Imagínese que hoxe eu lle dixera que me parece unha falta de respeto que me fale de mellorar espazos para que os peregrinos se fagan fotos ou instagramear, como pon a súa moción. Que lle parecería? Quen tería razón? Vostede que só pide mellorar o espazo público ou eu que lle diría que hai outras prioridades? Sin dúbida, tería razón vostede. Esa foi a postura que vostedes defenderon naquel pleno, que había cousas máis importantes, que agora esa cuestión non tocaba. Un compañeiro da súa bancada chegou a dicir que non sería comprensible que o Concello de Santiago gastara ningún só euro en facer un parcle nunha rúa comercial do centro, cando a día de hoxe hai falta de iluminación, unha limpeza indigna e non se está a realizar un mantemento de xardinería. Necesidades que, por outra banda, eu non nego. Que lle parecería se eu lle dixera hoxe ao Partido Popular que non é comprensible que o Concello de Santiago gastara ningún só euro en instalar letras ou vexetacións nos espazos de entrada dos camiños polos que chegan os peregrinos a Compostela, porque, claro, hai falta de iluminación, non se realiza unha limpeza correcta ou hai falta de mantemento dos xardíns. A ver, nós procuramos, a veces conseguímolo e outras veces non. Procuramos ser coherentes cos temas que melloran o noso Concello e as vidas das veciñas e veciños veñan do grupo municipal que veñan. Danos igual que sea o Partido Popular, o Bloque Nacionalista ou Compostela Aberta. Por iso creemos que efectivamente hai servizos que mellorar, hai que reforzar o control das concesionarias, que hai que analizar os problemas de iluminación, que hai algúns puntos nos que a iluminación é moi defectuosa, pero iso non é compatible con mellorar, cando se pode, algún dos espazos da nosa cidade. Polo tanto, o Grupo Municipal Socialista vai votar a favor dunha proposta que creemos firmemente que só procura mellorar a imaxe da nosa cidade. Algo que nós tamén pretendíamos en novembro do ano pasado, defendendo a instalación de, por lo menos, do estudo deses dous parques comerciales no ensanche e que vostedes resolveron pola Rúa do Medio votando a abstención. Nós votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra a señora Louzao. Vale, moi bo día de novo. Creo que nos está empezando a faltar o oxígeno, temos xa a necesidade de ir a xantar, pero estamos xa no último punto. En relación ao sinal na entrada do camiño francés, ao que fai referencia a esta moción, xa temos programada a súa limpeza e acondicionamento e realizarase xunto co mantemento da zona verde que hai a Carón. É unha cuestión que se programa de forma periódica en función das necesidades que se detectan. Non podemos evitar que as persoas que cheguen coloquen ali os elementos que consideran, xa se facía antiguamente cos famosos milladoiros, e o que teremos que facer é ilos retirando de vez en cando para que poidan seguilo achegando, e o que si pedimos, como vostedes saben, no Código de Boas Prácticas, é que non o fagan no patrimonio. Por outra banda, estamos a traballar para renovar e ampliar de forma transversal e de xeito planificado a sinaléctica do espazo e edificios públicos. Mais aló das cuestións ornamentais e do enfoque turístico que propón a concelleira do Partido Popular, debemos garantir a accesibilidade universal, é dicir, a información para todas as persoas.
A sinalética de todo o municipio presenta tipoloxías variadas e foi instalada por diferentes instancias, o propio Concello, a Xunta de Galicia, o Consorcio de Santiago, Turismo de Santiago, etc., e mesmo empresas privadas. Por tanto, compre inventariar, analizar e deseñar esta cuestión cunha perspectiva global, incorporando, en todo caso, os criterios de accesibilidade universal e deseño para todos e todas. Vimos de presentar o Plan de Accesibilidade de Santiago de Compostela, que analiza, entre outros elementos, as sinais dos espazos públicos e que prescribe as medidas que agora haberá que ir implementando, sendo esta unha parte fundamental para que o acceso á información sexa xusto e equitativo para todas as persoas. E, ademais, como vostede mesma indicaba, e tamén ao abeiro do Plan de Turismo Sostible de Santiago, impulsouse o servizo de implantación e posta en funcionamento do Sistema de Sinalética Intelixente do Patrimonio Cultural da cidade de Santiago de Compostela, que persigue precisamente ese obxectivo. E como vostede indicaba, foi axudicado, asinouse exacta de inicio en xuño do 2024 por 459.800 euros. Esta iniciativa desenvólvese en dúas fases. Na primeira fase, que na que nos atopamos, pois consiste no inventario e diagnose da sinaléctica turística actual e na elaboración do Plan de Sinalización Integral do Patrimonio Cultural da cidade de Santiago, que será un plan director para definir de xeito integral a implantación e o deseño da sinaléctica. E a segunda fase prevista consiste xa no desenvolvemento e posta en marcha do sistema de información turística en puntos relevantes da cidade de Compostela, así como a implantación e posta en funcionamento de elementos de sinalización intelixente. Nesta fase, que se comezará en breve, incluirase o suministro de diversos elementos, entre os que podemos citar, en relación ao que piden na súa moción, 4 tótems de benvida nos accesos á cidade. Por tanto, xa estamos a traballar co horizonte de mellorar a paisaxe urbana e o acceso á información e sinalización dos principais monumentos da nosa cidade, tanto para as persoas residentes como para as persoas que nos visitan. Moitas grazas. Grazas. Tempo para a segunda quenda, teren 40 segundos menos. Cando chega aos 40 segundos debería parar, señora Baleato, cando queira. Non, simplemente para agradecer o ton de ambas as dúas concelleiras. Grazas pola información, señora Louzao, e moitas grazas tamén, señora Castro, polo seu ton. Entendo o que me traslada. Eu creo que eran demandas diferentes, pero entendo perfectamente, se nós naquel pleno lle dixemos que iso era unha falta de respeto, pois eu, evidentemente, persoalmente, non suscribo esa afirmación. Entendo que un entraba perfectamente dentro do contrato de limpeza e que outro supoñía un investimento para as arcas municipais. Pero, en calquera caso, agradezo moitísimo a intervención de ambas as dúas e o que queremos, creo que está claro polas tres que intervimos aquí, e o que sexa o mellor para Santiago. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Castro. Sei se quere intervir. Señora Louzao, tampouco. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo do Partido Popular para solicitar maior atención sobre o cuidado do cartel de Benvida a Santiago que figura no Camiño Francés en San Lázaro para a instalación de nova sinalización de Santiago no resto de camiños e de mellora da sinalización dos principais monumentos da cidade. Votos a favor. Unanimidade, apróbase. Moi ben, pois rematamos a sesión plenaria, que teñan moi boa tarde.